En un minuto, por favor. Bueno, muy buenos días. Empezamos el pleno de hoy. Estamos a día 6 de octubre del año 2021 y tenemos aquí la orden del día para la sesión extraordinaria de este pleno, que es un pleno extraordinario en sustitución del ordinario, porque no se pudo celebrar en la fecha prevista. El primer punto del orden del día es aprobación del acta de los plenos del 2 de julio y del 29 de julio del año 2021. ¿Votos a favor? Unanimidad de los presentes. El punto número 2 sería la toma e posesión do concelleiro don José Jesús Cudeiro Mazaira, do Partido Popular, en sustitución de don Jesús Vázquez Abad. Tiene la palabra el señor secretario. Ponse en coñecemento da Corporación que, con data 23 de setembro de 2021, a Xunta Electoral Central expediu a credencial de concelleiro electo de don José Jesús Cudeiro Mazaira, pertencente á candidatura do Partido Popular nas eleccións locais do 29 de maio de 2019 en sustitución por renuncia de don Jesús Vázquez Abad. O artigo 75.7 da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases de réximen local, dispón que todos os membros das corporacións locais formularán declaracións sobre causas de posible incompatibilidade e sobre calquera actividade que os proporcione ou poida proporcionar ingresos económicos e tamén formularán declaración de seus bens patrimoniais. Ponse igualmente en coñecemento da corporación que ambas as dúas declaracións foron presentadas polo señor Cudeiro Mazaira, segundo os modelos aprobados polo Concello Pleno o 9 de novembro de 2007, quedando inscritas nos rexistros municipais a cargo da Secretaría Xeral do Pleno. O artigo 108.8 da Lei Orgánica de Réxime Electoral dispón que no momento de tomar posesión e para adquirir a plena condición dos seus cargos, os candidatos electos deben xurar ou prometer acatamento á Constitución, así como cumprimentar os demais requisitos previstos nas leis ou regulamentos respectivos, sendo estes últimos os citados con anterioridade. Pola súa banda, o artigo 1 do Real Decreto 707/1979 de 5 de abril establece a fórmula de xuramento en cargos e funcións públicas. Por todo o exposto, procede a toma de posesión do proclamado concelleiro electo don José Jesús Cudeiro Mazaira. Moi ben, señor Cudeiro, podía jurar ou prometer su nuevo cargo. Buenos días a todos y a todas. Juro por mi conciencia y honor cumplir con fidelidad las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Orense, con lealtad a el Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Muy bien. Ponte de pie, ¿no? Enhorabuena, bienvenido, señor Cudeiro. Bueno, pues bienvenido a bordo el señor Cudeiro del Partido Popular en esta nueva etapa de concelleiro, en lo que resta de mandato hasta mayo del 2023, elecciones, y junio de 2023 es realmente el fin del mandato. Muy bien, pues punto número 3, posta en conocimiento das resolucións ditadas dende a data de celebración do último pleno. Punto número 4, posta en conocimiento do decreto de alcaldía, presidencia, delegacións e competencias, número 2021007311. Punto número 5, posta en conocimiento do decreto de alcaldía, presidencia sobre as áreas de goberno, número 2021007311. Punto número 6, posta en conocimiento do informe de tesorería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de agosto de 2021. Punto número 7. Posta en conocimiento das modificacións do Grupo Municipal do Partido Popular correspondentes á Comisión de Pleno e ao Consello Reitor do Consello Municipal de Deportes. E agora vamos xa con puntos da parte resolutiva. Dicirlle e comentarlle tamén que a Xunta de Galicia, pois, ten novas normas para o que este o tema COVID, que o mellor o próximo pleno estamos mirando bueno, de as resolucións para que o mellor o próximo pleno xa se podía celebrar, o mellor no Concello de Ourense, no Salón de Plenos. Se aforo é o 90%, pois no público non podría vir, o público da parte de arriba, pero abaixo podríamos cumplir perfectamente con mascarilla, sin ningún problema todos. Neste foro, pois ahora mismo como estamos aquí, mantemos o réxime que hai actual, e como sucedeu, por exemplo, xa desde que empezou a pandemia, no tema incluso en pleno COVID, nos últimos dos foros da Toxa, donde iban presidentes de autonomías ou presidente de goberno aos foros, pois normalmente a persona que fala pódese quitar a mascarilla. Neste caso, por exemplo, eu estamos aquí, falo sin mascarilla, moitos de ustedes cando suben aquí poden tamén falar sin mascarilla, a persona que fala, e tamén o moderador pode estar sin mascarilla. Neste caso eu fago tanto de político como tamén moderador do debate, porque son o que presido o pleno, co cual eu normalmente vou estar sin mascarilla tal como se permite. O digo porque a xente me dice: "Pon a mascarilla". Non é necesario que para o que está de moderador se teña que poñer a mascarilla durante o debate, excepto, obviamente, que non se poda guardar a distancia de seguridade. En este caso hai distancia suficiente. No pleno de Ourense sí que non habría distancia de seguridade e aí sí que, inda que fora moderador, tería que levar mascarilla todo o rato hasta que cambiaran as restriccións. Bueno, pois entonces vamos xa ca parte resolutiva. Nese sentido, empezamos ca 8.1, que sería modificación puntual do PXOU de 1986, cambio de uso de parcela sita en carretera de Vigo 1B, antigamente destinada a estación de autobuses de Ourense. É a terceira vez que se trae este tema aquí. Na primeira vez se pediu unha retirada do PSOE e do BNG, na segunda vez non se dio adiante porque é necesario a maioría da corporación, non dos presentes, sino da corporación, como somos 27, fai falta 14 votos. E esta é a terceira vez que se trae, ten a palabra, xa está dictaminado, pero ten a palabra o señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe xurídico do Servicio de Planeamento e Xestión Urbanística con data 8 de agosto de 2021 e a proposta que contén da Concellería de Urbanismo con data de 12 de agosto de 2021, a Comisión de Pleno, por seis votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular, do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal de Ciudadanos e doña María Teresa Rodríguez Garrido, concelleira non adscrita, e catro abstencións do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do BNG, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar a pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar o apedimento da Xunta de Galicia, Consellería de Política Social, Secretaría Xeral Técnica, a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana de 1986 para o cambio de uso parcial da parcela sita na Estrada de Vigo 1B, antigamente destinada de xeito parcial á estación de autobuses de Ourense, e da súa contorna, pasando as partes da mesma e da contorna cualificadas co uso de Sistema Xeral de Transportes e Comunicación aos usos de Sistema Xeral de Equipamento Asistencial, Sistema Local de Equipamento Deportivo, Sistema Local de Zonas de Esparcimiento e Parques, segundo a documentación técnica obrante no expediente de data 12 de xullo de 2021. Segundo, ordenar a publicación de dita documentación técnica no Diario Oficial de Galicia ao abeiro do disposto nos artigos 82.2 da Lei de Galicia 2/2016 e 199.2 do seu regulamento. Terceiro, remitir a presente modificación puntual ao Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia ao abeiro dos artigos 88 da Lei de Galicia 2/2016 e 209 do seu regulamento. Todo elo en base aos informes emitidos polo Servicio de Planeamento e Xestión Urbanística técnicos de data 9 de xuño de 2021 e 12 de xullo de 2021 e xurídicos de datas 10 de xuño de 2021 e 11 de agosto de 2021, que se integran no presente acordo como motivación da mesma e dos que se dará traslado á Administración Autonómica promotora mediante copia simple dos mesmos, que serán achegados xunto coa notificación que diste acordo sexa practicada. Cambio de plano. Está? Sí. Muchas gracias. Dejaste el plano fijo. Bueno, a continuación va a hablar Sonia Ogando, del Partido Popular y del Grupo de Gobierno. Buenos días a todos y a todas. Muchas gracias, señor alcalde. Antes de nada, me gustaría dar la bienvenida a mi compañero Pepe Cudeiro, que vuelve a formar parte de esta corporación. Bienvenido. Yo creo que esta broma ya está durando demasiado. Se lo dije en su día, que volveríamos a traer este cambio de uso las veces que fuera necesario. Y aquí estamos de nuevo. Y volveremos a traerlo hasta que dejen de bloquear el progreso de la ciudad. Porque por más que ustedes repitan una y mil veces las mismas excusas plagadas de mentiras, estas no se van a convertir en realidad. Ni siquiera las mentiras se tornan en verdad cuando se escriben en un periódico, señor Seara. Y lo peor de todo esto es que los únicos perjudicados por la incompetencia del Partido Socialista y del Bloque son todos los ourensanos. Los ciudadanos esperan y exigen responsabilidad y compromiso de sus representantes políticos. Y ustedes están demostrando aquí que no tienen ni una cosa ni la otra. Han bloqueado dos veces un simple y obligado cambio de uso de una finca, en la que se hallaba una estación de autobuses que ya ha sido demolida, impidiendo, a su vez, la construcción de una residencia para nuestros mayores. ¿Cuánto más tiempo necesitan para estudiar este expediente? Se trata de una infraestructura, un servicio público necesario y demandado, con 120 plazas, con una inversión de 12 millones de euros, con 110 puestos de trabajo, a coste cero para el Concello de Ourense. Y nadie, absolutamente nadie, entiende ya este absurdo bloqueo al avance de la ciudad. Porque nadie puede comprender que se opongan por intereses partidistas a la oferta de mayores servicios públicos para todos los ciudadanos. Solo es posible una explicación: que ustedes crean de verdad que cuanto peor le vaya a la ciudad, será mejor para los intereses electorales de Bloque y Partido Socialista. Pero no se dan cuenta que la gente no es tonta. Si ustedes impiden que la ciudad avance, la gente se da cuenta. Y espero que lo tengan en consideración cuando acudan a las urnas en el año 2023. ¿Pero por qué hacen esto? ¿Qué ganan con esto? Han tenido acceso al expediente, han tenido acceso a los informes técnicos y jurídicos cuando los han solicitado. Les hemos desmontado todas sus excusas y mentiras. Y aún así, siguen. Pero les repito lo mismo que les dije en el pasado pleno. Están a tiempo. Reconozcan su error y desbloqueen de una vez este simple cambio de uso. También se lo pido y apelo a su responsabilidad con la ciudadanía a mis compañeras Maite Rodríguez Garrido y María Fernández Dibuja. La gente es consciente de que si no se aprueba el cambio de uso de solar, no se podrá hacer absolutamente nada en él. Repito, absolutamente nada. Porque el uso actual permite que contenga infraestructuras de transporte y si no se cambia el uso de este solar, quedará abandonado por la culpa de la incompetencia de la mayoría de esta corporación. A nadie le gusta perder el tiempo y estamos perdiendo demasiado. Espero de corazón que hayan recapacitado y dejen atrás sus excusas y sus mentiras. Porque no, Natalia, nosotros no decidimos dónde se ubica la residencia. Lo deciden la Xunta y la Fundación Amancio Ortega, que son los que han firmado el convenio, y optaron por esta parcela y no por la parcela situada en el barrio del 21. Porque el menor espacio de este último terreno y el hecho de que se encuentre situado en la zona de Camiño Real, con las correspondientes restricciones de patrimonio que ello implica, imposibilitan la construcción de una infraestructura a la altura de Ourense y sus necesidades. Pero bueno, parece que a ustedes esto les da igual. Y por último, señor Seara, que con usted seguiré en la segunda intervención. Yo entiendo que necesite escribir una columna en el periódico para tratar de justificar una posición del todo injustificable, pero al menos no mienta ni oculte parte de lo que consta en este expediente. En mi segunda intervención desmontaré una a una todas las mentiras y medias verdades que ha escrito en su columna de opinión el señor Seara y que son prácticamente las mismas que lleva repitiendo el Partido Socialista en los últimos meses. Y recuerden que en el pleno de 4 de diciembre del año 2020 reconocían un consenso institucional, político y vecinal que ahora se empeñan en negar. Repasen los informes técnicos y jurídicos que constan en el expediente y recapaciten. Ourense necesita una residencia de mayores, pero no necesita una oposición como ustedes. Gracias. Gracias, Sonia Gando, concelleira do Partido Popular e representando neste caso o grupo de goberno. A continuación falarán dos no adscritos que en tome a palabra Laurano Bermejo non, en la segunda vuelta non falan, vale? E a continuación entonces empezamos co BNG, será o señor Luis Seara do BNG. Bo día. A verdade é que están desesperados, señor Ogando, que só lle falta sacar os tanques, non? Hoxe asistimos ao terceiro debate plenario en relación con esta cuestión. Nada cambiou do primeiro a hoxe. O que eran incertezas a respecto da situación xurídica da parcela agora tórnanse certidumes. O que debería resolverse pola vía do diálogo sentando as partes na mesa, como pedía o Bloque Nacionalista Galego, non se fixo. E, efectivamente, hai un proverbio que di que unha verdade a medias é unha mentira completa. E o Partido Popular tenta impor o seu relato sobre as razóns polas cales o Pleno do Concello aínda non deu luz verde para o cambio de calificación da antigua parcela da estación de autobuses para a construción dunha residencia de maiores. Todo o mundo sabe que as macroresidencias non son o noso modelo, que nós queremos titularidade e xestión pública directa e que as infraestructuras, no canto de ser financiadas polo mecenas de turno, sexan costeadas polos cidadáns a través dos seus impostos. Xa sabemos, e lamentablemente puidemos experimentalo durante a pandemia, cal é o resultado do modelo privatizador que defende o Partido Popular. A táctica do PP consiste en botarlle a culpa aos demais, mesmo utilizando a chantaxe, para así non ter que dar conta dos reiterados incumprimentos de Feijóo con Ourense e atopou na residencia a excusa perfecta. Porque que hoxe Ourense non conte cunha residencia pública de maiores ten causas e causantes, e ningunha delas ten que ver co Bloque Nacionalista Galego. En 2016, Feijóo prometeu a construción de 7 novas residencias con 900 prazas nas grandes cidades de Galiza, inseridas no seu proxecto estrela en materia social chamado Como na Casa. En Ourense destinarían 6 millóns de euros para 120 prazas e a creación de 75 postos de traballo. A propia Xunta asinou nese ano un contrato cunha empresa que se chama Oficina de Planeamento Sociedade Anónima para a determinación das ubicacións de cada unha das residencias proxectadas en cada unha das 7 grandes cidades do país. E saben que decía ese informe? Pois que no caso de Ourense a mellor ubicación era no barrio do 21, Camiño Real de Cudeiro, parcela que en abril de 2019, un mes antes das eleccións, que casualidade, o Concello cedeu á Xunta a través dun convenio. A residencia tiña que estar rematada en 2020 e non puxeron unha sola pedra. Non só non se fixo nada, senón que se retirou esa partida do orzamento da Xunta. Os reiterados anuncios da Xunta ao longo destos anos foron cambiando de ubicación como de chaqueta, en función da coxuntura electoral. Primeiro nas Lagoas, logo no 21 e agora no Pino, espazo onde o pleno deste Concello por unanimidade en 2019 decidía facer un gran parque público. Cal é o obxectivo de todo isto? Pois acalar a crecente protesta en relación co pendello da estación de buses, provocar unha cortina de fume para non falar dos incumprimentos de Feijóo do Partido Popular con Ourense e, de paso, que o goberno municipal PP Jácome teña a excusa perfecta para non rendir contas da súa incapacidade e falta de xestión e de diálogo. Outro dos argumentos falaces que están a manexar o PP e Jácome, tanto monta, monta tanto, é que de non aprobarse o cambio de calificación da parcela vanse perder 12 millóns de euros. O investimento da Fundación Amancio Ortega, como así consta no convenio asinado entre a Fundación e a Xunta, non fai causa da ubicación da residencia, polo que o investimento está garantido. Poden ter a certeza absoluta as ourensáns e os ourensáns. Fronte á burda chantaxe do Partido Popular, dando a entender que se non se fai a residencia na cidade, hai outros concellos que si estarían dispostos, dicirlles que se lean o convenio. Porque o convenio entre a Fundación e a Xunta, cláusula primeira, di: constitúe o obxecto deste convenio establecer as bases de cooperación entre a Fundación Amancio Ortega e a Consellería de Política Social para a construción e posta en funcionamento de 7 centros públicos de atención integral ás persoas maiores nas cidades de Santiago, Vigo, A Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra e Ferrol, para atender os maiores en situación de dependencia no marco do Plan Como na Casa. O convenio fala de cidade de Ourense, non fala de Concello de San Cibrao, de Castrelo, de Pereiro ou do Carballiño. E agardo que co da residencia non aconteza como aconteceu no seu día co de Xero, que sacaban a tómbola todos os días un número a ver que concello era o que iba a facer esa empresa fantástica que iba a dar miles de postos de traballo, e aínda estamos agardando hoxe por ela. Moitas grazas. A continuación, falará de Cidadáns o señor Pepe Araujo. Gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. A verdade é que eu nunca me imaginei ter que chegar a esta situación. Nunca puiden pensar que tiveramos que perder, como decía doña Sonia Ogando, tanto tempo en resolver unha cuestión que, desde logo, aos concelleiros desta corporación pouco esforzo nos pide máis que cambiar o uso de unha parcela, porque realmente o esforzo, se hai esforzo detrás desta operación, está na Xunta de Galicia e na Fundación Amancio Ortega. Co final vai ter a culpa a Fundación Amancio Ortega de que se faga unha residencia en Ourense, porque se seguimos así, acaba tendo a Fundación Amancio Ortega a culpa, porque aquí ninguén alaba o traballo da Fundación e aínda por encima xa lle estamos buscando voltas a ver se vai ser un problema que nos financien unha residencia. Eu pensei que hoxe iban a pasar cousas diferentes, pero percibo que non. Percibo desde a primeira hora da mañán, despois de facer algunhas chamadas, e pensei que tanto o Partido Socialista como o BNG mudarían o seu voto despois de haberse reunido coas asociacións de veciños de Santa Ana do Pino e das Termas, as asociacións de veciños implicadas, máis directamente implicadas en este proxecto. Porque eu, como vostedes, tamén estiven ali esta semana, non falando só coas directivas, sino falando con un montón de veciños, ou por lo menos cando eu fun ali, tiven a oportunidade ou a sorte de encontrarme con moitos veciños da zona. E o que me trasladaron os veciños da zona é que sí que queren a residencia. O que me trasladaron os veciños da zona é que eles nunca dixeron que non querían esa residencia, porque aquí, neste salón de plenos, e concretamente o señor Seara, afirmou que os veciños non querían a residencia. Afirmárono directamente, eu supoño que igual que mo afirmaron a min, llo afirmarían tamén aos concelleros non adscritos que me consta que estiveron esta semana e tamén aos señores do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Pero se facemos unha radiografía do que leva pasando con este tema ao longo dos anos, destos últimos anos ou dos últimos meses, o que me parece máis retorcido de todos é que o 4 de decembro do ano 2020 o Partido Socialista traía unha moción precisamente a este salón de plenos para exixirlle ao goberno da Xunta de Galicia, do Concello de Ourense, que fixeran o imposible para resolver urbanísticamente o que pasaba con esta parcela para poñela a disposición da Fundación Amancio Ortega. Isto o pedían nos seus acordos. E en aquel momento, outra cousa que me chama moitísima atención é que cando se pide por parte do Partido Socialista instar a Xunta de Galicia e o Concello de Ourense a que leven adiante as actuacións precisas para resolver o conflicto urbanístico existente na parcela sita na carretera de Vigo Nacional, naquel momento o Partido Popular votou en contra desta proposta. E agora falarei da posición que está a adoptar o Partido Popular. Porque os veciños, se algo queren na zona, é máis espacio verde. E se algo queren na zona é unha nova comunicación que perimetre o que é a parte da parcela. Os veciños queren que a residencia quede integrada no entorno e non queren que non se construya a parcela. E aquí tamén o BNG metía unha emenda de adicción e dicía: instar a Xunta de Galicia a que contemple no proxecto da futura residencia as demandas efectuadas polos colectivos veciñais en relación con máis espacio verde e ampliación da Rúa D. Este é o que queren os veciños, isto é o que o BNG pediu en aquela emenda, é o que se votou por unanimidade e o Partido Popular, sin embargo, votou en contra de que se resolvera o conflicto urbanístico. Isto foi antes de onte. E ahora estamos en esta situación. Os veciños, o mellor, non son capaces de percibir que aquí hai outra parte que hoxe non intervendrá, ou supoño que sí, que o alcalde de Ourense. E o alcalde de Ourense, os veciños teñen que saber que el disfruta con esta situación. E vostedes, señores do BNG, señores do PSOE, e quenes mellor o coñecen, concelleiros non adscritos, deberían estar coñecendo que ahora mesmo estánlle botando gasolina ao alcalde para que siga circulando. O alcalde está disfrutando con que vostedes voten en contra deste proxecto e poder ter un argumento para cargarse de razóns e sair á rúa dicindo que a súa incapacidade para gobernar non ten nada que ver con que el non sepa facer, sino que a oposición é mala, malísima. E vostedes, señores do Partido Socialista e do BNG, están o cargando de razóns constantemente. Cando vostedes votan en contra da rebaixa dun imposto como de vehículos, están cargando de razóns ao alcalde. Cando vostedes votan en contra da modificación de crédito dos 62 millóns de euros ou intentan bloqueala, mellor dito, intentan bloqueala, con un recurso, están dándolle ferramentas ao alcalde para que el diga que se non se fai nada nesta cidade, que non se fai nada nesta cidade, é por culpa de vostedes e non por culpa do alcalde. E despois pasa o que máis me molesta de todo, que nos meten a todos no mesmo lote, porque cando escriben estos días non falan de que o BNG ou o PSOE ou non adscritos están bloqueando esta cuestión, sino que dicen que a corporación no seu conxunto somos unha pandilla de inútiles. E isto é o que está trasladando esa sociedade que non entende que pase o que está pasando ahora mesmo. Así que, por favor, cambien de opinión. Gracias. La persona que estuvo de concejal de infraestructuras durante casi 4 años, el señor Pepe Araujo, y que tiene en su haber hecho cero calles, le dice al grupo municipal, cuando está a mitad de mandato, que ya lleva más de 100 calles asfaltadas, que no hacemos nada. El que no hizo nada en 4 años, le dice al que ya lleva 100 calles que no facemos nada. Y eso que aún no empezamos las grandes obras, estamos solamente asfaltando calles, asfaltando calles. Pues el que no asfaltó ninguna calle en 4 años, le dice al que lleva más de 100 que no hacemos nada. A continuación va a hablar del PSOE Natalia Beneítez. Cuando quieras. Bueno, bos días a todos. Bueno, eu tamén penso que é un pouco lamentable volver con este tema a pleno, máis que nada pola sensación que damos de cara á cidadanía. Pero tamén quero recordar que no anterior pleno nos solicitamos ao equipo de goberno e concretamente a Sonia Ogando que antes de traer este tema na orde do día que se garantira un consenso político, un diálogo, para non volver a debater sobre o mesmo e non chegar a un acordo. Sei que finalmente non chegamos, non? Eu quero reiterar, unha vez máis, que a inversión da Fundación Amancio Ortega nesa residencia de maiores está garantida en Ourense. Ademais diso, quero decir, unha vez máis, que o Partido Socialista non está en contra de que se construan residencias públicas de maiores en Ourense. Todo o contrario, seguramente necesitaríamos máis. Esa é unha realidade moi patente nunha cidade e nunha provincia tan envellecida como a nosa. A partir de aí, todo isto que hai ao redor deste asunto e de todas estas circunstancias non deixa de ser unha manipulación e un uso partidista da cuestión, dun tema moi importante, claro está, pero no que non se pode utilizar como arma política e si o está facendo o Partido Popular, neste caso, cun espectador de excepción que disfruta con estas cousas como é o alcalde, que é o que menos lle importa si se vai facer ou non esa residencia de maiores. Nós temos unha postura clara. Primeiro, no primeiro pleno no que se trouxo este asunto, pedimos a súa retirada da orde do día para mellor estudo, porque había moitas cousas no aire. Sí, levamos unha moción no ano 2020, no que solicitábamos que se garantira legalmente e xurídicamente que esa cesión reunía todas as condicións para que non houbera consecuencias no futuro. A día de hoxe non están garantidas. Reiterámonos no mesmo. O que decía o compañeiro Pepe Araujo é certo. O Partido Popular votou en contra de que se garantira legal e xurídicamente que a cesión desa parcela a través desta modificación puntual pois non fora segura. Polo tanto, está todo dito. Aparte, hai outras lagoas. Nos decíamos nesa moción, que eu creo que non leron por completo, que a nova ubicación anunciada para a residencia de maiores, pese a que non contaba ou non conta, porque é un equipamento novo para a cidade, cun rexeitamento veciñal nin político dada a súa necesidade, non deixa de ser a máis idónea pola situación. Aparte, connotacións de viais, impacto visual, ambiental e, sobre todo, por esas garantías e lagoas legais e xurídicas. Bueno, a marxe diso, a financiación está garantida, hai un convenio marco, si len o convenio marco non hai lugar a dúbidas. A Xunta e a Fundación Amancio Ortega comprometéronse a construir por un importe total de 90 millóns de euros sete residencias de maiores nas sete cidades galegas. E se entramos nos pormenores do convenio, pon claramente que teñen que ser localidades de máis de 20.000 habitantes. Polo tanto, non hai lugar a demagoxias nin á cultura do medo de que esa residencia se vai ir de Ourense. Hai que ser responsables. Non se pode utilizar isto como un arma política. É un erro, está escrito nese convenio. Señora Ogando, vostedes que coñecían ese convenio cederon unha parcela no 21 que agora, pois, supostamente non vale. E por que a cederon entonces? Por que a cederon? Por que se cedeu despois da firma do convenio da Xunta de Galicia esa parcela para a construción da residencia de maiores? Si sabían que ali estaba tamén o Camiño Real de Cudeiro, por que se fixo? Por que se fixo? Explíquemo. E por que a día de hoxe non temos ningún tipo de informe nin do Concello, nin externo, que poña por escrito que esa parcela non é idónea para ubicar aí esa residencia de maiores? Non o entendemos, a verdade. A marxe de que a día de hoxe non coñecemos o proxecto desa residencia de maiores, porque non hai proxecto. Non hai proxecto. Hai unhas infografías que son comúns a todas as cidades galegas e que non significan absolutamente nada. Entón, a marxe deso, os veciños demandaron, como ben decían antes, unha zona verde e unha senda tamén polo entorno desa futura residencia. Antes do primeiro pleno, eso tampouco estaba garantido. Os veciños non tiñan o compromiso da Xunta de Galicia de que se satisfaceran as súas necesidades. Polo tanto, Gracias. e seguirei na segunda quenda, Ourense, señora Ogando, non necesita moitas máis residencias públicas e de xestión pública, non se olviden. E, por suposto, e teño que decirlo, outro goberno municipal. Gracias. Natalia Benítez, del PSOE. Bueno, si antes era el señor Araujo, el concejal que le podemos llamar el concejal cero, porque es un concejal que no hizo nada en 4 años, el que acusaba a otros de no hacer nada, cuando llevamos hecho ya más que en los últimos 8 años en esta ciudad, me hace gracia porque ahora es Natalia Benítez, del PSOE, el partido que bloquea de momento que se haga una inversión en Orense millonaria, de dinero foráneo, que bienvenido sea, pues la persona que bloquea eso le dice al alcalde: "Al que menos le importa todo esto es al alcalde". O sea, la persona que bloquea es la que dice: "Pero al que menos le importa es ese". Ese es de coña, ¿no? Dice que se argumenta, se escuda en que hay un convenio entre la Xunta de Galicia y la Fundación Amancio Ortega para que esa inversión tenga que ser en la ciudad de Orense. Pero vamos a ver, es un acuerdo entre partes. Obviamente, si no se puede, porque políticamente algunos partidos bloquean para que no sea en Orense, habrá que revisar ese convenio y ellos tendrán que hacerlo donde sí se pueda. Si en Orense ciudad no se pueda, se irán a un concello limítrofe. O sea, ¿es de obligado cumplimiento? Hombre, es entre las partes. Volverán a hacer otro convenio para Orense e irán a otro municipio. O sea, ¿tú crees que esto va a ser un impedimento? ¿Tú crees que esto va a obligar a la Fundación Amancio Ortega a que tenga que ser en Orense necesariamente? No, si en Orense no se puede, tendrá que ser en otro lado. Con lo cual, este argumento es absurdo. Y luego lo de las garantías jurídicas es insultar a los ciudadanos. Cualquiera hoy en día puede consultar, no sé si hace 2 o 3, 4 años, cuando cambió la ley, el derecho de reversión desaparece a los 30 años. El derecho de reversión desaparece a los 30 años. Pueden consultar con cualquier abogado o pueden usarlo en Internet. Está el señor Cudeiro ahí, hay varios jurídicos en la sala y nos lo pueden confirmar. El derecho de reversión se extingue a los 30 años. Todos sabemos que la estación de autobuses es de finales de los 80, no sé si del 90, finales de los 80 o del 90, creo que es. 80, ¿eh? O finales de los 80, 88, 89, algo así, ¿no? Por ahí. Era ya cuando aquellos decían: "No llevéis la estación al Quinto Pino". Sí, fue a finales de los 80. Ya han pasado más de 30 años. No hay posibilidad de derecho a revisión. Con lo cual, todo lo que dice el PSOE y el BNG para escudarse son mentiras. Absolutas mentiras y falsedades, sin base alguna. Llegados a este punto, pasamos ahora, en este tema, teniendo en cuenta que PSOE y BNG han dicho que se mantienen en que no se haga la residencia Amancio Ortega, donde la Xunta y la Fundación de Amancio Ortega están de acuerdo en hacerla, llegamos a este punto, pues teniendo en cuenta que los demás van a votar a favor, pues las dos personas que se levantaron del pleno últimamente, en el último pleno, que son Maite Rodríguez y María Dibuja, puede inclinar la balanza de un sitio a otro, ¿no? Y aquí es donde vamos a ver realmente lo que es la importancia de robar un acta. Son unas personas que venían en la lista electoral de Democracia Orensana tremendamente obedientes, porque saben que si no, no sales en la foto, Y en el momento que se monta un golpe de Estado, pues enarbolan la libertad de decir: "No, ahora vamos a nuestro rollo", pensando que iban a derrocarme. Salió mal la cosa y ahora pues tienen que estar hasta el final del mandato, no tienen ya ningún futuro político, obviamente ningún futuro político, no ya en este partido, sino ¿quién coge a unos tránsfugas? Ningún partido coge a unos tránsfugas. Nadie quiere unos traidores en sus listas. Y sí es verdad que el hecho de que puedas robar un acta, como han robado un acta, ahora pueden determinar hacia un lado o hacia otro. Y esto es culpa de obviamente, las leyes españolas, que no debía permitir esto. Si esto ocurriera en el Parlamento de España, la apuesto que se cambiaría la ley para que no ocurriera eso, que unos tránsfugas decidieran en el Parlamento para un lado o para otro, ¿no? Es verdad que allí hay bastante disciplina de partido, pero si el tamayazo se volviera a repetir varias veces en el Parlamento autonómico, un Parlamento autonómico español, se cambiaría la ley para que esto no ocurriera. Pero como es un municipio de Orense, pues bueno, y como suele ocurrir esto en los pueblos o en municipios pequeños, pues los legisladores no cambian nada. Por eso ocurre esta anomalía, que unas personas puedan robar el acta y cambiar el sentido del voto de quienes lo votaron bajo el paraguas de una lista electoral. Y eso es lo que va a ocurrir. Y ahora pues han mantenido el suspense y se verá qué es lo que van a hacer. ¿Cuál es mi, si tenemos que jugar a las apuestas, qué va a pasar? Porque realmente no tengo ni idea. Es posible que, como están en comandita en los últimos partidos, en los últimos plenos con el PSOE y el bloque, es posible que mantengan también el bloqueo, porque si no lo mantuvieran, es posible que PSOE y bloque dijeran: "Hey, esto se va a salir adelante, vamos a quedar fatal, mejor vamos a recular y que no nos acusen", porque si pensamos ya que va a salir algo y luego nosotros votamos en contra, siempre nos van a decir: "Se hizo a pesar de vosotros". Entonces, si yo tuviera que apostar, diría eso, pero igual me equivoco porque no tengo ninguna información y es por echar una moneda al aire, nada más. Vamos ya con el segundo turno. Y en este segundo turno, pues vuelve Sonia Ogando, por favor, cuando quieras, por espacio de 4 minutos, Sonia Ogando como representante del Grupo de Gobierno y de su propio partido, el Partido Popular. Ay, señor Seara. 4 días antes de las elecciones municipales, señor Seara, doña Ana Pontón, que no sé si sabe quién es, vino a Ourense a hacer campaña electoral y prometió una residencia de mayores, al igual que hizo el Partido Socialista, justo lo que hoy ustedes bloquean. Léase la hemeroteca. Yo ya lo adelanté. En esta segunda intervención voy a ir desmontando una por una las mentiras y medias verdades de la columna de opinión del señor Seara del pasado 26 de septiembre. Y, de paso, también desmonto las del Partido Socialista, que son prácticamente las mismas. Tanto monta, monta tanto. Dice usted que en el año 2016 se emitió un informe que determinaba que la mejor ubicación era la parcela del Camiño Real de Cudeiro. Pues claro, es que en el año 2016 la disponibilidad de la parcela de la antigua estación de autobuses aún no existía, obvio. Afirma también que la inversión está garantizada porque así consta en el convenio firmado entre la Xunta y la Fundación Amancio Ortega. Pero es de perogrullo que un convenio entre dos partes, al igual que se firma, se puede modificar para construir la residencia en otro ayuntamiento en el que no exista una oposición tan irresponsable como ustedes. Se empeñan en repetir una y otra vez que existe el derecho de reversión y afirman su artículo: "Este es un instrumento jurídico que solo se aplica cuando previamente hubo expropiación". Falso. También se aplica cuando hay cesión a las administraciones públicas. Ay, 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 señor Seara, como usted dice, si lo dice así, ninguno de sus argumentos tendría sentido, porque aquí precisamente estamos hablando de una cesión y no de una expropiación. Y sí, es cierto que en su día, en el año 1985, se firmó un convenio de cesión de esta parcela al Concello y en la cláusula cuarta vinculaba dicha cesión exclusivamente a crear e instalar una estación de autobuses. Lo que pasa, señor Seara y doña Natalia, es que la libre voluntad de las partes en la firma de un convenio está supeditada al cumplimiento de la ley. Es evidente que ustedes no se han leído las leyes de patrimonio, pero deberían haberse leído al menos los informes técnicos y jurídicos. Señor Seara, que su letrado de reconocido prestigio del país, como usted dice, estudie en profundidad las leyes de patrimonio. Artículo 21.4 de la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas. Si los bienes hubieran adquirido bajo condición o modo de su afectación permanente a determinados destinos, se entenderá. cumplida y consumada cuando durante 30 años hubieran servido a tales destinos, aunque luego dejaran de estarlo por circunstancias sobrevenidas de interés público. Artículo 56.5 de la Ley de Patrimonio de la Comunidad Autónoma de Galicia. Dice lo mismo y añade: "Este plazo comenzará a contarse desde el momento de la transmisión gratuita, con independencia de la Administración que aceptó el bien o derecho". Señor Seara, Natalia, saquen las calculadoras. 1985 más 30, 2015. La ley, señor Seara y Natalia, es la ley la que invalida cualquier posibilidad de ejercicio de las facultades de reversión. Dicho de otra forma, la ley limita la posibilidad de ejercer el derecho de reversión cuando la condición por la que se cedió el terreno se cumple durante 30 años. Año 1985 más 30, 2015. En este expediente hubiese bastado con leerse los informes técnicos y jurídicos, porque esa es su obligación y su trabajo. Pero es que es más, aun en el caso que del derecho de reversión existiese, que no existe, quien habría de responder sería la Xunta de Galicia, que es quien ostenta la propiedad al 100% y libre de cargas, como constan en la nota del registro de la propiedad unido al expediente. Y ya termino. En definitiva, señores del Bloque, del Partido Socialista, compañeras María y Maite, se han acabado las excusas. No existe ninguna razón para oponerse a este cambio de uso. Ninguna. Apelo a su responsabilidad política y a su compromiso con los intereses de esta ciudad. Muchas gracias. Gracias, Sonia Ogando, del Partido Popular. A continuación, los no adscritos. En este caso es María Dibuje quien va a tomar la palabra. Buenos días a todos y a todas. Está aquí escrito y a disposición de cualquiera de vosotros. Yo iba a solicitar a la presidencia que me concediera 4 minutos para argumentar el sentido del voto, tanto mío como de mis compañeros Maite y en este caso también Manolo, aunque no esté presente. Y le iba a indicar al alcalde que, por favor, en el momento que insultara o interrumpiese, yo me iba a ir a mi sitio. Como esto se ha hecho a priori, no a posteriori, sino a priori, ya el señor ha hecho su exposición insultándonos y dejándonos en el lugar que él considera, lo siento muchísimo, pero no lo vamos a exponer. Caride, Maite, Maite tampoco, Caride tampoco. Laureano Bermejo, muy bien. Laureano Bermejo, no ha escrito, cuando quieras. Vale, muchas gracias. Yo lo que estoy viendo, y lo hemos visto todos, es que hay un pequeño cambio, unas excusas para tratar de justificar una postura que yo creo que es imposible de justificar. Una posición que en principio nos está arrastrando a todos como corporación y que la gente, la opinión pública, simplemente esto no lo está entendiendo. Hablar de informes que no existen, proyectos inexistentes, que si hay zonas verdes, que si va a haber parques, que si... Todo eso queda de maravilla de cara a la exposición pública y dicir que no, es que no queremos ahí la residencia de ancianos, pero sí vamos a crear un parque. El otro día yo comenté que había 6 parques alrededor en un trayecto de unos 450 metros. Lo que sí necesita Orense es voluntad de trabajo y hacer que estos proyectos, que son imprescindibles, salgan adelante, independientemente de quién gobierne. Y si nosotros aquí en la corporación no lo vemos así, pues estamos muy mal. Aparte, se me plantea una pregunta. Si realmente esa finca solo sirve para uso al que está destinado, si no se aprueba esa modificación de uso, ¿qué va a pasar con ella, con esa finca? ¿Nos vamos a dedicar a plantar silvas y podarlas? ¿Eso realmente es lo que le dicen los vecinos que quieren para esa finca? Porque si no sirve para otra cosa, ¿qué vamos a hacer con ella? Yo el otro día voté que sí y sigo manteniendo mi postura. Nada más, gracias. Muchas gracias. A continuación, por favor, del señor del BNG, es el concelleiro Luis Seara. Dixo vostede, señor alcalde, Que quen vai querer tránsfugas. Home, se lle pregunta ao seu xefe, seguro que lle dirá que el está disposto a aceptalos, vamos, sin ningún tipo de dúbida. Faino habitualmente, por lo tanto. No, digo que decía vostede que quen vai aceptar tránsfugas nas listas, no? Digo que lle pregunta a Baltar, home. Bueno, a señora Ogando, grazas pola notoriedade que me dá, eu creo que non son merecente de tanto, pero sobre todo sí que me fai ilusión que se lera con detemento o artigo que publicou A Región, non o publiquei eu. Non? Mire, a proba máis evidente de que nós antepomos o interese xeral ao partidario foi que, a pesares de que para nós ese non é o lugar máis acaído, a pesar de que ese non é o noso modelo, nos demos o voto favorable a unha moción do PSOE na que falaba de pór o terreo do Pino ao dispor da Xunta para a construción dunha residencia. Eu creo que, vamos, blanco e en botella. Iso sí, eso estaba vinculado ao cumprimento de dúas exixencias. Eu creo que aquí queda claro cal era a nosa disposición e cal é a nosa disposición, porque de non ser así xa teríamos votado en contra a esa moción que presentou o PSOE no seu día. Mire, as dúas condicións eran resolver o conflicto urbanístico existente na parcela e a outra era cumprimento das demandas da veciñanza. E ningunha das dúas está garantida, por máis que se empeñen en recitar aquí a Lei do Patrimonio das Administracións Públicas e todo el articulado habido e por haber. Mire. En relación coa segunda das cuestións, eu non vou falar por os veciños e veciñas, porque xa falan eles. Nós, no seu día, efectivamente, presentamos unha emenda para se introducira na moción aspectos que sí que tiñan que ver coas súas demandas. A respecto da primeira cuestión, é que non existe dereito de reversión, porque o dereito de reversión, xa dixen, é un instrumento xurídico que se aplica cando houbo previamente expropiación. En este caso concreto, non houbo expropiación, houbo cesión, e ademais unha cesión con condicións de contrato, perdón, con características de contrato urbanístico, entre partes. E este terreo foi cedido polos antigos propietarios ao Concello para unha finalidade concreta e ten un carácter finalista. E tampouco vou a repetir o que din as cláusulas asinadas diante de notario, etcétera, etcétera, porque ao final está xa, eu creo que suficientemente manido. Pero mire, vostedes din que a responsabilidade en todo caso, porque aí sí que lle trauceou o subconsciente, primeiro dixo que non había dereito de reversión, pero despois dixo, bueno, no caso hipotético, tamén o dixo outro día o delegado da Xunta, non hai dereito de reversión, efectivamente non hai dereito de reversión, pero no caso de que os antigos propietarios quixeran recuperar o terreo, bueno, entonces tería que entenderse a Xunta cos antigos propietarios. Non. A cesión foi dos propietarios ao Concello e, polo tanto, é o Concello que se terá que entender cos propietarios. E tampouco vou a falar de que hai efectivamente máis voces críticas en Ourense que desaconsellan que se faga aí unha residencia. Nos asumimos o que votamos e, polo tanto, aínda non gustándonos, nós, se se aclaran esas cuestións, estamos dispostos non a votar en contra, que non votamos en contra en ningún dos casos, sino a votar a favor. Mire, a nós podésenos acusar de moitas cousas, pero non de ir en contra dos intereses de Ourense. E eu pregunto ás veciñas e veciños que nos están vendo e escoitando, farían unha casa en un solar do que non tiveran a certeza absoluta de que ese solar é deles? Probablemente non. E remato e reitero que levamos dicindo ao longo de todos estes días. Residencia sí, con garantías. En esa parcela non as hai. E mire, se non son capaces de desencallar a situación da parcela do Pino, que eu creo que é moi doado, simplemente abonda con sentar os propietarios á mesa e que firmen e que resolvan esta cuestión, xa verá como nós o día seguinte votamos a favor, dígolle que hai máis solares tamén, máis parcelas no Concello, e, polo tanto, non hai ningún problema para pór esa parcela non en 24 horas, como din algúns dos que saen estes días no periódico, sino ao minuto seguinte. E debería ser tan sinxelo como sentar cos propietarios dos terreos nunha mesa, acordar unha nova cesión dese espazo, non creo que se opoñan á construción dunha residencia pública. Sabe cal é o problema, señor Ogando? Que recoñecer eso, facer eso, perdón, é recoñecer implícitamente que nos estuveron tomando pelo e enganando a cidadanía. Gracias, señor Seara. Bueno, el señor Seara dice que es tan fácil como reunir a los antiguos propietarios del terreno, llegar a un acuerdo y ya está. Es una persona tremendamente incongruente, señor Seara, porque hace poco acaba de decir que él ponía dos condiciones. Una era que la veciñanza de la zona tenía que estar de acuerdo. O O sea, es increíble. Dice, primero que a veciñanza ten que estar de acordo y después no, que jurídicamente tenga seguridad. Como miente más que habla, yo creo que ya han quedado bastante en ridículo estos días con los vídeos todos que circulan sobre las incongruencias y todas las mentiras que dicen, ¿no? Me hace gracia porque dice antes, dice o seu xefe refiriéndose a Baltar. Me hace gracia que diga eso una persona que faltó a su palabra, el señor Seara, porque dijo: "Yo pongo a mis cargos a disposición si usted demuestra alguna vez que yo me reuní con Baltar". Y al cabo de un mes sacamos los WhatsApps donde este señor imploraba que le diera un sueldiño como personal eventual del BNG y como además le hacía la pelota a Baltar, que le decía: "Oye, muy bonitas esas cortinas que pusiste nuevas, aunque eu lle metería un color máis blanco". Bueno, demostramos efectivamente que sí se había reunido con Baltar, además para pedirle un puesto de trabajo como personal eventual, y la persona no dimitió, sigue ahí sentada. Ella aún tiene algo que decir, ¿no? Aún tiene algo que decir y con todas estas mentiras del tema de la reversión. Dice: "No, es que la reversión era para el tema de en caso de cesión, no, no, en caso de expropiación, no", y tal. La reversión es la que son 30 años y no hay ningún problema. Y en todo caso, pues obviamente es la Xunta de Galicia. Es decir, si la inversión de Amancio Ortega es imposible que se caiga abajo, pero si se cayera, será quien perderá el dinero es la inversión de Amancio Ortega. No va a ser obviamente los ciudadanos de Orense porque no es dinero nuestro, pero en cualquier caso la seguridad jurídica está totalmente garantizada. Pero bueno, lo que hacen es como si yo te digo: "Demuéstrame al 100% que el puente romano no se va a caer". "Ah, pero podría ocurrir, ¿verdad que podría ocurrir que si un terremoto, verdad que podría ocurrir como con La Palma, verdad que podría ocurrir? Se agarran al 0,00000000. Y eso es lo que hacen. Bueno, pues vamos allá con el siguiente turno, que sería el señor Pepe Araujo, de Ciudadanos. Cuando quieras, Pepe. Gracias, señor alcalde. Ten que disculpar porque vou a contradecir en un par de cuestións. Cando di que quen vai querer a un tránsfuga, eu invítolle a que vaya ao Pazo Provincial e se dará conta. E cando vostede fala do pasado, eu, a verdade é que tiven moitísimos fallos na miña actividade pública, supoño, e tería algúns acertos, porque me fun do goberno municipal moitos meses antes, bueno, uns meses antes das eleccións, e volvín con unha formación nova e conseguín representación. Iso quere dicir que algúns veciños do Ourense están de acordo co meu plantexamento político. En aquel momento, aplaudo a capacidade que había tanto por parte do grupo da oposición do Partido Socialista como por parte do Partido Popular para negociar cousas, non? E naquel momento, doña Ana Morenza e máis eu, co alcalde anterior, xunto co líder do Partido Socialista, o señor Barquero, conseguimos negociar aquel famoso plan de obras de máis de 12 millóns de euros, e froito deso, que inxusta é a vida, non? Froito desa negociación, hoxe, por exemplo, na contorna da estación de autobuses, estáse facendo a vía vella, non? Unha vía tan demandada por a Asociación de Veciños. E este señor votou en contra. Este señor fixo a mesma política de bloqueo que hoxe, señores do Partido Socialista do BNG, están plantexando vostedes. Exactamente a mesma, a de bloquealo absolutamente todo. Así que eu penso que podemos mudar a forma de facer política e podemos facer algo máis constructivo. Del xa sabemos o que se espera. Están xogando ca cidade como se fora un Monopoly, pero eu penso que os demais deberíamos ter outra altura de miras. Evidentemente, os concelleiros non adscritos acabaron moi mal con el. Aínda así, non xustifica e ninguén lles vai, por lo menos, a recoñecer esa falta de visión sobre a cidade, porque hoxe, a min permítame que doña Maite ou doña María Dibuja, se votaran a favor desta cuestión, ganarían moito máis do que van a perder votando en contra, por moito odio que lle teñan ao alcalde, que seguramente teñen as súas razóns de feito. Eu vexo que vai a pasar co solar. Estes días, cando estiven ali, esa tremenda extensión, ao mellor é que o BNG quere construir ali o botellódromo que nos plantexou en vez de acabar co botellón na cidade. Eu supoño que o espacio se presta, señor Seara, para facer un botellódromo ali é tremendo, é un espacio enorme, unha hectárea inteira apartada de toda a cidade, só lle vamos a xenerar un problema aos veciños aqueles que, total, que máis dá? Aqueles veciños que vostede vai a ver e que din que queren a residencia de ancianos, ou vostedes, señores do Partido Socialista, e vostedes, ahora que os veciños lle din claramente que a queren, din que non, pois mire, o mellor é que temos que construir o botellódromo que quere o BNG para a zona. Isto é unha ironía, evidentemente. Saben que estou en contra e que trouxen unha moción para suprimir o botellón na cidade, que o botellón sigue formándose e que, desde logo, desde o Goberno Municipal non avanzamos nada en esta cuestión. E logo hai outro escenario que me apetece tamén poñer aquí, porque temos a Jacome de alcalde en Ourense? Por que está Jacome como alcalde? Está como alcalde. Porque o Partido Popular de Galicia obligou o Partido Popular, o Grupo Municipal de Ourense, a apoiar que Jácome tiña que ser o alcalde porque hai que garantizar o futuro do Partido Popular para o ano 2023. Esta é a razón por a que Jácome o temos de alcalde. E a mesma razón por a que el se divirte tanto porque sabe que ten amarrado o Partido Popular. E é un problema, porque el ahora mesmo está divertíndose porque durante estes meses evidentemente non nos sentou para negociar esta cuestión. Non ten capacidade para negociar, nin quere, nin lle interesa. Pero tamén hai unha cousa que teñen que ter claro os señores do Partido Popular, e llo van dicindo ao Partido Popular de Galicia, de paso, que non nos veñan amenazando con que nos van a quitar esta inversión na cidade, que non xoguen cos veciños de Ourense. Teñen vostedes que trasladarlle ao Partido Popular de Galicia que xa está ben de xogar ca cidade. Xa nos colocaron a lei e nos teñen pechadas as termas. Ahora só faltaría que nos quitaran a residencia. Provoquen a negociación, Gracias. Por favor. Gracias, señor Araujo. Bueno, el señor Araujo dice que en el año 2019 se presentó a las elecciones y tuvo dos concejales y demuestra que había gente que estaba a favor, obviamente, de él. Claro, me gustaría que se presentara bajo unas siglas que no estaban al alza entonces, Ciudadanos. Una vez que la burbuja Ciudadanos ha explotado, el señor Araujo, quiero saber cuánto gente realmente le apoya, señor Araujo, ahora que usted no se sube a el globo de Ciudadanos. Ahora donde vamos a ver al auténtico Araujo. Qué fácil es ir en unas listas y decir: "Yo tuve tantos votos". Qué fácil es ir en una lista y decir tantos votos. Así, los únicos que realmente pueden decir eso somos los que estamos aquí sentados y el señor Telmo de Democracia Orensana. Los demás usted sabe que son paracaidistas. Pero eso sí que realmente es tener tirón, porque realmente en Democracia Orensana somos las personas y en este caso ustedes ser Ciudadanos, que es seguramente las siglas. Pero además dijo también el tema de que lo dice mil veces y yo lo tengo que desmentir mil veces, que nosotros votamos en contra de ciertas inversiones para la ciudad. Lo que nosotros votamos en contra, ustedes saben muy bien que debido a la ley por el tema de la cuestión de confianza que se hizo de los 62 millones, yo siempre soy partidario de no traer los temas en lote. De hecho, yo fui la primera persona que utilizó esos términos en clave política, decir: "Oiga, que no se pueden traer las obras en lote", ¿no? Fui yo la primera persona en decirlo. En este caso, como iba vinculado a una cuestión de confianza, pues no quedaba más remedio que hacerlo así. Pero lo que ustedes planteaban de aquellas, cuando trajeron aquella obra de Vila Bella, es que usted de varias obras en la ciudad de Orense, que nosotros estábamos totalmente a favor y reivindicamos, si no estuviéramos a favor, ahora no las llevaríamos a cabo, obviamente. Pero fue porque ustedes planteaban una especie como el Scalextric en Vigo. Ustedes planteaban en la Cruz Alta una torreta de 9 pisos de altura, en torno a 30 metros de altura, encima toda de Emilio Pardo Bazán, con la Cruz Alta, para hacer allí un ascensor panorámico con después una pasarela de 60 metros, 30 para arriba y 60 en longitudinal. Hubiera sido uno de los mayores adefesios urbanísticos de España, muy parecido al Scalextric de Vigo. Nosotros no podíamos estar a favor de eso y ustedes lo metían con calzador. Y ese es el motivo. Puedo decir mil veces, nosotros votamos en contra de algunas obras y yo diré mil veces por qué motivo ustedes nos querían meter aquel adefesio al que nosotros obviamente nos opusimos. Esa fue la auténtica razón. Y después, ¿qué más podemos decir? Que lo medible no es opinable. Ustedes puedan decir lo que quieran con afirmaciones gratuitas sobre mí, pero es la primera vez que creo que en la historia del Concello de Orense que un alcalde trae en tan poco tiempo, tantas veces, el mismo punto a un pleno. Y no, dicen: "Es que no le importa nada". Tantas veces, ¿no? Es la tercera vez consecutiva que traemos esto y podría hacer, si hiciera falta, una cuarta. Pero ya le digo ahora que no va a hacer falta una cuarta. Y lo diré después de que hablen todos y que se vote. Natalia Benítez, cuando quieras. Grazas, alcalde. Bueno, señora Araujo, a verdade é que está tardando o alcalde, está correndo un risco grande de que salga un vídeo fake de vostede, como leva saído de algúns de nós nos últimos tempos para poñelo a parir polos seus cambios de posición. De todos modos, eu concordo en varias cousas con vostede. Mire, e ademais teño que lle trasladar ao Grupo Municipal do Partido Popular, neste caso, que o que sí deberían facer, en lugar de dubidar de si la residencia se queda aquí ou non, e poñer outras posibles alternativas que, xa digo, non deben nin son viables sobre a mesa, o que deberían facer é falar coa Fundación e coa Xunta, proporcionarnos toda esa documentación, tanto a nós como aos veciños, sí, e trasladarnos todo o necesario para que haxa unha unanimidade e sacar isto adiante. Antes de levar un asunto deste calibre a un pleno, hai que ter diálogo, hai que buscar o consenso cas distintas forzas políticas. Eu entendo que non é maior o interese que ten o alcalde por máis veces que o traiga. Se non hai comunicación co seu socio de goberno. Aquí trouxe o tema, eu non sei esta vez, pero a anterior, sin que o coñecera a concelleira de Urbanismo e sin aportar a documentación, dado que nos pedimos a súa retirada para maior estudo, tanto os grupos da oposición como os veciños. Polo tanto, eu creo que así non se goberna. Eso non é gobernar. O goberno é diálogo, consenso e defender o público. Aquí hai outros intereses máis alá que son partidistas e partidarios. En canto tamén á xestión de solo público, vamos a ver, por que se vai ir de Ourense unha residencia? Primeiro, cando se pode poñer o Concello si ten a responsabilidade, e así o fixo históricamente, non desde a chegada ao goberno do Partido Popular fai 6 anos, dende entón non se xestionou nin un metro cadrado de solo público. E pódese comprobar, está aí. Non se puxo a dispor nin da Xunta, nin de la Fundación Amancio Ortega, ningunha outra alternativa a parte da desbotada do 21, supostamente porque non se axustaba o que necesitaban, que a da antiga estación de autobuses. Por que non? Por que non din vostedes, que nós tamén coñecemos, que hai outras alternativas, xa non digo postas por riba da mesa por parte do Concello, senón tamén de outras persoas en Ourense, de parcelas que se puxeron, xa digo, a dispor do Concello para construir esa residencia? Por que permiten que se este xogando e manipulando a opinión pública cando hai sitio de sobra aquí para ubicala? Pero vostedes están empecinados que se xa aí. E seguimos cas mesmas dúbidas. Nós non estamos en contra, para nada. E os veciños o único que queren é que non haxa dentro duns anos un solar abandonado. É o único que queren. A partir de aí, calquer nova dotación pública e de interese público, benvida sexa. Pero hai que explicarlle as cousas. Nadie vai estar en contra de algo bo para a cidade, pero as cousas non se fan así. E hai dúas opcións: actuar por demagoxia e por intereses partidistas, cousa que nós, dende o minuto un, nunca fixemos, ou actuar con responsabilidade. Porque xa lles digo, o máis fácil agora mesmo é facer demagoxia e vir aquí a decir o que todos queren oír. Nada máis. E nós non estamos dispostos a facelo. Polo tanto, neste caso, unha vez máis, nós, xa dirá o alcalde como se resolve o tema, eu creo que seguiremos actuando con responsabilidade, absterémonos nesta votación, non estamos en contra desta inversión, e se moito non nos equivocamos, esa residencia virá para Ourense, nesa ubicación ou noutra, por suposto que sí, pero que sí é que os quero ver a vostedes defendendo o que queren os veciños para ese entorno e comprometéndose con eles de maneira real e tamén loitando para que sea pública e de calidade a súa xestión. Gracias. Está exigiendo que sea pública de calidad el partido que impide que se ponga la primera piedra. O sea, ya empieza con exigencias, empiezan con exigencias, pero impiden que se ponga la primera piedra. O sea, más morro no se puede tener. Oiga, esto que sea de calidad y que funcione, ¿eh? Pero yo no lo permito. Pero que sea de calidad y que lo funcione. El morro es impresionante, ¿no? Dice que esto se podía haber solucionado con diálogo para llegar a un acuerdo. Pero si lo tienes todo clarísimo, ¿qué quieres dialogar? Si lo tienes todo clarísimo, las posturas. Tienes clarísimo el por qué no, lo has dicho mil veces. Hemos venido a pleno, diálogo. Entonces, ¿aquí qué hacemos? Cuando estamos exponiendo y hablando, ¿qué estamos haciendo? Cantando. Nuestros argumentos están bien claros de todas las partes. ¿Qué diálogo quieres si hemos traído esto a pleno tres veces? Entonces dices tú que cuando no se llega a un acuerdo en algún punto, estás diciendo, estás culpa en este caso del grupo de gobierno. Hombre, entonces vosotros, el PSOE, que gobernáis en Madrid, ¿por qué no llegáis a un acuerdo con el Partido Popular y no tener que negociar y entregar España a los nacionalistas? Porque yo te puedo asegurar que estuve hace 3 meses en el País Vasco y Cataluña ahora va por el mismo lado con las inversiones. Estuve en el País Vasco y aquello es una anomalía fiscal, porque lo que allí hay es impresionante. O sea, una ciudad como San Sebastián, que no llega a 200.000 habitantes, y están ya construyendo un metro. Yo creo que debe ser de la ciudad del mundo que de menos población que tiene un metro. Y que además pasa justo, ahora se han parado las obras porque pasaba justo por debajo del mar y tenían ahí un problema. O sea, imagínense la inversión que lleva, ¿no? La inversión que lleva, ¿no? De San Sebastián, dije San Sebastián, no dije Orense. Bueno, pues, ¿qué dije? Ah, bueno, entonces, ¿por qué ocurre eso en el País Vasco? ¿Por qué ocurre eso? Hombre, ocurre eso porque el dinero de España, entre el tema del acuerdo floral y todo eso, bueno, Que tienen el acuerdo fiscal que tienen, obviamente. El acuerdo fiscal que tienen todas las competencias. Bueno, se entiende bien, ¿no? Se entiende muy bien eso, ¿no? El tema fiscal que tiene el País Vasco, las prerrogativas obviamente que tiene, pues hace que tenga una anomalía, que el dinero de España va a las zonas más ricas, cuando tenía que ser al revés. Por cohesión, el dinero tenía que ir a las zonas más necesitadas. Y en este caso va a las más ricas, al País Vasco y Cataluña. Y el señor Sánchez, en vez de intentar erradicar eso, sigue negociando con nacionalistas. ¿Por qué no pacta entonces con el grupo mayoritario del Parlamento? Con el otro grupo mayoritario del Parlamento, que es el PP. Con lo cual, lo que ustedes predican aquí no lo hacen cuando están gobernando. Y nada más, y respecto también, rescatando una palabra que decía el señor Araujo, que decía: "No, es que ahora él hace lo que nosotros antes no dimos hecho", en cierto modo. Decía: "Nosotros estuvimos a punto de hacerlo, luego lo hace". Mire, esto me recuerda a un chiste que era una persona que quería cazar, que quería coger una aceituna y se le escapaba siempre con el tenedor, pinchaba la aceituna y se le escapaba. Se le escapaba. Y llega otro y coge la aceituna con los dedos. Y dice el que se le escapaba: "Claro, porque yo ya tenía la aceituna cansada". Pues este hace lo mismo, ¿no? No hizo nada en 4 años y ahora que nosotros hacemos dice: "Ah, pero fue gracias a mí". No, es increíble. Bueno, pues yo vamos ahora a votar este tema y, en caso de que no salga adelante, pues yo diré de qué forma se puede salir, con lo cual creo que no deberíamos traerlo aquí una cuarta vez. Podíamos volver a traerlo una cuarta vez, pero entiendo que no es necesario. Entonces este punto sería el punto número 8.1 para una recalificación en lo que era la antigua estación de autobuses para que se pueda hacer una residencia de la tercera edad financiada por la Fundación Amancio Ortega. Con lo cual, votos a favor. Tenemos entonces siete votos a favor del PP, tres votos de Democracia Orensana, no adscritos vota a favor el señor Caíde y el señor Laureano Bermejo y también vota Araujo, con lo cual son 13 votos. 13 votos, hacen falta 14, porque hace falta la mayoría de la corporación, con lo cual vamos a seguir votando. ¿Votos en contra? Ninguno. ¿Y abstención? Y tenemos la abstención de 9 del PSOE, 2 del BNG y dos no adscritos, que son Maite Rodríguez y María Dibuja, que eran miembros de Democracia Orensana, ahora no adscritos, tránsfugas, que votan no y votan en consonancia con el PSOE y el Bloque para impedir de momento que se haga allí la residencia de ancianos de Amancio Ortega. Bueno, yo creo que aquí tenemos dos temas importantes que decir llegados a este punto, y es muy importante. Número uno, se queda confirmado, si había alguna duda, que la gente que hizo los movimientos de traición contra mí, pues vemos de qué calaña se trata. Vemos que no era gente, no eran políticos normales ni que querían el interés de Orense. Solo votan en contra de todo aquello que lidera el alcalde. Con lo cual, fíjense ustedes que Maite Rodríguez y María Dibuja, fíjense qué tipos de personas eran los que intentaron derrocarme a mí. Queda claro aquí quién era el bueno y quiénes eran los malos, porque durante una época se vendió el tema al revés. Queda bien claro de qué calaña estamos hablando. Yo creo que quedan ahora mismo retratadas. Si había alguna duda de lo que es el transfugismo y lo que intentaron hacer, ahora queda claro lo que les importa a Orense. Un bledo les importa. Solamente se alinean con el PSOE y el Bloque y de qué forma pueden joder al alcalde de Orense. Le importa un bledo toda la gente que votó y todo Orense. Le importa un bledo la gente de la tercera edad, que hay pocas plazas para la tercera edad, para ir a residencias de ancianos de la tercera edad. Escasean las plazas. Ahora se van a construir ciento y pico plazas más y además financiadas por la Fundación Amancio Ortega, y ellas votan en contra. Porque le importa un bledo. Ahí queda demostrado, obviamente, quiénes eran los traidores y qué calaña estamos hablando. Pero bueno, la ley dice que tenemos que aguantarlas hasta que sean expulsadas en mayo del 2023, en junio del 2023, y de momento hay que aguantarlas ahí mientras van a estar haciéndole todo el daño a Orense que sea posible. Ya no se trata de botarle los 62 millones de euros de inversión, es que incluso en algo tan delicado como una fundación para la tercera edad, que viene el dinero de fuera, votan en contra. Bueno, nosotros entendemos que llegados a este punto podríamos volver a traerlo aquí reiteradamente para que quedarán, obviamente, quedarán mal los tránsfugas, ya no hace falta que queden mal, pues ya quedan solos ya con ese nombre, pero sí que volvieran a quedar mal PSOE y Bloque. El otro día hablaba con una persona del PSOE, importante, y me decía: "Esto no nos va a tener coste de votos", decía. O sea, es que aún encima de ser malos, son burros. Es verdad, es que aún encima de ser mala en ese sentido porque no miran por Orense, además son burros no darse cuenta de eso, de verdad, yo os que alucino con esta gente. Bueno, podríamos traerlo aquí reiteradamente para que la gente lo supiera, pero yo creo que queda tremendamente claro. Ahí Natalia está reconociendo que esos vídeos virales que se hacen, que tienen efecto, porque bien que los sacó a colación los vídeos, con lo cual reconoces que tienen efecto. No es solo ya Auria Televisión, sino que son también los vídeos virales. Y A partir de lunes nosotros haremos, yo como alcalde, bueno, a partir de mañana, previa consulta a los servicios jurídicos urbanísticos, de momento se lo comentaré también a la, de momento, concejala de urbanismo, de momento, porque el señor Cudeiro non sabemos a que concejalía vai ir primeiro. Non sabemos que concejalía vai ir primeiro. Bueno, entonces de momento hablaré obviamente con Sonia Gando y comentaré lo que entendo que tenemos que apelar a la Xunta de Galicia. La Xunta de Galicia entiendo que non necesita este pleno e a que se recalifique este terreno para hacer la residencia de ancianos de Amancio, la residencia de a tercera edad de Amancio Ortega. Entiendo que la Xunta de Galicia es mucho mejor que lo haga a través de este pleno porque es la vía rápida, pero tiene otra vía, que es la Ley 3, para hacerlo en 3, 4 meses y asunto zanjado. Entonces nosotros entendemos que la Xunta de Galicia, si quiere hacer de verdad la Fundación Amancio Ortega en la antigua estación de autobuses, ya no debe esperar más por este pleno, porque hay una serie de bloqueadores y tiene que aplicar automáticamente la Ley 3 para en 3, 4 meses tener vía libre. Con lo cual, si ahora no se hace, nosotros más no podemos hacer de este pleno, pero la Xunta de Galicia que no nos ponga a nosotros como excusa para no hacer allí la residencia. Automáticamente mañana la Xunta de Galicia tiene que activar la Ley 3 para hacer allí esa residencia. Eso sí, cuando se haga, porque entendemos que la Xunta de Galicia no se va a echar atrás y la tiene que hacer, que se sepa quiénes fueron los traidores de Orense cuando se construyó la primera piedra. Pero repito, tiene que hacerse, no tiene sentido estar aquí en un pleno en el que pueden seguir votando que no, y ahora la luz verde la tiene la Xunta de Galicia. ¿Le va a llevar más tiempo? Son 4 meses de retraso, 3, no mucho más. Así que entendemos que no debería haber ningún problema y mañana, pues, yo como alcalde, pues, le escribiremos lo que tengamos que escribir a la Xunta de Galicia apelando a que apliquen esa ley rápidamente de una forma express. Bien, con lo cual, tranquilas, que no habéis destrozado nada. O sea, volvéis a fallar en todo. Joder, los tránsfugas fallan de momento en todo. En todo. Sigo aquí y se va a hacer la residencia de tercera edad. Bueno, pues nos vamos ya con el punto número 8.2. Sí, señor secretario. Nos vamos con el punto número 8.2. Expediente de modificación orzamentaria dos orzamentos do Concello Municipal de Deportes 2M/CMD/2021, utilizando a figura de crédito extraordinario de suplementos de crédito. Expediente 1117/2021. Tiene también la palabra el señor secretario, cuando quiera. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe proposta do xerente do Consello Municipal de Deportes que se incorpora ao expediente, a Comisión de Pleno, por seis votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos, e dúas abstencións do Grupo Municipal do PSDG, PSOE e BNG, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar a proposta de modificación orzamentaria dos orzamentos do Consello Municipal de Deportes utilizando a figura de créditos extraordinarios de suplementos de crédito de acordo co contido que figura en el dictamen por un importe total de 203.000 euros en cuanto a créditos extraordinarios que se dotan. Financiación dos créditos extraordinarios por igual importe e suplemento de crédito, 50.000 euros. Total financiamento e suplemento de crédito, 50.000 euros. Segundo, remitir a proposta ao Concello de Ourense para a súa tramitación e posterior elevación ao Pleno da Corporación para que proceda, no seu caso, a aprobación provisional da modificación orzamentaria 2M/CMD, Consello Municipal de Deportes 2021. Muy bien, pues tiene la palabra, como es un tema realmente del Consejo Municipal de Deportes, tiene la palabra que es el presidente del Consejo Municipal de Deportes, el señor Mario Guede, del Partido Popular. Cuando quieras, Mario. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas. Traemos aquí este expediente de modificación de los presupuestos del CMD y, por lo tanto, de los presupuestos también del Concello, a través de la figura de créditos extraordinarios y de suplemento de créditos para otorgar las subvenciones previstas en los presupuestos actuales al Club Orense Baloncesto y al Rally de Orense y a mayores a la Federación Gallega de Hockey para la celebración a finales de este mes de los partidos que va a celebrar aquí la selección española con motivo de la inauguración del campo de hockey de Mariña Mansa. En el caso del Club Orense Baloncesto, esta subvención viene motivada primero porque así la contempla el plan estratégico aprobado en el Consejo Municipal para la temporada 2021. donde en su artículo 7 contempla la posibilidad de subvenciones nominativas y en este caso, pues tanto el Club Orense Baloncesto como el Rally de Orense presentaron en tiempo y forma un proyecto ya en el año 20, en el cuarto trimestre, donde presentaban un proyecto donde en ese proyecto deportivo, aparte del organigrama administrativo y deportivo, también las actividades que iban a realizar a lo largo de la temporada, tanto las actividades solidarias como en ámbito territorial, y la presencia en los medios y la presencia en los spots publicitarios del Concello de Ourense y del Consello Municipal de Deportes. El Club Ourense Baloncesto prácticamente estuvo presente a lo largo de la competición en todo el territorio, en todas las autonomías, y pues ese convenio que hay que firmar ahora pues viene precedido de este proyecto que ellos presentaron en tiempo y forma a finales del año 20, como digo. Por otro lado va el Rally de Orense, que lógicamente celebró su 54 edición, es un evento deportivo que mueve muchísima gente en nuestra ciudad y que por lo tanto es no solo en el ámbito deportivo, sino en el turístico, es una parte importante ya de lo que es pues el Orense actual en cuanto a actividades deportivas importantes, ¿no? Por otro lado, decir que hay una partida adicional para reforzar las subvenciones por concurrencia de las entidades deportivas por gastos que tuvieron que asumir por causa de la pandemia. Ahí va una participación van 50.000 euros a mayores para este efecto, que sumados a los que ya están previstos en la concurrencia competitiva, pues suman alrededor de 700.000 euros que se van a repartir entre los 64 clubs que han hecho estas solicitudes y que en este próximo mes de octubre se harán efectivos, ¿no? Y insisto que la razón de traer este asunto de modificación de crédito es consecuencia de estar el presupuesto prorrogado, por lo tanto debe ser ratificado por el Pleno del Concello y por lo tanto yo desde aquí solicito el apoyo de todos los partidos políticos y agradezco al mismo tiempo que pues estén ayudando a la mejora del deporte de nuestra ciudad. Muchas gracias. Sí. A continuación, por favor, no adscritos. ¿Eh? No hablan, ¿no? María dibuja. Buenos días nuevamente. Bueno, antes de nada, Cudeiro, bienvenido. Mario, nosotros desde nuestro grupo vamos a votar a favor de esta modificación. Estamos encantados de que el alcalde por Perdona, fin... María, ¿qué grupo? Dijiste a favor de nuestro grupo. ¿Qué grupo? El grupo que tengo yo. Yo no puedo tener un grupo. No, tú hablas como concelleira, no escrito. No sé qué grupo dices. ¿Qué grupo? Está claro que me da un minuto, está claro que en el minuto nos lo corta, está claro que vosotros los portavoces nos podéis ayudar y echar una mano en esto. Si queréis hacerlo y si no queréis no hacerlo. La dictadura de este señor queda más que latente. Votamos a favor. Cuenta con nuestro voto. No escritos. Miguel Caride, Maite Rodríguez, el Abrano Bermejo. Muy bien. A continuación del BNG es Ruth Reza. Hola, bo día a todos e a todas. Como ben dixo o señor Guede, ven unha modificación, e esta modificación orzamentaria o grupo de goberno decidiu traela en lote, e digo porque hai unha parte que son créditos extraordinarios, que son 203.000 euros, que van 150.000 para o COP, 35.000 para o Rally Ourense e 18.000 para a Federación Galega de Xoquei, e destes 203.000 euros dos créditos extraordinarios, o 73,89% son para unha sociedade anónima deportiva, para o COP. E xunto con isto traen un suplemento de crédito que para a liña de subvencións por concorrencia competitiva. E é este suplemento de créditos de 50.000 euros. Polo tanto, créanse novas partidas para subvencionar de xeito nominativo, é dicir, sen ningún tipo de concorrencia competitiva, a unha sociedade anónima deportiva, a unha empresa. Digo que o traen en lote porque saben perfectamente que o Bloque Nacionalista Galego estamos en contra das subvencións nominativas a unha sociedade anónima deportiva. Pois así o temos manifestado en numerosas ocasións. E despois, co que sí que estamos de acordo desta parte son os 50.000 euros que sí que van para un aumento de partida para as subvencións por concorrencia competitiva. Un aumento que sí que propuxemos tamén do Bloque Nacionalista Galego naqueles primeiros meses de pandemia, que plasmamos nun documento que lle fixemos chegar ao Consello Reitor bueno, que fixemos chegar ao Consello Municipal de Deportes en maio de 2020 e que, entre outras cousas, propuña, pois eso, habilitar un crédito extraordinario sumado aos 700.000 euros xa dispoñíveis extra para que as subvencións en materia deportiva do 2020 do CMD. Sería unha partida esta para cubrir os gastos xerados pola COVID e paliar de algún xeito, pois, o parón que sufriron en diferentes medidas distintas modalidades deportivas. Polo tanto, dende o BNG sí que estamos de acordo con suplementar esta partida para as entidades deportivas e que vai por concorrencia competitiva, mais saben perfectamente no grupo de goberno que non estamos de acordo coas subvencións nominativas a unha sociedade anónima deportiva, sin ningún tipo de concorrencia competitiva. Entendemos que pola vía da subvención nominativa o grupo de goberno está favorecendo a unha SAD e está favorecendo en maior medida que o conxunto dos clubes deportivos que concorren unha subvención pola vía da concorrencia competitiva. Mentras que lle triplican unha subvención a unha SAD, triplicanlle porque o que triplican a cantidade a que chegarían se eles foran por concorrencia competitiva, é dicir, vanlle aumentar a axuda nun 300% a unha SAD, os clubes, como moito, van ver aumentada a subvención a que concorren como moito nun 5% con esta modificación. Nesta modificación, como xa dixen, pois eso, están os 150.000 euros que sí que van a un solo clube, mentras que só se suplementa con 50.000 euros o resto das 60 entidades deportivas que sí que van pola concorrencia competitiva e de distintas modalidades. O COP é unha empresa que está xestionada polo Grupo Hereda, e ese grupo dixo que se iba a facer cargo das débedas do clube, mais a canto ascende esta débeda? Nós, como Concello, o Concello non sei nin como nin por qué, é accionista do COP con 4.600 accións, e nós preguntámonos de que nos vale ser accionistas se a día de hoxe, despois de reiteradas peticións, non dispomos nunha auditoría nin tampouco sabemos a canto ascende a débeda que ten o COP. O que sí que nos preguntamos é se esa débeda ya imos pagar cos cartos dos impostos de todos. Imos pagar esa débeda a unha empresa. Como tamén nos gustaría que o alcalde aclare como subvenciona pola vía nominativa ao COP con 150.000 euros sin ir á concorrencia competitiva e ao mesmo tempo sexa o baixo do alcalde nas galerías centrais onde está a tenda do COP. Pode que sexa legal, pero dende logo entendemos que non é ético e debería explicar que tipo de negocios se fan dende a alcaldía. Ademais, tamén nos resulta curioso que el di que non lle gustan as modificacións en lote, está ben en lote, tamén fartouse de repetir que estaba en contra das subvencións nominativas ao COP, o Club Ourense Baloncesto, e agora que é alcalde parece que está a favor. Preguntámonos se o mellor o convenceu Baltar, porque dende a Deputación dánselle pola vía nominativa ao COP 250.000 euros, e saber a que se debe ese cambio de opinión ao respecto, porque, dende logo, no seu programa de goberno non iba a subvencionar a unha sociedade anónima deportiva como o COP, como tampouco ía o peche da Universidade Popular, por exemplo. Nada máis, moitas grazas. Sí, hombre, en el programa electoral no iban cientos de cosas que estamos haciendo, Dios mío, non collían no programa electoral, y sobre todo cosas que te surgen el día a día. Luego contestaré a todas las cosas que ha dicho Ruth Reza, incluso alguna acusación, entre comillas, grave. Pues nada más. Señor Pepe Araujo de Ciudadanos, cuando quiera. Parece mentira, doña Ruth Reza, que teña tantas dudas sobre o comportamento do alcalde e as relacións. O alcalde está xogando Monopoly ca cidade. Está xogando claramente ao Monopoly. Así que imagínese vostede se chega a ser ao revés. Se é vostede a titular de ese baixo e é vostede a alcaldesa de Ourense e ele está na oposición. Non lle sale dali ca cámara. Está ali todo o día e insultando, como fixo no seu momento un negocio de hostelería no centro da cidade, e calumniando e demais. Pero bueno, este é o alcalde que temos, é o alcalde que quixeron que a cidade teña. Eu, primeiro, pediría disculpas ao señor Cudeiro, darlle a benvida, porque antes non tiven o detalle de facelo. Ademais, terá vostede agora xa a oportunidade de defenderse personalmente. Aquí teñense acordado moito de vostede cando non estaba. En algún momento hasta tuvemos que defender, eh? E nada, darlle a benvida, que teña moitos éxitos naquelas actividades que emprenda. Por outra banda, decirlle ao señor Guede, a don Mario Guede, que a verdade é que podíamos soñar e podía pasar a ser vostede o alcalde, en vez de o señor Jácome, non? Porque ten demostrado vostede na súa andaina política e o demostra no día a día que todo aquilo que leva ao Consello Municipal de Deportes consigue acadar a maioría, bueno, a maioría absoluta de todos os grupos, e iso ten que ver co seu talante, coa súa forma de plantexar as cousas e coa súa forma de negociar. Así que, de verdade, sinceramente lle digo, dolle as gracias por ser así e porque poña un pouco de cordura en este océano de improperios. Eu non teño nada en contra do Club Ourense Baloncesto, vostede non lo explicou perfectamente, que estamos falando de presente e de pasado, e a partir de aí que o futuro sexa o mellor para este clube, que, por certo, non ascendeu por culpa do alcalde, porque tampouco tuvemos a capacidade naquel momento, nin o clube tivo a capacidade de convencelo para que votara a favor daquelo que se precisaba para que no seu momento o clube Ourense Baloncesto ascendera. Isto é algo que era unha frustración daquela directiva, da directiva que nese momento peleaba, hubo manifestacións, concentración na Praza Mayor, e o clube non ascendeu porque o actual alcalde de Ourense, o que hoxe lle ten alquilado o espacio, o Club Ourense Baloncesto, a tienda, pois impediu que o clube ascendera. Estas son ironías de la vida, doña Ruth. Así son as cousas. En todo caso, a favor desa axuda ao Club Ourense Baloncesto, o rally, por suposto, que é unha das referencias que temos nesta cidade e nesta provincia, o club de hockey e todas as axudas para as entidades deportivas da cidade. Moitas gracias. Araujo, sí. Bueno, varios temas sobre la intervención de Araujo que reseñar, que es importante, para no mezclar después con las que tengo que decir de Ruth. Una que dice que uno de los motivos también que en todos los temas del pabellón que se salen normalmente ya se consigue el voto a favor gracias al talante del señor Mario Guede a la hora de negociar las cosas y de exponerlas. Hombre, yo pensé que las cosas se votaban a favor o en contra por los principios de cada partido, no por el talante negociador de la persona que habla de esos temas. Es decir, hombre, si tú crees que no se debe dar dinero al Club Ourense Baloncesto, por mucho talante que tenga el señor Mario Guede, yo no voy a cambiar mi postura. Entonces, yo pensé que las cosas se votaban por principios y no porque la persona que hiciera las propuestas fuera más o menos amable o no. Pero bueno, eso es para empezar. Respecto a lo que dice de... Lo otro es ya lo de eso, lo del talante precisamente. Lo otro ya lo diré después con lo de Ruth Reza, que se mezclan las cosas. Ah, no, perdón, lo de la ascensión a ACB, es verdad, perdona. Dijo que si este club no está en ACB o en su día no ascendió, si descendió, porque en su día nosotros damos en contra de que ascendiera a la ACB, algo así que dijo. Primero, eso no es cierto, es decir, en el año 2015 creo que fue aquella votación, sí, creo que fue en el año 2015 que fue la votación, efectivamente, si el club hubiera ascendido a la ACB, hoy podía estar perfectamente en la LEB Plata, porque le daba tiempo a bajar a LEB Oro, que seguramente hubiera bajado después, y después a la LEB Plata, con lo cual eso es falso, o sea, Araujo ha dicho una falsedad, pero además dijo una verdad a medias, porque dijo: "Si el club no está en la ACB es por culpa del señor Jácome y por el alcalde". No, no fue así. El PSOE votó en contra, Ourense en Común votó en contra y Democracia Ourensana pues votó en contra. Los votos de Ourense en Común no eran decisivos porque eran 3 y 10 del PP 13, pero realmente los votos de PSOE y de Democracia Ourensana valían cualquiera de los dos, con lo cual hubiera bastado el PSOE votando a favor y hubiera bastado Democracia Ourensana votando a favor. Nosotros, por aquel entonces, votamos en contra porque nosotros entendemos que hay que poner unos Límites. Esto lo recuerda con el tema de las terrazas, que por cierto tenemos que retomar otra vez para que estén el verano próximo. Los veladores, tenemos que empezar a volver a cerrar ya ese expediente que empezamos de nueva ordenanza de veladores. Y hablábamos de que hace falta poner ciertas distancias a la hora de poner ciertas normas. Y una persona me decía: "¿Y por qué ponemos aquí 34 metros, 35 y no 34?". Y hombre, porque hay que poner una cifra. Hay que una cifra. ¿Por qué motivo se pone 120 km por hora y 121 pues ya es rebasar la velocidad? Porque tienes que poner una cifra. Y con esto del dinero igual, es decir, nosotros entendemos que se puede tener un guiño de ayuda, pero hay que poner una cifra. Nosotros entendemos que 1.200.000 euros es exagerado. Lo que se pedía aquel entonces para subir a la ACB era que pusieran 2 millones de euros, 2 millones y pico de euros entre Diputación y Concello, y al Concello le tocaba 1.200.000 euros para subir a la ACB y volver a bajar. Nosotros creemos que los impuestos de los ciudadanos, 1.200.000 euros, es volver al pasado que nosotros tanto criticamos. Nos parecía que no vamos a pasar por ahí. Y otra cosa es tener unas ayudas, entre comillas, que son 150.000 euros, donde se mantiene un club con la llama un poco viva y donde además reconozco que tiene cierta acción social porque reúne a bastante gente y es un reclamo más social. Pero nosotros entendemos que hay que poner una cifra. A los clubes de la ciudad, por ejemplo, hay clubes que se le paga 50.000 euros, al Ourense Club de Fútbol, al de gimnasia ronda los 50.000 euros, los de atletismo 20 y pico mil, y nosotros entendemos que el Club Ourense Baloncesto, que es el de más repercusión, 150.000 puede estar proporcionado con los demás. 150.000, nosotros somos bastante reacios a que el dinero público vaya para, obviamente, para el tema del espectáculo, pero entendemos también que unas cantidades, es como el auditorio, entendemos que tenga unas pequeñas subvenciones, sí, lo que no queremos es que sea subvencionado el 80 y el 90%. Eso no puede ser. Y entonces, si le damos 1 millón de euros, estamos subvencionando casi el 100%. Entonces, nosotros ahí estábamos en contra. Esta cifra no tiene nada que ver con el 1.200.000 euros. Pero después contestaré más cosas. Señor Wilson Jones, cuando quiera, del PSOE. Gracias, alcalde. Bo día. Xa non lle quedou nada máis en temas máis de que falar. Bueno, señor Araujo, vostede falaba das virtudes do señor Guede como presidente, sin rebatir esa cuestión, tamén ten algo que ver o talante do resto dos grupos que moitas veces debatimos e dende posiciones ideolóxicas distintas, pois somos quen de chegar a acordos. E un dos acordos ao que chegamos, desde logo, dende o Grupo Municipal Socialista, así o vemos, é cando veo a reunión do 17 de setembro do 2021 do Consello Municipal de Deportes esta modificación orzamentaria. Xa daquela votamos a favor dende o Grupo Municipal Socialista porque entendíamos que estas partidas son procedentes. Por unha banda, porque a partida que atinxe a concorrencia competitiva añadíanse 50.000 euros que entendíamos que era necesaria para seguir fomentando o deporte base. Por tanto, esa partida, incluso, inda si fora superior, pois sería moito mellor. As subvenciones nominativas, entendíamos por unha banda que realmente o Rally de Ourense é un dos rallies máis importantes do calendario nacional, move moitísima xente, xiadeiros, xente que ven a Ourense a disfrutar, ademais de todo o que atinxe aos corredores, equipos, escuderías, etc., etc., e, por tanto, esos 18.000, perdón, esos 29, 30.000 euros, dende logo, revirten de sobra no resto da cidade, no que atinxe a hostelería, comercio, etc., etc., etc. Por tanto, entendemos que é totalmente acaído. Igualmente, os 18.000 euros previstos para a Federación Galega de Hockey, dado que trátase de que vai vir a Ourense a selección española de hockey facer un staff e que tamén vai ter unha repercusión enorme a nivel nacional, pois entendemos tamén acaída. Lóxicamente, a cuestión máis polémica era o que se refería aos 150.000 euros para o COB. Xa, antes de que chegara esta cuestión ao Consello Municipal de Deportes, nos plantexábamos unha sorte de requisito. Por unha banda, que se incrementara a partida para a concorrencia competitiva e, por outra, unha total transparencia no tema da xestión do COB. Ben é certo, e así o manifestamos, e aquí volvemos a manifestar, que tratándose de gastos xa executados da tempada 2020-2021, é dicir, antes de que entrara, aínda non sabemos como, na xestión deportiva o Grupo Hereda, estábamos a falar de gastos xa executados antes de que entrara ese grupo e, por tanto, gastos perfectamente acreditados sin ningún tipo de reparo ao respecto. Pero Facíamos a seguinte advertencia, que de aquí no sucesivo todo o apoio do noso Grupo Municipal Socialista encaminado ao COU ia depender moito da total transparencia que se nos plantexara, xa non só o noso grupo, sino o resto dos cidadáns, que o que, ao fin e ao cabo, son os accionistas, porque non debemos olvidar que o Concello de Ourense ten o 20 e pico, o 20 como algo por cento das accións do COU, pois a ciudadanía merecía, a través dos grupos municipales correspondentes, toda a información relativa a eso. Pero, insisto, estamos a falar de gastos xa executados. E, por outra banda, como o feito de que o COU e o Rally de Ourense o concurriran a estas nominativas implicaba ter que renunciar, como así é procedente, ás subvencións que poderían obter de concorrencia competitiva, pois non só os 50.000 euros que se engadían de competitiva, sino preto de 90.000 euros a maiores aumentarían a bolsa de concurrencia competitiva. Por eso manifestamos o noso apoio e aquí votaremos a favor, pero, insisto, respeto do COU, de aquí en adiante, absoluta transparencia, señor alcalde, porque ata o día de hoxe non a hai. Gracias. No hay. Bueno, ahora va, bueno, de nuevo habla del grupo de gobierno el señor Guede, luego lo haré yo y después ya entramos en el segundo turno. Este ya es el segundo turno, señor Guede, y luego lo haré yo. Vale. Cuando quiera, señor Guede. Gracias de nuevo. Agradecer el apoyo de los diferentes grupos políticos a esta modificación de crédito. Simplemente, en principio, aclarar los temas, porque a veces nos queda la duda, ¿no? El Bloque Nacionalista Galego estuvo gobernando las responsabilidades en el área de deportes desde el año 2007 hasta el año 2014, ¿no? Tuvo responsabilidades desde el 2007 hasta el 2013, 2014 estuvo con la responsabilidad de gobierno del Consello Municipal, presidiendo el Consello Municipal de Deportes. O sea, cumpliendo lo mismo que hacía yo, el señor Fernando Varela estuvo al frente del gobierno. Y la Sociedad Anónima Deportiva del Club Orense Baloncesto viene ya a data de los años 90, o sea, del siglo pasado. Es decir, tuvieron oportunidad, si no consideraban oportuno que dar subvenciones nominativas a un club que es una SAD, pues lógicamente, porque se lo dieron durante esos años de gobierno, de presidencia del Consello Municipal de Deportes del Bloque Nacionalista Galego. Creo esas incongruencias en estar sentado en la oposición y estar sentado en el gobierno, ¿no? Hay que aclarar ese tema. Claro. Segundo, yo insisto, este es un proyecto que el Club Orense Baloncesto presentó en el cuarto trimestre del 2020, que los presupuestos son prorrogados, es decir, la cantidad que recibe hoy el COP era la que estaba en los presupuestos del año 20, que al ser prorrogados, la ley nos obliga a traerlos aquí y ratificarlos aquí en el Pleno. Por eso los traemos. No traemos aquí todo lo que es el resto de gasto, pero sí hay que traer todo el tema de inversiones y, lógicamente, el tema de subvenciones nominativas. Por eso lo traemos aquí, no es un requisito. Ratificamos, no le movemos la cantidad al CO ni al rally. Si movemos ese dinero que necesitamos ahora para que la selección española esté aquí 5 días, y si movemos esos 50.000 euros para apoyo a lo que es el tema del... Insisto que antes hay un plan estratégico aprobado en el Consello Municipal de Deportes para el año 2021 donde dice, y además esto lo dice la Ley de Bases del régimen local del año 85, donde dice subvenciones nominativas contempladas nos orzamentos do CMD. E dice aí, poderánse establecer este tipo de axudas directas por motivo de urxencia, como é o caso del hockey, ou por la imposibilidad de adaptarse aos obxectivos establecidos na base de concurrencia competitiva o interés público justificado previamente se así o conselle. É dicir, isto é lo que nos marca el plan e, por lo tanto, el CO no encaja ni el rally en las bases de la concurrencia competitiva. Por eso lo sacamos de ahí para que, de alguna manera, dado su especial ámbito, pues lógicamente es diferente al resto de clubes deportivos. Y el club presenta un proyecto, como el rally, donde, entre otras cosas, ¿no?, aparte de decir, como dije antes, tener que estar por toda la geografía de España, jugaron todos, hasta en Melilla tiene partidos, en Cataluña, ¿no?, pues aparte nos habla aquí de unas actividades solidarias. Nos dice que la visita a colegios Y charlas técnicas relacionadas con el deporte y la salud, que carnés gratuitos para todos los niños de la cantera y escuelas vinculadas a asociaciones como Atos, Aspanas, Asburgas, Centro Especial Opino. Visita a instalaciones de diversas asociaciones, Aisiña, Foro, invitación para que nos acompañen los partidos con síndrome de Down, promoción de diversas acciones animalistas, etcétera. Pero es que aparte, termino, ¿no? También nos dice la presencia del CO en el Consejo Municipal de Deportes, en su página web, en Facebook, en Twitter, en Instagram, en los spots publicitarios, en la publicidad, en material, etcétera, etcétera. Es decir, que no le estamos dando el dinero por un capricho de este presidente, sino en base a un proyecto que ustedes pueden leer porque está registrado en el Consejo Municipal de Deportes. Nada más y muchas gracias. Muy bien. Bueno, respondiendo al tema del BNG, decía, por ejemplo, que no se le puede dar dinero porque el club es una sociedad anónimo deportiva, ¿no? Si fuera sin ánimo de lucro, sí. A mí me hace gracia porque acaba de salir ahora mismo en Estados Unidos. Un segundinho, Araujo, ¿qué? Un segundo, Araujo. Espera un segundo que me voy a hablar. Ah, está buscando a gafas, vale. Y entonces, de cómo una persona también, salió ayer publicado en New York Times, creo, antes de ayer, de cómo una persona que llevaba también el tema de unos temas benéficos, pues se acusaba de que se llevaba varios millones, de que cobraba de sueldo 1 millón de euros. Es decir, el tema del sin ánimo de lucro es una broma, ¿no? Porque yo me pongo un sueldo de 200.000 euros al año y ya está, no hay beneficio en la entidad, pero yo me estoy llevando unos sueldazos. Entonces, el bloque cree que alguien, una entidad sin ánimo de lucro, que son benditas y se le puede dar dinero público, que no pasa nada, porque es con un fin social. Y, sin embargo, una asociación anónima deportiva es el demonio, cuando realmente no es así, porque la asociación anónima deportiva, si tiene beneficios, tiene que pagar impuestos. Bueno, el caso es que en este caso no es, bueno, realmente una cosa o la otra, pues, no, de impuestos ninguno, perdón, beneficios ninguno, obviamente, el club, porque es una asociación anónima deportiva, obviamente, que es una auténtica ruina económicamente. Decía Ruth que, claro, que a ver qué va a pasar con la deuda, porque a lo mejor el Concello, como el Concello es accionista del COP, pues que a lo mejor tenemos que asumir la deuda. Hombre, demuestra también que no tiene nada, no tiene idea. Ruth Reza, me llama la atención cómo se puede llegar a ser concejal, de verdad, con tan pocos, sin tener unos conocimientos básicos. O sea, no sabe nada más del mundo de la empresa. O sea, vamos a ver. En una sociedad, tú respondes con la sociedad, no respondes con tu patrimonio, excepto que hayas firmado que avalas. El Concello de Orense no avaló al Club Orense Baloncesto. El Concello de Orense no avaló a la Sociedad Anónima Deportiva. Es accionista. Si esta se va al tacho, el Concello no tiene que pagar nada. Y te puedo asegurar que la Sociedad Anónima Deportiva está en bancarrota constantemente, porque tiene unas deudas que es muy superior a sus activos. Está en bancarrota, incluso tendría que disolverse. Si se va a mirar la ley ahí, podría disolverse porque una sociedad que tiene pérdidas constantemente está obligada a disolverse, como el periódico La Región, que nosotros denunciamos aquí, que denunciamos hace varios años. Entonces, la Sociedad Anónima Deportiva del Club Baloncesto es una ruina económicamente. Están pérdidas constantemente, constantemente. Y el Concello, para nada, para nada. Eso no vale, eso vale cero. Preguntaba una vez Wilson Jones que se haga una auditoría a ver cuánto vale el COP. El COP vale cero. ¿Cuánto quieres que valga? Vale absolutamente cero, porque tiene una deuda que es muy superior a los activos. ¿Cuánto vale una plaza en Le Plata? ¿Cuánto vale una plaza en Le Plata? ¿30.000 euros, 50.000, 100.000? El COP debe muchísimo más que eso. Y en Lepórico igual. Nunca vale una plaza 500.000 euros, pues el COP tiene una deuda superior a eso, ¿no? Con lo cual, eso es el tema. Después, respecto a lo del tema de dar una ayuda, pues mire, a ver, nosotros creemos que los espectadores tienen que pagar sus espectáculos, pero también entendemos que no vemos mal en un momento dado ciertos modelos europeos. Yo soy más del modelo americano, que es realmente el que triunfa en el mundo de los espectáculos. Fíjese que el auditorio ha estado cerrado y ahora se vuelve a abrir, y nosotros, ustedes me decían: "Abrís el auditorio", y cuando decidimos abrir el auditorio ya, coincide también cuando los abrió Broadway y también la zona de londinense, de los grandes teatros. Pero ojo, ustedes decían: "Abrís el auditorio", y ahora que ya hemos decidido empezar a programar por nosotros en el auditorio, también deciden los productores privados y empieza a haber aquí actuaciones de los privados. El 14 de octubre que viene un violinista, creo que las entradas cuestan, me decían, 55 euros las que están aquí a pie de palco, 55 euros las entradas. ¿No? Y entonces le quiero decir que fíjese cómo al final nosotros, que tanto me acusaban, abrimos el auditorio justo cuando lo empiezan a abrir los profesionales del sector, que entienden que tiene que haber un mínimo de espectadores. El otro día decía un artista del BNG que mientras no se levantaran más restricciones en los teatros, ella no iba a actuar. Sin embargo, aquí Ruth Reza y Seara, hay que abrir el auditorio. Oye, pues esta artista del BNG, que la adoran todos los del BNG, no quiere actuar y dice mientras no haya realmente un foro mínimo de público. Bueno, entonces, respecto al tema del dinero, nosotros entendemos que un club representativo de la ciudad puede tener un pequeño balón de oxígeno. 150.000 es una cantidad considerable, pero, hombre, no llega al millón y pico de euros que nos pedían en su día o los decenos de millones de euros, cientos de millones de pesetas que se entraron en su día en el Club Deportivo Orense y en el Club Orense Baloncesto. El Club Orense Baloncesto estuvo en la ACB unos 13 años, nos salió por un ojo de la cara a los ciudadanos orensanos. Cuando a mí me decían que estar en la ACB relanza la ciudad económicamente, yo decía: "Mentira, ya estuvo 13 años y la ciudad no estaba relanzada económicamente". El Club Orense Baloncesto ya estuvo 13 años en la ACB. Entonces entendemos que dar cantidades millonarias no se debe y entendemos que dar unas ayudas de, en este caso, 150.000 euros al año, pues yo creo que están un poco casi en el límite. Pero claro, tenemos también que ayudar un poquito a los clubes de la casa, porque si no también, fíjese lo que pasa en el fútbol. Al final están divididos, en vez de canalizar las ayudas en uno solo, están divididos y al final uno está en regional preferente y el otro está en tercera ref. Pero ojo, cambiaron las categorías, con lo cual el que mejor está está en regional preferente y el otro está en primera regional, porque cambiaron las categorías. Es decir, el Arenteiro, que ahora está en segunda ref, equivale a la tercera división de antes. Bueno, pues nosotros el club más avanzado lo tenemos en tercera ref, que equivale a la regional preferente de antes. Fíjense qué nivel. Y claro, cualquier villa y cualquier pueblo nos puede dar un baño. Entonces, ¿qué ocurre? Que allí en los pueblos a veces dan 100.000 euros, en Porriño dan, imagínate, 50, 100.000 euros, que una ciudad le dé solo 50.000 el club de la ciudad, hombre, no pueden competir, los clubes no pueden competir. Entonces, yo entiendo que darle un balón de oxígeno, pues, puede ser interesante, pero está claro que el gran respaldo económico tiene que venir de los aficionados. Igual que en las entradas, podemos entender que el Concello eche una mano, pero quien tiene que pagar el mayor porcentaje de entradas, o por lo menos el 50%, como ocurre en ciertos sitios de Europa, es el espectador. Ustedes no, ustedes, por lo que veo, quieren que si el Concello tiene que apoquinar el 90 y pico por ciento, que lo haga. Nosotros no estamos de acuerdo con esa filosofía. Y nada más, respecto después a lo que me decían, ya para acabar, que me decían de que el tema de que una bajo en la calle El Paseo está siendo ahora la tienda oficial del Club Orense Baloncesto y que es un bajo que es de la propiedad mía y de mi familia, que entonces que eso estaríamos ando que puede ser si es legal, no es legal y que desde luego es algo tremendamente criticable y que yo lo criticaría si estaría en la oposición. Tengo que decir que de hacer obviamente algo así estaríamos ante lo que se conoce como tráfico de influencias, porque estaríamos realmente ante, obviamente, influir a la hora de destinar dinero público y que luego los receptores de ese dinero lo puedan canalizar hacia unos intereses que tenga la persona que inicialmente apoyó ese dinero público. Con lo cual estaríamos dando lo que sería tráfico de influencias. En Estados Unidos el tráfico de influencias, creo que se llama peddling influence o algo así, peddling influence, algo así. Está permitido, en Estados Unidos es una línea delgada y está bastante permitido, y en España es una cosa así que entre Pinto y Valdemoro, pero está bastante castigado. En España, de hecho, el tráfico de influencias es un delito, ¿no? Entonces, si bien en este caso no sería a lo mejor un tema de delito por un lado, sí podríamos estar ante un claro tráfico de influencias. Eso es lo que yo pienso si fuera como lo dice Ruth Reza o como lo insinuó también Araujo. Pero fíjate que una vez el periódico de La Región sacó una vez esto en el Quen Cho Dixo, muy, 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 muy escuetamente, y no volvió a decir nada. ¿No se extraña que ante algo así, que estaríamos ante un tráfico de influencias del alcalde de Orense, el periódico de La Región no estuviera todos los días sacándolo? No se extraña. Debería ser extraño, porque fíjate ahora con los relojes de alta de tecnología, que no son relojes de lujo como el que acusaban al del PSOE, de un Rolex de oro, que acusaban que le dieron con dinero público. Estamos hablando de tecnología, ¿no? Bueno, pues fíjate que lo de la tecnología están todos los días ahí. Que si Jaco me compró cuatro relojes de 300 euros cada uno, que son 1.200 euros. Están todos los días con ese tema. Bum, bum, bum. Y del tema de la tienda del Club Orense Baloncesto, en un bajo de mi propiedad o de mi familia, no dicen nada. ¿No te parece raro? Araujo, ¿no te parece raro que La Región no diga nada? Ni la Voz de Galicia del Faro, pero especialmente La Región. ¿No te parece raro? Pues tiene más que ver con el tema este que dice el refrán americano, que dice, ¿cómo dice? No hay favor que quede sin castigo. No hay favor que quede sin castigo. El otro día salió unas declaraciones del Club de Baloncesto que decían: "Estamos muy contentos de tener aquí la tienda esta, en la calle del Paseo, con esta notoriedad, y es la nueva tienda oficial que esperemos que esté muchos años y nos dé muchos éxitos". Y yo dije, entonces, ¿cómo muchos años? ¿Cómo muchos años? Si habíamos quedado hasta el 31 de octubre. Habíamos quedado hasta el 31 de octubre. Me llamó el Club Orense Baloncesto y me dijeron: "Gonzalo, ¿tenéis ese bajo sin alquilar?". "Sí". Y del mismo modo que me lo pidieron alguna vez los de Una asociación del cáncer, creo, era unos que vendían en Navidad, creo que la asociación del cáncer, vendían en Navidad, nos pidieron alguna vez un bajo que tuviéramos libre para vender en Navidad. El Club Orense Baloncesto nos dijo: "Tenemos que hacer el estreno para captar, ¿nos puedes dejar el bajo?". Y le cedió el bajo gratuitamente, previo papel autorizándole. Y ellos se tenían que hacer cargo de todo. Es mal, el bajo estaba sin alquilar, estaba sin luz, ellos se tienen que hacer cargo de todo, de la luz, se tienen que hacer cargo del alta, de todo. Y nosotros se lo cedimos gratuitamente. Entonces, la verdad y la historia de fondo es que se lo dejamos gratuitamente para echar una mano. Si usted cree que eso es tráfico de influencias, denúncieme. ¿Quedó claro? Bueno, pues vamos ya con el siguiente turno, que no hablé antes y hablé ahora, y el siguiente turno va a ser para Araujo, ¿no? No, los no adscritos. No hablan de los no adscritos. A continuación es Ruth Reza del BNG. Hola, bo día de novo a todos e a todas. O señor Guede, decirlle que é verdade que nesa memoria xustificativa aparece eso, pero tamén pode ler as memorias xustificativas que presentan as distintas entidades deportivas cando teñen que xustificar as subvencións por concorrencia competitiva. Eles presentan unha memoria das súas actividades e hai moitos clubes que tamén realizan ese tipo de actividades que tamén fai o Club Ourense Baloncesto. E eu non dixen, a ver, non dixemos en ningún momento que non se puidese subvencionar a unha empresa, a unha SAD. Dixemos non pola vía nominativa, que vaya pola vía de concorrencia competitiva como van o resto dos clubes. Despois, decir que é verdade que nós entramos no goberno no ano 2007 e estivemos dende o ano 2007 hasta o ano 2012, que nos marchamos, e sí que fixemos moitas cousas e empezamos despaciño e empezamos facendo cousas. Nada máis entrar, nós reducimos ya a metade a subvención que recibía o Club Ourense Baloncesto, porque era unha barbaridade a cantidade de cartos que recibía por parte do Concello. Preparamos unhas novas bases, fixemos bases e no 2011 xa estaban preparadas as bases para eliminar as subvencións por concorrencia competitiva. Xa estaban preparadas para no 2012, na seguinte temporada, aplicalas. Estaban preparadas. O que pasa é que abandonamos o goberno no ano 2012 e eliminamos as subvencións por concorrencia competitiva que se volveron a retomar agora cos novos orzamentos. Entonces, sí que fixemos cousas e intentamos promocionar o deporte femenino e tamén intentar promocionar o deporte de base. Despois, vostedes o COP descende de categoría e estáselles dando unha subvención de 150.000 euros. E o Partido Popular, no momento en que algún clube, como por exemplo algún clube de xoquei, baixaba de categoría, xa se lle reducía a puntuación. E agora, sin embargo, pois parece que hai que darlle unha subvención nominativa ao COP e non pode ir pola concorrencia competitiva. Sí, sei, no. Dice que pola temporada anterior. Bueno, pois a ver nos novos orzamentos, a ver que supoño que sí que estarán preparando. E despois, que se podería facer con eses 150.000 euros? Porque, mira, o ano pasado houve unha transferencia de crédito para o CMD de 200.000 euros para as canchas dos barrios. Só son 50.000 euros máis do que se lle está dando pola vía nominativa ao COP. Entonces tamén hai que ver en que se invisten os cartos. Fai falta remodelar as zonas das canchas deportivas, podería se facer máis. E nada máis, eso é o que temos que dicir. Dicir que nós ímonos a abster. Non imos a votar en contra, pero ímonos a abster. Gracias. Por ese motivo. Gracias. Gracias. A ver, me hace gracia porque dice, es que ese dinero se podía utilizar en canchas, en cosas más importantes. Sí, pero también cuando estaba el bloque gobernando, lo dijo muy bien el señor Mario Guede, también se podía haber utilizado el dinero que le dabais al bloque en canchas. Y se lo dabais al Club Orense Baloncesto. Y le dabais más dinero. Y dice: No, es que nosotros estamos en el año 2007 y en el 2011 ya lo íbamos a cambiar". O sea, entraron a gobernar el bloque en el 2007. Le estuvieron dando más dinero al Club Orense Baloncesto del que hoy aquí le queremos dar. Y dicen que al cabo de 4 años ya casi lo íbamos a cambiar, que en el 2011 casi lo cambiamos, lo que pasa es que después marchamos del gobierno. Tardaron 5 anos, estuveron dando máis cuartos ao Club Orense Baloncesto que o que vamos dar nós hoxe. É increíble. E despois máis dice: "Sí, pero fíjate, o primeiro ano xa cortamos a mitad". Sí, pero le seguías dando un pastón. Cuando gobernabais le dabais un pastón, e ahora que estáis en la oposición lo criticáis. Tenéis muchísimo morro, de verdad, tenéis muchísimo morro. Bueno, Araujo no va a hacer uso de intervención. ¿Y del PSOE quién? El señor Wilson Gómez. Por cierto, señor Villarino, se quejaba de que yo en los turnos que agotaba mucho tiempo. Estoy esperando por ese plan que tenían para limitar a la... ¿Eh? Soy un cara dura, un jetas, ¿no? Soy un cara dura y un jetas. Y usted es el educado, ¿no? El que habla bien siempre, ¿no? Soy el educado. Usted es el educado, ¿no? Muy bien. Pero ¿no decía usted que iba a poner en marcha algo legal para limitar mis tiempos? Pues a ver, estamos esperando. No está capacitado. Haga usted un certificado de psicólogo de que no estoy capacitado para ser alcalde. Dice que no estoy capacitado para ser alcalde. Emita un certificado de que no estoy capacitado. Vale, lo firma usted, como psicólogo, ¿sí? Lo firma usted, ¿verdad? Como psicólogo. Muy bien. Muy bien, Wilson Jones, cuando quieras. Sí, ya, moi brevemente, porque xa dixen o que defendín a postura do grupo na miña primeira quenda de intervención. Simplemente decir que home, se o club vale cero, non sei por que un grupo inversor privado tenta facerse co control da sociedade. Si fuera unha ruína absoluta, pois non tenía tanto interese. Que valga cero ou non vai depender da auditoría que se faga. Por tanto, non creo que esa auditoría salga que o valor sexa cero. E, en todo caso, xa para rematar, señor alcalde, coa independencia de que legalmente o sexa ou non sexa procedente, a verdade é que hai que guardar un poquiño as formas. E, desde logo, que un alcalde, sexa nome propio, sexa nome dunha sociedade que controla a súa familia, ceda un local a unha entidade do que o propio concello sexa accionista mayoritario, a ver, éticamente pode ser bastante reprobable. No, é igual. É igual. Bueno, dígolle que de aquí en adiante todas as xestións, de logo do Grupo Municipal Socialista, íamos a mirar con lupa toda a xestión que se faga no COB. Xa adianto. Nada máis. Gracias. O sea, me está diciendo que cederle un local gratis al Club de Baloncesto, que sería unha donación, dice que es criticable. Es criticable. Es criticable. Entonces, oye, lo mismo cuando yo a veces cuando hago cosas del concello, a veces voy en mi coche. A veces voy en mi coche. A veces voy en mi coche. Entonces también es criticable, porque estoy haciendo muchas gestiones del concello en mi coche. A veces voy con el coche del concello, otras veces en mi coche. Que, por cierto, el otro día la región criticaba y decía, hasta 6 personas utilizan el coche de alcaldía. Y lo ponía como una crítica. Hombre, debería ser al revés. Estamos aprovechando los recursos. Es decir, en vez de tener uno cada uno, hasta lo compartimos. Lo que tenía que ser una alabanza era una crítica. Bueno, pues algo increíble. Esto igual, le cedemos un local gratuito y me critican. Lo dicho, lo que nos dicen años, no hay buena obra que quede sin castigo. No good deed goes unpunished. Bueno, el siguiente, por favor, nadie más. Votamos, ¿no? Bueno, pues vamos a votar entonces esta subvención por temas deportivos que tienen tres destinatarios, en principio. ¿Votos a favor? Por unanimidad del Pleno. No. No, perdón. Votos a favor de todos menos el BNG. Abstención, 2 abstenciones del BNG. Y votos en contra, ningún voto en contra. Bueno, pues son las 11 de la mañana y ahora empiezan lo que serían las mociones que son debates, que son ya puntos no vinculantes, los anteriores eran puntos vinculantes y estamos ahora con las mociones. En estas mociones, la 8.6 y la 8.8 se van a debatir conjuntamente, con lo cual nos restarían 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mociones de 8, ¿vale? Con lo cual, si son 7 mociones en 5 horas, pues supongo que a las 4 de la tarde, un poco antes, podríamos acabar el pleno, o a lo mejor más allá de las 4 de la tarde, pero por ahí, 4, 4 y pico. Bueno, esperemos que no lleguemos a las 5 de la tarde. Y empezamos ya con las mociones, perdón. Y la primeira sería la 8.3, unha moción del Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa ao mantemento da programación expositiva do Museo Municipal na súa rede da Rúa Lepanto número 6. Vai defender esta moción Ruth Reza do BNG, cando queiras. Hola, bo día de novo a todos e a todas. O pasado venres, 1 de outubro, pechaba as súas portas o Museo Municipal, pechaba as portas a veciñanza. Xa non poderemos entrar para ver unha exposición e os escolares e as escolares tampouco poderán facer unha visita na que, ademais das exposicións, pois coñecían un pouco da historia do Museo Municipal, que tamén é parte da historia de Ourense. Isto segundo a visita dos escolares xa non será posible non só por esta vía de peche das visitas ao Museo Municipal, sino que ademais, dende o Concello de Ourense, a Concellería de Educación estáse cargando a programación educativa tamén para os colexios, ademais de cargarse a UPO. O que resulta realmente asombroso é como o Partido Popular poden nin despeinarse dicindo unha cousa en xaneiro do ano 2020 e facendo o contrario 9 meses despois. Porque, señores do Partido Popular, señoras do Partido Popular, vostedes están no grupo de goberno e teñen responsabilidades de goberno. Aquí acaban de falar con intervencións como membros do grupo de goberno. Entón, para que entraron no goberno municipal? Para que? Para facer o contrario do que dicían hai 9 meses. Hai 9 meses falaban de ataques e desprezos do actual alcalde á cultura da cidade, particularmente a un dos espazos emblemáticos da vida cultural, como é o Museo Municipal situado na Rúa Lepanto. E agora que están no goberno, permiten que se consuman eses ataques. Recoñezan dunha vez por todas que Jácome e o Partido Popular son o mesmo e que é Baltar quen está gobernando na cidade de Ourense. Señoras e señores do Goberno, señoras e señores do PP e Jácome, vostedes terán que explicarnos a razón pola cal cancelan as exposicións do Museo Municipal na súa sede. Saben que desmantelando o Museo Municipal, o sea, que pechando este espazo ás exposicións, nada máis se pode facer nese espazo, porque só se pode dedicar a museo. Entón, o día 1 de outubro, deciden anunciar que van a dedicar o Museo Municipal a que sexa o Museo do Entroido. Na ficha das condicións urbanísticas do Museo Municipal di moi claro, e está por escrito que é como ten que estar, porque xa sabemos que Jácome e Baltar son dados a cambiar edificios de palabra e incluso a desaloxar a alumnado que está facendo cursos da Universidade Popular dunhas instalacións municipais sin ter nada por escrito máis que a propia palabra. Mais neste caso está por escrito. Na ficha de condicións urbanísticas especifica que a parcela da Rúa Lepanto número 8 ten como uso exclusivo de museo municipal. Di que ademais, na letra G relativa ás condicións específicas do inmóvel, di que a alteración ou cambio de algún dos condicionantes ou parámetros especificados na ficha, ben sexan usos, alturas, fondos, edificabilidade ou ocupación ou aquelas outras que establezan nas normas de carácter xeral, supoñe necesariamente unha modificación puntual do documento xeral, é dicir, do propio plan especial. Si agora pechan o Museo Municipal, o que fan é desmantelalo. E a iso é o que a vostedes lles importa, non? Desprogramar a cultura, cancelar calquera manifestación crítica e molesta, porque temos un goberno municipal que o que fai é unha apoloxía da ignorancia. Son os que cancelan a actividade cultural, a actividade educativa deste Concello, son os que manteñen espazos públicos pagados cos cartos de todos e de todas pechados, que eso é un escándalo, que cancelen os espazos culturais que son de todos e de todas e pagados cos cartos de todos e de todas. Como iso non lles chega, pois tamén poñen pedras do camiño a todas aquelas asociacións culturais, pois, que queren facer actividades na rúa. Pois, como xa dixen antes, o día 1 de outubro, o Goberno Municipal anuncia que vai pedir apoio á Diputación e á Xunta para instalar o Museo do Entroido. E no que nos preguntamos dende o BNG, imos ter museos do Entroido cada dous pasos, porque o Museo do Entroido xa está en Xinzo, non sei se ahora veñen a inventar a pólvora. Pero que ademais, co peche do Museo Municipal, vostedes están faltando respecto ás artistas e os artistas e as súas familiares, que donaron unha obra para que formara parte do patrimonio do Concello de Ourense e para que fora de todos os ourensáns e as ourensás. Só vendo que vostede fixo coa estatua do Carrabouzo, señor alcalde, que a trasladou como se se tratara dun saco de escombros sin cuidado algún, e a que dixo que lle ia pasar a estatua chapa e pintura, sen ter un protocolo de actuación ou un acordo material ou cos autores material e intelectual. E decirlle que era unha escultura, non era un dos seus xoguetiños de catro rodas. Dicir que a emenda que presenta o Partido Popular sí que nos parece acaída. Bueno, estamos a favor desa emenda de engádega. Despois seguirei explicando. No, pero, a ver, el BNG no hizo ninguna enmienda. No, faino o Partido Popular. Pero hicisteis una enmienda. De engádega, sí. Una enmienda de engádega. Sí. Vale. Sí, Yo no la tengo. Sí, fixeron unha emenda de engádega, engadiron un punto cuarto para iniciar os trámites precisos para que o Museo Municipal sexa de xeito permanente o Museo de Arte Contemporáneo dos Artistas de Ourense. Vale, tú la tienes, ¿no? Vale. Oye, a mí non me la pasaron, entonces solo la mía. Fue culpa mía, ¿eh? Que non me la pasaron. Culpa mía, pois, bueno, o de non sei, forman parte do grupo culpa mía de mi staff. Nada, fue fallo de mi staff, no pasa nada. Bueno, entonces, ha dicho también que muchos orensanos han donado una obra para que sean todos los orensanos y que de esta forma ya no se puede hacer. Mire usted, la mayoría de las obras que donaron los orensanos al Museo Municipal están guardados en el Museo Municipal y se hacen intercambios, se hacen exposiciones puntuales, con lo cual eso sigue existiendo. No sé por qué ha dicho esa frase, porque es totalmente errada la frase y falaz. Es decir, las obras que donaron los orensanos estaban en el almacén del Museo Municipal y siguen en el almacén. Normalmente no se exponen, porque son muchísimas y solo se expone una pequeña parte. Entonces no sé a qué viene decir eso. ¿Quién ha robado las obras? Siguen estando ahí. Bueno, Laureano Bermejo, de No Escrito. Gracias de nuevo. Esta moción tal cual, yo creo que ya se había hablado en pleno a principios de año y fue un pleno o una moción que había presentado, si no me equivoco, creo que el Partido Popular. Y en su día yo ya dije que en esta moción que sí, que nosotros apoyábamos esta iniciativa y que incluso hablábamos de ampliar las instalaciones de este museo con la casa Nesa que está al lado. Yo creo que un museo, y así habíamos expuesto, un museo no solo es el edificio, un museo es el entorno, es la calle Lepanto, que en este caso es un lugar privilegiado debido a cuenta que está la catedral, la zona turística, muy conocida por todo, la zona de los vinos alrededor. No solo es el edificio, sino que también es el fondo de exposición que tiene. Y hay una cosa muy interesante a tener en cuenta con los museos, que los museos no es algo que se improvise, es decir, un museo tiene que ser un local que vaya creciendo y que vaya adaptándose al tipo de exposiciones que él presenta. Vale. La luminosidad, las características y la dotación de los medios. De momento nada más, gracias. Gracias. A continuación, por favor, es de Ciudadanos, ¿no? Señora Araujo. Gracias, señor alcalde. Ben, si vostedes escoitan o discurso de toma de posesión do alcalde, el xa nos anunciou un pouco naquel discurso, e hai que volver a reeditalo, que el sempre fracasaba en aquilo que emprendía. E o dixo con total sinceridade, non? E sin entrar en outros detalles de as cousas nas que fracasa, porque fracasa en todo o que emprende na cidade, no caso do Museo Municipal empezou por decir que este espacio iba a ser un lugar destinado a usos administrativos. Isto foi o primeiro que alarmou a sociedade de Ourensán cando fixo ese tipo de manifestacións. A continuación, fai uns días, empezaron a, por lo menos a mí me fixeron unha pregunta a través de WhatsApp, que opinaba sobre que fora o espacio dedicado ao Museo do Entroido. Esto de personas próximas ao alcalde que me preguntaron a mí personalmente, non sei se a vostedes, que opinión me merecía esa cuestión. Evidentemente, usos administrativos non lle pode dar o espacio, por o que explicou xa a concellera do BNG. O do Entroido sona pois como a pura improvisación, non? Xa por non entrar en como é o plantexamento, quer dicir, eu con todos os respetos á persoa que organizou a exposición do Entroido, que me merece un respeto persoal, pero é certo que ahora mesmo, desde o punto de vista de unha administración que ten que seguir uns procedementos, tanto desde o punto de vista técnico como desde o punto de vista laboral, que organiza unha exposición alguén e que entre a dirixir espacios expositivos ou que empece a organizar unha concellería como a Concellería de Cultura, cando o alcalde ten secuestrados tanto o persoal da Concellería de Cultura que está neste edificio como o persoal do Museo Municipal, os que non lles permite ter a iniciativa de desenvolver o seu traballo como viña facendo durante anos ou facían ben, pois todo isto é bastante chocante, non? E que entren a funcionar outro tipo de mecanismos como este sistema que ten o alcalde de asesores persoales aos que lles cobra parte do sueldo, según din eles, e que a súa vez fan de concelleiros nas diferentes áreas do concello. Cando non teñen capacidade para a firma, non? Isto é algo que pasa neste Concello tamén. Vale, conto todo isto porque me parece importante saber en que terreno nos movemos. E ahora mesmo, a segunda parte, que me parece tamén unha pirueta política, é que o Partido Popular presente unha engádega á moción que plantexa o Bloque Nacionalista Galego. Aínda que ten sentido o que di a engádega, e desde logo votaremos a favor, pero certo é que o Partido Popular e Democracia Ourensana son goberno e o que deberían é actuar según o que parece que pensan de que o Museo Municipal debería iniciar os trámites precisos para que pase a ser de xeito permanente o Museo de Arte Contemporáneo de Artistas de Ourense e que isto debería no falar en reunións de goberno e non escenificar aquí unha. Nós estamos coa cultura a pesar de que o alcalde está destruindo a cultura, porque basicamente o que pretenderá, supoño, escenificar o Partido Popular esta mañá é que eles están apoiando a cultura a pesar de que o alcalde a está destrozando, non? Eu hoxe puxen esta camiseta en honor ás persoas que están desde fai tempo movéndose precisamente para manifestar as súas inquedanzas e a situación de emerxencia na que se atopa a cidade, de emerxencia cultural, porque nunca noutra nos vimos en unha cidade como Ourense, que era un exemplo de liberdade e de creación artística. É increíble que nos atopemos en esta situación, e en esta situación nos atopamos porque temos a este señor, o que xoga o monopolio coa cidade, que decide un bon día facer algo e o fai a pesares da opinión do resto dos veciños. Pero, de verdade, preguntémoslle ao Partido Popular exactamente cal é o seu papel no goberno municipal. E a mí me encantaría saber que opina o alcalde sobre a emenda de engádega que plantexa o Partido Popular. Este tema discutir ou non, porque vostedes ahora mesmo non perden o tempo en falar cos veciños. O alcalde non ten a necesidade de ir a falar cos veciños do Pino, nin cos veciños da estación de autobuses para escoitalos, non ten tempo para escoitar a ningún colectivo, porque non se presta a falar coa cidadanía e polo que se ve tampouco deben falar entre vostedes. Entonces, isto que vai ser un paripé hasta o final do mandato e non van facer vostedes absolutamente nada. Gustaríame que me aclararan esta situación. Moitas gracias. Gracias. Bueno, ha dicho el señor Araujo que los concejales que tienen que entregarme un dinero, que lo dicen ellos, es falso, lo dijo un concejales, perdón, los personal eventual, lo dijo un personal eventual y la jueza no le dio crédito. Con lo cual, por favor, cuando dé información déla correctamente, no cuente mentiras. A continuación va a hablar Sonia Ogando, del Partido Popular. Buenos días de nuevo. Es cuanto menos curioso que en la exposición de motivos de esta importante moción, que ahora es Ruth la que me da protagonismo a mí, el bloque me nombre más a mí y al Partido Popular que al edil que ostenta las competencias en materia cultural, don Gonzalo Pérez Jácome, y que es el único responsable de la situación de la cultura en esta ciudad. Estamos ante un tema que ya debatimos el 8 de enero, 10 meses después de que el Partido Popular presentara una moción en idéntico sentido y que yo misma defendí. Y es bastante evidente que lo que el Bloque y el Partido Socialista buscan realmente es que mi grupo, que siempre ha defendido, defiende y defenderá la cultura en esta ciudad, caiga en algún tipo de contradicción ahora que volvemos a ser parte del Gobierno. O quizás lo que busquen también sea erosionar el grupo de gobierno. Pues les voy a dar una mala noticia, ni una cosa ni la otra. El BNG, Ruth, nos culpa a nosotros de una decisión unilateral del señor Jácome, a la que nos hemos opuesto siempre. Y nos dice que, como también estamos en el Gobierno, es nuestra responsabilidad. Pues mire, no. Ustedes, el Bloque, que frecuentan y han frecuentado con asiduidad cogobiernos o gobiernos de coalición con el Partido Socialista en ayuntamientos, diputaciones y hasta en la Xunta, porque así lo hicieron saber su día en el Gobierno autonómico, de que no todas las posiciones políticas de uno de los socios de Gobierno son compartidos por el otro. Creo que además no es necesario que hagamos aquí uso de la hemeroteca, ¿verdad? Pongo otro ejemplo por si se entiende mejor. Constantemente nos dicen que Pérez Jácome es alcalde gracias a nosotros y por ello nos responsabilizan de sus decisiones. Yo estoy convencida de que, a pesar que don Pedro Sánchez es presidente gracias a ustedes, doña Ruth, no se hacen ustedes responsables de todas las decisiones del Gobierno central. Es evidente que cuando existe una coalición de gobierno se unen dos sensibilidades diferentes y en ocasiones con puntos de vista totalmente opuestos. El objetivo debe ser siempre buscar puntos de acuerdo y llegar a un consenso. Y esto lo saben bien por experiencia propia el Partido Socialista y el Bloque. Pues bien, lo voy a volver a decir para que nadie le quede ninguna duda. En lo que respecta al Museo Municipal, no nos movemos un ápice de nuestra postura. Es necesario, y yo diría incluso imprescindible, que se mantenga este espacio expositivo, que es un referente museístico, provincial, nacional e internacional. Y se requiere además de un impulso a su actividad, permitiendo programaciones culturales, aumentando la promoción municipal del mismo y apoyando al extraordinario equipo del museo. Un equipo liderado actualmente por doña Eva Torres, a quien desde aquí quiero trasladar mi más profundo y sincero agradecimiento de todo el Grupo Popular por su trabajo, esfuerzo y dedicación a lo largo de todos estos años. Y puesto que los puntos de acuerdo con el Bloque que trae este pleno en esta moción son exactamente los mismos que desde mi grupo ya presentamos y que yo misma defendí, no podemos sino apoyarlos y mejorarlos. Por ello, hemos propuesto una enmienda para añadir la petición de iniciar los trámites precisos para que el actual Museo Municipal se convierta de modo permanente en el Museo de Arte Contemporáneo de los Artistas de Ourense. Un museo de arte contemporáneo que ponga en valor las más de 1.300 obras, entre las que se encuentran óleos, esculturas, pinturas y grabados de distintos estilos y épocas, y que son paradigma del talento artístico de ourensanos y ourensanas a lo largo del último siglo. Consideramos que un cambio de denominación y una mayor atención a las necesidades del centro expositivo por parte del Gobierno local potenciará su visibilidad. Gracias por aceptar mi enmienda. Por descontado, estamos a favor del mantenimiento de su actividad expositiva, de la ampliación de su oferta y de la adquisición de la contigua Casa das Cadeas. Muchas gracias. Gracias, Sonia Ogando. Y a continuación va a hablar del Partido Socialista la concelleira Rosa Martínez, que en principio digo que en principio apoya la línea del señor Caballero Santiago en este tema que tienen de ahora las elecciones, aunque el otro día manifestó su apoyo en las redes sociales al otro candidato. Cuando quiera. ¿De mí? Sí. ¿Pero usted qué dice? Pues mandaron una captura de pantalla donde le habías dado un me gusta al otro candidato. Bos días. O señor alcalde non debe ter que facer para estar nas redes sociales. Eu non, No, eu non me dedico. Dije me lo mandaron, eh? Bueno, bos días. Alcalde, concelleiros e concelleiras, mos bos días. Que cuidado, eh? Volvo vir outra vez neste mesmo ano 2021 unha moción na defensa do mantemento da programación expositiva do Museo Municipal, na súa actual sede da Rúa de Lepanto. Vostedes, señores do BNG, na moción colocaron que era o número 6, aclárolle que é o número 8, da que na fachada figura os números o 6 e o 8. Hoxe creo que Ru corrixiu no o expoñer aquí a exposición de motivos da moción. Non pode estar máis acaída esta moción, xa que o pasado 9 de setembro os cidadáns desta urbe de Galicia, a terceira en número de población, levantámonos con unha desas xenialidades que ten o noso rexidor, esas ideas eureka que lle veñen ás mañás ao levantarse, o peche do actual Museo Municipal na súa actual dirección do casco histórico. Este museo atópase, como ben dixen, no casco histórico da cidade, moi preto da Catedral de San Martiño, é un edificio renacentista e histórico, está rehabilitado e dita reforma tivo a finalidade desa adaptación ao uso ao que está sendo dedicado hasta fai poucos días, hasta venres pasado, como Museo Municipal. Era coñecida como a Casa de Méndez e Montoto, foi inaugurado en 1987, ten distintas salas, nas dúas primeiras plantas acolle exposicións temporais, fundamentalmente, e no terceiro andar atópase grabados de Xulio Prieto Nespereira. A súa apertura tivo exclusivamente uns fins artísticos. Como lles estou describindo, alberga coleccións de arte do Concello de Ourense, constituídas fundamentalmente por pinturas e escultura galega contemporánea. Nel podíamos ver hasta o 1 de outubro exposicións permanentes e temporais. Conta cunhos fondos ao rededor de 1.300, exactamente 1.342, obras de arte de pintores ourensanos, óleos, esculturas, debuxos, fotografías, gravados, de épocas modernas e contemporáneas, fundamentalmente. Obras depositadas e custodiadas cun control diario de humidade relativa de temperatura, xa que son as testemunhas da nosa historia e do que aquí aconteceu. Estas obras son somentes e teñen gran calidad artística, senón que, ademais, teñen un gran valor económico e dan resposta aos acordos da vida municipal da nosa cidade. Non son doazos soamente, tamén hai inversión e xestión política durante os últimos anos. Entre as xoias que podemos atopar formando parte deste museo, temos obras de Prego de Oliver, Prieto Nespereira, Cándido Fernández Mazas, Xaime Quesada, Antonio Quesada, Carlos Velo, etc., etc., etc. De moitos máis, ata chegar a esas 1.300 obras que atopamos almacenadas nos depósitos do museo. Non sei se sabe o señor alcalde que o 3,5% do PIB responde deste noso país é cultural e que dá emprego a máis de 700.000 persoas que, posiblemente, traballan para este sector cultural. E temos un museo municipal atendido por un escaso personal, como ben dixeron algún compañeiro máis. Nada máis que temos dúas persoas oficiales de mantenemento do Museo Municipal que son multiusos, fan un pouco de todo. Son recepcionistas, limpan o recinto, axeitan as paredes, coidan as obras e fan o mantemento do edificio con unha bolseira que ademais ven da Concellería de Cultura de cando en vez. É unha directora que atende a catro espacios expositivos: a Sala Expositiva Ángel Valente, o Museo Municipal, o Belén de Arturo Baltar e o Claustro de San Francisco. Xa máis non se pode pedir, como ben dixo a señora Sonia Ogando. É increíble que se sostivese este espacio con tan pouco persoal e creo que temos que agradecer ao seu personal a dedicación e o esforzo destes últimos anos. Por certo, lévase reclamando conserxes para ali e tamén un administrativo e a resposta do goberno municipal non é eso, é pechar o actual espacio cultural. Na anterior vez que houbo esta moción, a pleno, e a comenzos de ano, como ben nos recordaron, dicía a actual concelleira de Urbanismo, señora Sonia Ogando, do Partido Popular, que pregaba que se iniciaran os trámites necesarios para a adquisición do inmoble anexo, para dinamizalo con actividades, para nenos, unha biblioteca, salas de proyeccións, conferencias e outras cousas, nos falaba, que era unha maneira e un xeito de dinamizar este espacio, da man de novas tecnoloxías, e recordábanos que había moito traballo feito que non se podía perder e moito traballo por facer, que só se necesitaban dúas cousas, vontade política e interés. A miña pregunta é clara, señora Sonia Ogando, onde queda esta vontade política con este peche das actuales instalacións e ese interés que vostede nos decía? Tamén nos recordaba vostede que o Concello gastara moito diñeiro no inmueble que está ao carón, o anexo, o museo, por obras que se tiñan feito ali, obras de urxencia e que foran a cargo do Concello de Ourense. E vostede plantexaba de traer eses gastos na adquisición dese novo espazo. Onde quedan nestes intres? Estou acabando. Mudaron vostedes, é a pregunta, que lles fixo ou que houbo detrás para que mudaran? Donde queda ese pacto de goberno que ustedes fixeron apoiando a cultura, según din a ustedes? Bueno, antes de rematar esta primeira quenda, No, xa rematou, xa Sí, bueno, xa sei que está, déixeme rematar, que usted empezou con tonterías que non viñan No, xa a conta rematou. aquí. O Grupo Municipal Socialista, como non pode ser de outra xeito, apoia a cultura porque considera que é un piar moi importante para a nosa sociedade. As sociedades cultas son as sociedades libres, críticas, que non se deixan dominar, que pensan por si sí mesmas. Na segunda quenda direi máis cousas sobre esta moción. Moitas grazas. Bien, vamos a ver qué tienen que decir en la segunda. A ver, vamos ya con la segunda. Ruth, no. Ruth Trez, a ver. En la segunda, ¿qué vas a decir? Que no te repitas, ¿eh? Bo día, de novo a todos e a todas. Dende o Bloque Nacionalista Galego decidimos traer esta moción a pleno porque o actual grupo de goberno, Partido Popular Jácome, porque é o grupo de goberno que temos, acaba de consumar o desmantelamento do Museo Municipal. E unha cousa é o que se di e outra o que se fai. E vostedes din que apoian a cultura, o cal me parece moi ben que apoien a cultura, pero unha cousa é o que se di e outra o que se fan. E o que están facendo, din que apoian a cultura, pero o que están facendo é apoiando ao alcalde e non están apoiando a cultura. Entonces, que vostedes apoian ao alcalde e que morra a cultura. E o que está acontecendo neste pleno con este debate do Museo Municipal é unha mostra do tipo de goberno que temos. Non se entera un do que fai o outro, non se poñen de acordo, un ten unha ocorrencia, outro ten outra ocorrencia, póñense de acordo, porque calquer día danos un ataque ao corazón dos sustos que nos meten. Claro, entonces póñanse de acordo. No Bloque Nacionalista Galego sempre o tivemos claro, seguimos a telo claro. Si algo que hai que facer no Museo Municipal é potencialo, amplialo, adquirir a Casa das Cadeas, que estea aberto os intercambios con outros museos, que a eso sigue aberto, e a investigación, e que poida ser un museo para visitar e para gozar do que hai dentro del, que para eso son os museos, porque por definición son institucións cuxa finalidade é a adquisición, conservación, estudio e exposición ao público dos obxectos de interese cultural. Polo tanto, non debería estar pechado, non é normal que un museo teña pechadas as súas salas expositivas. E ademais é que vostedes sempre din que cando pechan que o fan para mellorar, e en realidade non melloran nada. E teñeno demostrado pechando o auditorio, as artes escénicas, pechando a Muiñeira para un centro de inteligencia artificial que non sabemos o que hai aí, que se desmantelou, teño demostrado eliminar a UPO, que iban traer, non sei o que iban traer da UPO, bueno, iban mellorar moitísimo. Non, elimínana. Eso é o que fan. E o que están convertindo Ourense é nun deserto cultural. Eu non sei se vostedes coñecen un mito exipcio no que cando unha persoa morría colocábase nunha balanza un corazón e no outro lado da balanza colocábase unha pluma e chamábase a este acto a unha bestia e tamén se chamaba a Osiris e tamén se chamaba a 42 persoas que ian facer como unha especie de xulgamento de análise de ata que punto esa persoa ía a bestia ou ía a Osiris. Nesa mitoloxía, as 42 persoas representaban as 42 provincias de Exipto. E o que nos ven a dicir é que nese xulgamento xa non vale o que eu fago para min, ou o que cada un fai para sí, senón que o que importa é que un aporta ao social, o que importa é o que un lle aporta ao outro. Vostede, como alcalde, señor Jácome, e vostedes, señores do Partido e señoras do Partido Popular, como membros do grupo de goberno, que é o que aportaron á sociedade dende este goberno municipal? Desmantelaron o auditorio, a Muiñeira, todo o ciclo festivo, a actividade cultural, a banda de música, a Fito, Corpo Terra, o Pórtico do Paraíso, a UPO, o modelo termal de Ourense, pechan a OMIC, os viveiros de empresa, e agora, para acabar de encher o vaso, que isto xa o remate, desmantelan o Museo Municipal, cando o que hai que facer é potencialo. Cambien de rumbo, porque así, deste xeito, non imos a ningún sitio. Moitas grazas. Gracias. Por favor, a continuación los no adscritos. Ni nadie de los no adscritos, ¿verdad? A continuación, Pepe Araujo, de Ciudadanos. Doña Sonia Ogando puxo vostede hoxe un moi mal exemplo aquí, cando falaba do BNG e do Goberno Central, porque o BNG apoiou ao Goberno Central no seu inicio, pero non goberna co Partido Socialista. E vostedes están a gobernar con Jácome. E eu sei que vostede, bueno, calquera de vostedes teñen un papelón en ese sentido. Pero o que me gustaría era que nos aclarara que vai a pasar se si vostedes teñen tan claro que o Museo Municipal ten que ir por onde acaba vostede no seu discurso de decir que ten que ir, que nos digan que vai a pasar, como van a articular esa fórmula para o Museo Municipal, porque hoxe está pechado, mañá está pechado, estará pechado. Díganos exactamente, demóstrenos con feitos que son capaces vostedes de cambiarlle o rumbo á cidade, porque o que acaba de decir doña Ruth Reza que se queda corto. No ámbito cultural, a xente está frustrada porque non entende como pode haber unha persoa, un Terminator como alcalde que vaya destruindo absolutamente todo o que a cidade lle levou un montón de anos construir. Eu, por lo menos, percibín esa frustración outro día nas portas do Museo Municipal ante un montón de veciños e de veciñas que se achegaron ali e de artistas que durante anos utilizaron un espacio expositivo, que teñen moitísimos recordos e diron moito a esta cidade ou aportáronlle moito a esta cidade e non entenden como pode unha persoa como don Gonzalo Pérez Jácome estar donde está. Gracias a vostedes, e como poden permitirlle vostedes que este home siga con esa teima de destruílo absolutamente todo. Entonces, eu cómprolle o discurso doña Sonia Ogando si vostede me explica a continuación exactamente como vai a proceder o goberno municipal con respecto a esta cuestión. Moitas gracias. Muchas gracias. A continuación, por favor, es Sonia Ogando del Partido Popular y luego Rosa Martínez del PSOE. No han dicho nada nuevo en la segunda intervención, pero bueno, a ver, Sonia, si está nuevo. El Partido Popular siempre ha defendido, defiende y defenderá la cultura en esta ciudad. Perdón. Porque una ciudad sin sensibilidad artística y que convierte la cultura de modo exclusivo en un bien de mercado es una sociedad sin futuro. Como Administración, además, es nuestra obligación garantizar el acceso a la participación cultural de los ciudadanos, pues es su derecho, un derecho humano, artículo 27.1 de la Declaración Universal de Derechos Humanos, un derecho constitucional y un derecho estatutario. Y porque, como es una obligación moral de este Ayuntamiento proteger, visibilizar y promocionar el legado de las grandes figuras artísticas que ha dado Ourense a lo largo de la historia reciente. Por eso solicitamos al actual concejal de Cultura, el señor Pérez Jácome, que dé marcha atrás en sus pretensiones de cerrar el Museo Municipal, pues son además falaces muchas de las afirmaciones que realiza para autojustificarse. La calle Lepanto es una de las calles más concurridas y transitadas de Ourense por ciudadanos y turistas. Lo es, entre otras cosas, porque a través de ella se llega al centro de uno de los conjuntos histórico-artísticos más importantes de Galicia, nuestro casco histórico, y a uno de los edificios más emblemáticos conocidos y visitados, como es nuestra catedral. Afirma que son apenas 47 personas diarias las que visitan el museo. 47 personas que, multiplicadas por 313 días, pues los lunes está cerrado, implican en torno a 15.000 personas que pisan el museo al año, casi un 15% de la población de la ciudad. Imagínense cuántas podrían ser si la Concejalía de Cultura permitiese programación y si se implicase en su promoción al menos la mitad de lo que se ha implicado en promocionar la exposición de trajes del Entroido en la Sala Valente. Solo con ese esfuerzo bastaría para mejorar las cifras. El museo lleva sin programar desde enero y sin cambiar la exposición por orden del señor Jácome, y es incomprensible. Nos preguntamos cuál es la alternativa. ¿Pretende dejar vacío el edificio? Porque recordemos que la letra G de la ficha de la técnica urbanística del Museo Municipal señala, de forma clara, que no se pueden cambiar los usos ni la ocupación del mismo, que está destinado de forma exclusiva a la actividad museística. Tampoco se pueden hacer obras ni alteraciones de ningún tipo en el espacio. Obras que sí sería obligatorio hacer en la Sala Valente para poder exponer allí cuadros y grabados, tapiando ventanas y eliminando la luz natural porque afecta negativamente a las obras pictóricas, como dijo mi compañero Laureano Bermejo. No tiene ningún sentido. Y por supuesto que el Entroido es una parte importante de nuestro patrimonio cultural inmaterial. Pero ya existe un Museo Galego do Entroido, con todos los trajes tradicionales existentes en Ourense, que es referencia a nivel ourensano y gallego y que está solo a 25 minutos de coche de aquí. Está en Xinzo de Limia y no tiene sentido duplicar un espacio ya existente de forma permanente, por capricho y con el único objetivo de justificar un cierre injusto y que nadie comprende. Hablamos del Museo Municipal que ha llegado a exponer obras de Sorolla, Chillida, Picasso o del grupo artístico Riverside londinense y que no se merece este desprecio ni este trato. Merece recuperar todo su esplendor. Y por mucho que formemos parte de este cogobierno, nunca nos encontrarán en el camino de desmantelar culturalmente esta ciudad. Nunca. Ruth, Rosa, señor Araujo y resto de concejales y ciudadanos, lo que haremos y haremos todo lo que esté en nuestra mano para impedirlo, intentando consensuar con nuestro socio de gobierno el mantenimiento de esta inigualable joya cultural. Gracias. Sí, muchas gracias. Por favor, a continuación es Rosa Martínez del PSOE. Cuando quiera, Rosa Martínez. Bos días de novo. Imos analizar polo miúdo outro tema que sempre nos di vostede, señor alcalde, cuxo non lle escoitei. O medible non é opinable. Estas son as súas palabras textuais do actual rexidor. E por iso vou no rebatir con datos. Son o número de visitantes ao Museo Municipal durante este ano de pandemia, sin ningún tipo de publicidade, ningún tipo de difusión, e máis, sin programación de ningún tipo, porque vostede a cancelou, claro, por suposto. Desde xaneiro ata o día de peche, pasaron por o que é o Museo Municipal 10.233 visitantes. O mellor, se chegásemos a rematar o ano, acadaríamos as 15.000 persoas. Unha cantidade fantástica da que todos deberíamos de arreglar por tratarse dun espacio, dun ano de crise sanitaria e dun ano no que, como ben dixen, sin publicidade deste espacio museístico da nosa cidade. Pero imos seguir cas cifras de visitantes. No ano 2020, ano de epidemia, ano de estado de alarma inesperado neste país, en todo o mundo, por suposto, no que tuvemos un confinamento nas nosas casas de 3 meses. O Museo Municipal de Ourense é un dos primeiros en retomar a súa actividade de toda Galicia, abrindo as súas portas con protocolos necesarios establecidos por a Xunta de Galicia, como non podía ser de outro xeito, en cada momento. A pesar desas circunstancias particulares e distintas que vive o noso país, e, por suposto, cunha nova normalidade, comenzan a vir os visitantes de novo a este espacio cultural. Iso sí, con medo, con descoñecemento, con esa nova normalidade, a pesar desas características tan novas e distintas para todos nós, as visitas contabilízanse en 4.628, casi 5.000. Ano de pandemia, epidemia e 3 meses nas casas. Que demostra isto? Pois que a localización do Museo Municipal nunha das rúas máis visitadas da cidade, tanto por os ourensanos como por os turistas que se achegan a esta vela áurea, como se refería Otero Pedrayo, á cidade de Ourense, é adecuada. Indica que estamos nun enclave histórico indiscutible, paso da visita pa a Catedral de San Martiño e para a Capela do Santo Cristo, formado por un conxunto arquitectónico sin parangón. Digno de que noutros momentos da nosa historia se consideraba a cidade de Ourense, ou sexa, Atenas de Galicia. Sen estas estatísticas dos visitantes ao Museo Municipal son ínfimas por vostede, xa sei que sí, recordarlle que foron nun momento en que a xente non saía das súas casas, os que o facían con medo, para non visitar espacios pechados, por suposto, como era o Museo Municipal da cidade de Ourense, da nosa cidade. Foi un dos espacios máis visitados e isto todo aconteceu sen ningún tipo de difusión por parte deste goberno municipal, ningún atractivo publicitario. Pero imos facilitar máis datos estatísticos os anos anteriores á pandemia, cando se facía programación de exposicións temporais no Museo Municipal, achegábanse máis de 20 exposicións distintas anuais, vale? Entre as tres salas, e acadábanse aproximadamente uns 30.000 visitantes ao ano. Entre as tres salas. Entre as tres salas, claro, o espacio son tres plantas, perdón, tres plantas. E todo isto non está inventado por min, señor alcalde. Recólleno a prensa, dices anos. A prensa local faise eco destes datos. Animo a que lea. Vostede, dende que chegou a esta cadeira, só busca rematar coa cultura. Nada máis chegar, anunciounos que a sala expositiva na Rúa do Paseo José Ángel Valente, o noso poeta máis universal, iba a cambiar a súa función, iba a colocar ali despachos. Logo, pretendeu co Museo Municipal, que tamén se lle parou hasta ahora, 1 de outubro. Entregou o Festival de Cine á Diputación, pechou a UPO, como todo o mundo sabe, outras oficinas do MI, as termas, etc. etc. Isto por enumerar algunha desas xenalidades das que ten vostede nada máis levantarse. Esas ideas eureka que nos vende vostede nos seus vídeos. Entón, que fan ustedes, señores do PP, para parar isto, para aguantar estas tropelías da cultura á nosa cidade? A súa portavoz do PP, perdón, estou rematando, anunciounos que no seu pacto que era un pacto blindado á cultura. Eso estamos vendo que non. Agora se están dicindo que recule o señor alcalde. A ver se recula. Bueno, estamos os ciudadanos, estou rematando, vendo que é o PP o partido culpable. Estános dicindo que nos están dicindo? Pois que non lles cae a cara de vergoña, porque, por suposto, o Partido Popular tería que ter menos cara e máis vergoña. Hoxe, señores do PP, intentan poñer... Bueno, vamos a votar a favor da moción. Non me deixa rematar? Sí, pero bueno, pois veña, non me deixa rematar. Bueno, porque chichiña... Vaya democracia. No, a democracia que marcan ustedes co reglamento, señora. O sea, cumplir o estipulado é faltar a democracia. É increíble. Bueno, é increíble. O sea, que pódese falar fora do turno. Eso é, que sería o demócrata é falar fora do turno según o PSOE. Bueno, pois eu que non interviñen na primeira moción ni na primeira e na segunda, vou dicir algunhas cousas ao respecto. Primeiro, a do bloque, a concelleira do bloque, dixo Ruth Reza, dice: "Estamos nun auténtico deserto cultural. Ourense ahora mismo é un deserto cultural". Por favor, neste deserto, a todos os que oigan eso, deserto cultural, recordarlle, que non o olviden, que o 14 de outubro actúa Ara Malikian e que todavía quedan entradas. Eh? Es importante decirlo, eh? Vale. En ese desierto cultural que actúa Ara Malikian y todavía quedan entradas y que es una actuación donde realmente lo bueno, la gente lo que gusta, pues realmente pagan por ello. Bueno, pues por unos datos simplemente. Decía Rosa Martínez que lleva el Museo Municipal, dijo varias incongruencias. Por un lado dijeron que las obras que hay en el Museo Municipal son maravillosas. No lo dije yo, lo dijeron ellas. Dijeron ustedes que el Museo Municipal tiene obras en el almacén que son maravillosas y no lo voy a cuestionar. Obras maravillosas. Y luego dijeron: "Este año expusimos en el Museo Municipal, pero claro, sin ningún tipo de prorrogación e aún así", es decir, estaba diciendo, a pesar do que puxemos non valía pa moito, aún así hubo 10.200 visitantes, a pesar de que no hicimos ninguna obra vino de fuera. Es decir, ¿sabes qué obras pusieron? Pusieron las que había en el almacén, que tú dijiste que eran maravillosas, pero luego dijiste, poniendo, claro, al final te saltó te habló el subconsciente. Te habló el subconsciente, dijiste, al final, poñendo o que había en almacén, porque non había outra cousa, inda así tuvemos 10.000 obras. É dicir, diciendo, poñendo isto, que non valía pa moita cousa, inda así tuvemos 10.000. Mira gente como te traicionou el subconsciente. Pois efectivamente, se puxeron obras del almacén que, desde luego, sí que tienen su valor. Bien, yo voy a decir una cosa, lo medible no es opinable, efectivamente. Me hace gracia cuando se utiliza esta falacia, que es la falacia de, a la hora de comparar cosas, comparas sumas muchas cosas de un lado y luego comparas con datos parciales de otro, ¿no? Por ejemplo, esto lo hacían muchas veces, les hace muchas veces, por ejemplo, recuerdo una vez Ourense en Común, una actuación de la banda de música, hablando, y decía: "La banda de música tiene muy pocos visitantes". Y dice: "Sí, pero si sumas las de todas las semanas y todos los años, te salen en miles". "No, claro. Y las ventas de Holper, si las sumas todos los años, te superan a lo mejor las del Corte Inglés en una hora". Claro, las ventas de Holper en un año superan al Corte Inglés en una hora. A lo mejor, ¿no? A veces si haces esos datos comparistas, pues esto es igual. Pero vamos al dato. 10.000 visitantes al día. ¿Sabes cuántos son de media? Porque yo fui allí a ver los datos como tú. Y estuve el último día, la última hora. Ese último día tuvieron 40 y pico. Pero la media era de 36 al día. 36 visitantes al día al Museo Municipal. El Museo Municipal, 36. Pero de esos 36 salen a la hora más o menos a 5 la hora. 5 visitantes por hora. Muchísimo menos que cualquier cafetería de Orense. Van 5 personas a la hora. Pero ojo, gratis. Si tienen que pagar 1 euro, no va ni la mitad. Si tienen que pagar 1 euro, no van 36 al día, a lo mejor van 5. Entonces yo creo que aquí el problema que tenemos ustedes es que tienen un problema de dogmas. Es decir, resulta que nosotros si tenemos que agrupar escuelas, porque no hay niños o hay pocos niños, se agrupan escuelas, nadie se arregla las vestiduras. Resulta que hay especialidades aquí en Orense que no tenemos, tenemos que ir a Vigo. Y vamos a Vigo porque no se pueden tener especialidades en cada lugar. Y resulta que vamos a Vigo o a Santiago. Las especialidades médicas también se agrupan. Se agrupan las especialidades médicas. Y resulta que, si se cierra un museo, ahí no se pueden agrupar, a pesar de que no haya gente. Yo creo que hay un problema realmente de dictadura, lo tienen ustedes. La gente no quiere ir. A la gente le damos libertad y la gente va muy poco al museo. ¿Por qué? Porque no quiere ir. Luego ustedes lo mantienen con frases como este tipo. Dicen ustedes, dice el PP que tiene referencia internacional, pero si ni siquiera es nacional, hombre, si nadie lo conoce más allá del Padornelo, ¿quién va a conocer al Museo de Orense? Hombre, seamos realistas, porque si no somos realistas no podemos competir en el mercado. No podemos ir con un equipo de regional preferente competir con Real Madrid. Entonces, tenemos el Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona, Museo del Prado, Museo Thyssen, Ciudad de las Artes y Ciencias de Valencia, Museo Guggenheim de Bilbao, Museo Nacional de Centro de Arte Reina Sofía, Museo Soraya, Fundación César Manrique Lanzarote, Teatro Museo Dalí Figueras, Museo Arqueológico Nacional de Madrid, el top 10 de España. El de Orense no está en el top 100. Entonces, ¿qué ocurre? Ocurre que creo que ustedes quieren que la gente vaya donde no quiere ir. Los orensanos estaríamos encantados, todos, en ir a un museo de élite. Todos aquí estaríamos encantados. Sería maravilloso ir a un museo de élite. Pero el problema es que un museo de élite cuesta mucha pasta. Y no creo que nosotros estemos para poner el dinero e intentar competir con los grandes. Y los ciudadanos de Orense no quieren ir a un museo que no sea de élite. Entonces, ¿qué ocurre? Alguno cae por allí, algún turista y un orensano. Por eso son estos datos. Antes de la pandemia iban en torno a 90, iban en torno a un poquito más, iban en torno a 90, muchísimo, menos aún que la exposición que tuvimos nosotros en la Sala Valente del Entroido. Entonces, el problema es que ustedes quieren que vaya al auditorio gente cuando no quieren ir. La gente no quiere ir. Dejen a la gente en paz, que elijan. Ustedes no creen en la libertad. Yo creo en la libertad, pero ustedes tratan al museo como un templo. Un templo, si hay poca gente, no se cierra, porque es un templo, cuesta cerrarlo. Cierran alguna ermita, en alguna aldea, las ermitas están cerradas, se abren a lo mejor en una festividad, pero normalmente las iglesias de las parroquias no se cierran, permanecen vivas. Y ustedes quieren que el Museo Municipal sea como una iglesia. Y no, nosotros lo que hacemos es, como hay dos y tiene muy poca gente, tenemos que agrupar. No creo que esto sea un sacrilegio. Ustedes lo ven como algo religioso, como un sacrilegio. Y nosotros lo que hacemos es simplemente agrupar para que tenga más vida. Y nada más. El problema es que ustedes no creen en la libertad. La gente no quiere ir al Museo Municipal de Orense. Lo promociones o no, no quiere ir porque los datos están ahí. Si no quieren ir, ¿qué queréis? ¿Cogerlos en la Plaza Mayor y meterlos a la fuerza? ¿Queréis que hagamos eso? Llamemos a los antidisturbios y metan a la gente dentro del Museo Municipal. Es lo que queréis. Bueno, vamos a votar. Se acepta, entendemos, la enmienda del BNG. Un gran discurso, Villarino, tiene razón. Se acepta la enmienda del BNG, perdona, del PP. Aceptan la enmienda del PP y vamos a votar la moción con la enmienda. ¿Votos a favor? Todos a favor, menos Democracia Ourensana. ¿Votos en contra? 2. Y Telmo, que está ausente, no vota. 2 votos en contra. Pasamos a la siguiente moción, que es la moción 8.4, que es una moción de Ciudadanos relativa a creación dun Consello Municipal de Turismo, y la va a defender el señor Pepe Araujo. Fui breve, ¿no? Bueno, contando hasta 5, para non entrar yo trapo ao alcalde sobre o último discurso Terminator que acaba de facer, intentando trasladar unha moción en positivo, o que o Grupo Municipal de Ciudadanos trae hoxe aquí a este pleno é a petición, se o ten a ben o Goberno Municipal e os compañeros da corporación, a creación dun Consello Municipal de Turismo. Esta cuestión plantexada sería, pois, crear un espacio donde poder darlle a voz a todos os axentes implicados, todas as persoas e entidades que ahora mesmo están traballando en torno ao turismo da nosa cidade. O Concello ten o seu papel fundamental, pero logo hai un montón de empresas, de colectivos empresariales, de colectivos veciñais, de empresas especializadas, de particulares que fixeron inversións ou que se plantexan facer inversións na nosa cidade en materia turística. E o certo é que os datos son esperanzadores, polo menos o que nos trasladan desde a Oficina de Turismo en canto ao número de visitantes nun ano como o 2021, coas particularidades que tivo este ano 2021 e as que tivo o ano 2020, o número de visitantes que tuvo esta cidade, pois a verdade é que é algo esperanzador. É algo que parece que deixa entrever que no futuro pode haber un desenvolvemento económico da cidade en materia turística en base a eses datos. Ourense é un destino atractivo, a pesar das particularidades deste momento. Temos unha cidade con un entorno natural envidiable, non? E eu penso que temos que fomentar o turismo de calidade. Un turismo de calidade que convirta a cidade nun referente. Na seguinte moción que eu mesmo lles vou a plantexar a esta corporación, pois traballamos tamén na mesma línea de buscar referencias en determinados momentos do ano para que a cidade sexa para Galicia precisamente un lugar atractivo para que nos visiten, igual que nos visitamos outros lugares en diferentes épocas do ano. A maiores dese espacio que o Consello Municipal de Deportes, solicitamos tamén que Ourense, se ten a ben, que se sume á rede de cidades de congresos, que é outra das actividades turísticas que ahora mesmo dá tan bons froitos ás cidades que se están sumando a este tipo de eventos, non? Unha cidade con as características que ten Ourense, con espacios como este auditorio, con diferentes salas, pero tamén está Expo Ourense, está o edificio da Deputación, o edificio Simeón, pero tamén hai un montón de lugares na cidade que ben poderían ser utilizados para centrar a cidade como unha cidade de turismo de congresos. Así que non me vou a estender moito máis, simplemente lles pido a súa colaboración. Eu outro día tiven a oportunidade de estar na constitución do Consello Municipal de Servicios Sociais, que presidiu a concelleira doña Eugenia, e o que percibín en aquel momento alí, que todas as persoas de todas as entidades que participaban, máis as que se pediron sumar para participar, son veciños e veciñas de Ourense que teñen moitísimo que aportar, que está moi ben escoitar aqueles que gobernan, e en ese sentido, con ese mesmo espírito, me gustaría que se iniciara un Consello Municipal de Turismo. Moitas gracias. Gracias, señor Aroujo. Turno non adscritos, Laureano Bermejo. Vale, muchas gracias. No puedo estar más de acuerdo con la moción. Simplemente un pequeño aporte, no sé si me permites, Pepe. Yo ahí añadiría un turismo inclusivo. Hay datos y cifras acerca de los 4 millones de discapacitados que hay en toda España, pero hay una cifra que es interesante, que habla que 7 millones de personas eligen el destino turístico según las adaptaciones que tengan lugar de destino. Entonces, para nosotros, o para mi modo de entender, sería un servicio a mayores el que podría dotar Ourense como fin turístico para personas con discapacidades. Sería un turismo inclusivo y donde tendríamos que potenciar de alguna manera y dar información actualizada y veraz de, por ejemplo, los restaurantes que sean para celíacos, restaurantes que cumplan las normativas, que sí es cierto que las tienen que cumplir casi todos, pero de alguna manera potenciar todas estas empresas que han hecho un desembolso económico importante para adaptarse y de esta manera potenciarlas un poquito más. Nada más, gracias. Gracias, Laureano. Turno pro BNG. Interven. Bo día de novo a todos e a todas. Hoxe o Grupo de Ciudadanos trae unha moción para a creación do Consello Municipal de Turismo e na exposición de motivos di que para eles, para o Grupo de Ciudadanos, é moi importante apostar por un turismo sustentável e respectando a calidade de vida da comunidade local e especifica que os nosos valores turísticos aquí en Ourense son o entorno natural, a gastronomía, o patrimonio histórico e o termalismo. Polo tanto, entendemos que estes deberían ser os elementos a conservar e a protexer para acadar ese turismo sustentável. Mágoa que se esqueza, por exemplo, do patrimonio cultural, porque tamén o temos e parece que o actual goberno, Partido Popular Jácome, pois que está a conseguir que coa cancelación da cultura a que nos teñen sometidos, pois hasta as veces os mesmos concelleiros nos esquezamos do patrimonio cultural que temos e que tamén formaría parte e contribuiría a ese turismo sustentável. Hai cantidad de persoas que visitaban Ourense ao longo de todo o ano con motivo de diferentes eventos culturais que este grupo de goberno ten pensado, pois, ou xa os eliminou e non ten trazas de recuperalos. E despois tamén me chama a atención de que chegue a convertir o edificio que foi pensado e feito para as artes escénicas nun centro de congresos e todo sin mencionar o patrimonio cultural. Ben, é certo que sí, que tamén se pode aproveitar para eso, pero para o que foi feito este edificio e para o que foi pensado é para as artes escénicas. Tampouco fala nada do ciclo festivo e do patrimonio inmaterial que supón o ciclo festivo do Concello de Ourense. Ademais, pensamos que a recuperación do ciclo festivo anual pois podería ser un referente específico na oferta turística do Concello, creando paquetes turísticos que inclúan durante as principais celebracións do ciclo festivo oferta gastronómica, hoteleira e termal. E é curioso que non se faga mención do mesmo, aínda que despois ven unha moción que sí que fala dos magostos e de converter o mes de novembro nas grandes festas da cidade, relacionando co turismo sustentável e de calidade. Bueno, sí, é certo, pero o ciclo festivo de Ourense é moito máis amplio, non hai por que reducir a oferta a un solo mes, pois podería ser durante todo o ano. Tamén fala do entorno natural e xa verá que ben nos queda o entorno natural e paisaxístico, en canto o Partido Popular encha todas as nosas serras de eólicos, vainos quedar maravilloso. Eso sí, os beneficios económicos quedarán para as empresas dos eólicos e nós, pois, repartiremos os custos entre nós. E tampouco, pois eso, como están as ribeiras do Miño, do Barbaña e do Loña, totalmente descoidados, que tamén son un atractivo. Sí que fala do patrimonio histórico artístico e vostede, que é de moi perto de Santa Comba de Naves, pois lembrar a situación na que se atopa, totalmente desmoronado polo desleixo da Xunta e tamén do goberno municipal. Tamén a situación da zona histórica: cando non habitamos os lugares deterióranse. A zona histórica está perdendo moita poboación, sobre todo a zona norte, eso contribúe ao seu deterioro. Polo tanto, tamén haberá que fomentar un turismo sustentável e que esté esa zona habitada para que non se deteriore. O termalismo, que o temos, porque fala vostede do termalismo, que o temos pechado por unha lei do Partido Popular, feita sin ter en conta o modelo termal do Concello de Ourense, e cargándose o modelo termal do Concello de Ourense. A gastronomía, sí que fala dela, e onde está o proxecto Come Ourense? Se temos boa gastronomía é porque hai produtos de calidade, e os produtos de calidade veñen do rural, pero todas as políticas do Partido Popular durante anos foron encamiñadas a deshabitar e a deixar un ermo toda a zona rural. Polo tanto, todo moi bonito, sí, pero todo moi abandonado polo goberno local. Un goberno local que parece que ten postos máis os obxectivos en acabar co que funciona. E ademais, para sumarlle a todo isto, pois temos un caso raro de alcalde aquí no Concello de Ourense, porque permítese o luxo de discriminar entre turistas bos, ou polo menos faino nas súas redes sociais, entre turistas bos e turistas malos, como si os turistas que veñen a autocaravana, pois, non sei, non fosen merecentes dun respecto. A ver, en Ourense temos caravanas todos os días do ano. Que non teríamos se tiveramos servizos para esas autocaravanas? O dito, pois que nós sí que pensamos que o Consello Municipal sí que pode axudar a xerar un turismo sustentável, porque vai haber opinións de todas as partes, pero o goberno local tamén ten que currar. Moitas grazas. A continuación es el Partido Popular. Es Flora Moure. Buenos días a todos. Bueno, aunque hoy vengo aquí a hablar de turismo y con datos muy satisfactorios e ilusionantes, no puedo dejar de expresar el que siento una honda decepción y frustración al ver lo que se acaba de hacer aquí en este pleno en la mañana de hoy, y no puedo dejar pasar mi intervención sin decir que lo que acaba de hacer aquí el Bloque Nacionalista Galego y el Partido Socialista, que es conseguir que Ourense pierda la oportunidad de una inversión de 12 millones de euros, quedará para la historia de este Concello. No lo tengan ustedes en la más mínima duda. Todos aquellos argumentos que nos fueron dando a lo largo de este mes se cayeron por su propio peso, eso está clarísimo. No hace falta más que seguir todas las intervenciones que hemos tenido todos a lo largo de este mes para ver que el señor Seara ha pasado de ser el gran jurídico del ayuntamiento, pasando a tener que asesorarse por un experto, hasta acabar diciendo aquí que ya no hay reversión. Cuando quiera, siga usted con su historia jurídica y nos lo explicará. Es decepcionante ver cómo miembros del Partido Socialista acuden a las televisiones locales y con gran pena reconocen con sus gestos y sus miradas que esta no es la votación que quisieran hacer sobre este punto, pero bueno, hay que respetar que equipos políticos de estas características, como el Bloque Nacionalista y el Grupo Socialista, son totalmente disciplinados en su voto y así lo han demostrado en el día de hoy. Agradecerle al señor Caride, a Laureano Bermejo y así como al señor Araujo su voto favorable a la propuesta del cambio de uso. Pero desgraciadamente teníamos un hilo de esperanza con nuestras compañeras María Dibuja y Maite Rodríguez y en el día de hoy se han dejado comprar claramente por el Partido Socialista y yo no tengo por más que decirles que, y repito aquí, que es un deshonor utilizar el voto de concejal que la ciudadanía les ha dado para sus odios e inquinas personales y para sus intereses personales. Y aquí voy a utilizar esa frase que tanto le gusta utilizar al PSOE, de estaremos atentos. en ver los próximos movimientos en que se traduce esa maravillosa compra de votos que han realizado en el día de hoy el Partido Socialista a nuestras compañeras no adscritas tránsfugas de Democracia Ourensana. Vamos a entrar en la moción, que realmente es lo que nos interesa aquí en el día de hoy, para ya no seguir viendo lo que es no avance no Ourense. Pero no se preocupen, que esto se lo recordará la historia de la ciudad no más allá de dentro de un año. No tienen ni capacidad para mirarnos a la cara. Mire, efectivamente, como se dice en la exposición de motivos de esta moción, las cifras de turistas han sido muy elevadas en estos meses de verano, ya no con respecto al año 2020, sino con respecto al año 2018 y 2019, antes de la pandemia. Todos hemos visto, como decía el señor Araujo, que las ciudades vuelven a ser atractivas, hay unas demandas muy renovadas y se está dando mucho protagonismo a lugares donde antes teníamos más bien un protagonismo secundario. El visitante de hoy busca nuevas ofertas, nuevas experiencias, unas experiencias que tengan un valor en el patrimonio, en la gastronomía y comprometidos con el bienestar, un lugar en definitiva como puede ser el Concello de Ourense. La recuperación de la pandemia también juega un papel muy importante en el termalismo y en la renovación y la reactivación del termalismo, porque la sociedad, sin lugar a dudas, ha tomado totalmente conciencia de la importancia de la salud, de la prevención y de los procesos de recuperación. Todo ello, unido a la inminente llegada del AVE, sin lugar a dudas colocará a la ciudad de Ourense como un destino excepcional y por ello no podemos más que coincidir con el proponente de la moción en la oportunidad que se nos brinda de proponer la creación de un Consello Municipal de Turismo. Entendemos que una de las cuestiones fundamentales es determinar los agentes implicados para poder alcanzar los objetivos de ese Consello Municipal de Turismo, que entiendo que será unir las fuerzas, crear las sinergias y buscar que las estrategias sean conjuntas para aprovechar que eso sea en beneficio económico, sobre todo del desarrollo económico de Ourense. Para nosotros fundamental la participación, como decía el señor Araujo, de los vecinos, de los representantes de los distintos sectores económicos, de los representantes, por supuesto, del sector turístico, de la universidad, que todos sabemos que juega un papel muy importante desde la Facultad de Turismo y del Campus Agua, de las distintas administraciones públicas, Xunta de Galicia, Diputación de Ourense y, si me permite terminar, señor alcalde, y de la Confederación Hidrográfica, que en Ourense, como todos sabemos, juega un papel fundamental en el termalismo de la ciudad al estar situadas la mayoría de nuestras instalaciones en las riberas del Miño. Continuaré mi segunda intervención. Muchas gracias. Hola. A continuación va a votar, no, va a hablar Javier Rey del PSOE. Perdón. Gracias, Flora Moure. Y ahora Javier Rey del PSOE. Hola, gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, decir que a señora Flora consumiu casi 3 minutos e medio de falar do primeiro tema do orde do día e non consumiu casi nada de falar de turismo. Eu non sei se entendín mal, pero en dúas ocasións, cando menos, falou de compra de votos. De compra de votos. Home, aquí todos podemos acertar e todos podemos equivocarnos no que votamos, pero falar de compra de votos é algo moi grave. Supoño que sea consciente de eso, porque ao final eso de comprar votos, eu creo que raya outro tipo de cuestión. Luego te lo explico yo, Javi. Vale, ao mellor tengo algún tipo de explicación que se me escapa, pero desde logo tal. Xa metendo no que é a moción, decir que, bueno, que efectivamente temos que ter un razonable optimismo co que está a pasar coas cifras de turistas que hai ahora mismo en Ourense, pero tampouco creemos que debamos caer na autocomplacencia ou na excesiva euforia injustificada. Por qué? Porque os datos oficiales de viaxeiros do conxunto do Estado e de Galicia tamén son extraordinariamente positivos. Simplemente vou a reseñar dúas cuestións que me parecen importantes. Os turistas internacionales que viñeron ao noso país a visitarnos fixeron gracias ao avance enorme que houbo no tema da vacunación, que nos sitúa á cabeza das potencias mundiales en inmunización da población, e unido ao liderazgo que se demostrou no sector turístico español e no desarrollo de despliegue de estritos protocolos de seguridade, conseguimos avanzar moito neste ano no que ven a ser visitas de turistas internacionales. E tamén decir que a nivel de Galicia fixeron casi 620.000 personas de turistas ou de huéspedes nacionales, que foron prácticamente o 90% da xente que ocupou o espacio en recintos de hostelería. Que quero dicir con isto? Que as cifras son boas en Galicia, son boas no conxunto do Estado. E Ourense beneficiouse de alguma maneira desta tendencia. Pero eso significa que tengamos que estar satisfeitos con isto? Eu creo que non. Eu creo que sencillamente temos que ter un razonable optimismo e punto, porque queda moito por facer. Aquí é onde entra o mellor a proposta de Ciudadanos co tema do Consello Municipal de Turismo. É dicir, calquera cousa que veña a aportar, por exemplo, un organismo que sea útil para intentar administrar as axudas europeas que se nos veñen en riba, benvido sexa. É dicir, son casi 3.400 millóns de euros que se van a destinar dos 70.000 que están previstos de fondos europeos para temas de turismo. Esperemos que parte deses cartos repercutan en Ourense. E se un Consello Municipal de Turismo pode axudar a eso, benvido sexa. Nós estaremos enormemente satisfeitos. Si un Consello Municipal de Turismo pode ser útil para planificar de forma realista un plan termal que de alguna forma o que temos actualmente está obsoleto e podemos conseguir que ese plan termal se actualice, sea realista e de alguna forma podamos planificar ese feito diferencial que é o termalismo en Ourense, benvido sexa. Por lo tanto, o Consello Municipal de Turismo pode facer un bo traballo nesta cuestión. Tamén pode coordinar paquetes turísticos co resto da provincia, incluso con outras provincias de Ourense, para intentar que os turistas teñan unha oferta turística amplia e adecuada, no que Ourense poda salir beneficiado. O Consello Municipal de Turismo, formado, supónse que por especialistas, pode facer un traballo extraordinario neste aspecto. Tamén pode facer un bo traballo intentando promocionar ou axudándonos a promocionar as potencialidades que temos en Ourense. E, por tanto, tamén, se fai ese traballo, benvido sexa, claro que sí. E, por lo tanto, tamén podemos confiar en que este Consello Municipal de Turismo poda, de alguma maneira, axudarnos a reivindicar un montón de riquezas turísticas que temos no noso concello e tamén na nosa contorna, que de alguma maneira sufren un bastante abandono, non? Por lo tanto, o traballo que ten un Consello Municipal de Turismo que faga as cousas ben pode ser moi positivo. Fai poucas datas, no último pleno, falábamos incluso da Ruta da Prata, que non deixa de perder visitantes en comparación con outras rutas xacobeas. Algo hai que facer neste aspecto, que é mellor que ter xente que sepa, especialistas que nos podan asesorar nesta materia. Por lo tanto, tamén benvido sexa. E co segundo punto do orde do día, decir que eu, claro, teña algunha pequena dúbida sobre esta organización, sobre esta rede. O único que fixen foi visitar a súa página web, non? Eu creo que vou ler textualmente e rapidamente este minuto que me queda o que pon, que ven a decir que, bueno, que os servicios relacionados coa organización de xornadas formativas, la coordinación de estudios de mercado, la realización de presentaciones y workshops en los mercados de mayor interés, la participación en ferias internacionales más importantes del turismo de negocios, la coordinación de presentaciones en los destinos, la puesta a disposición a los asociados de todas las herramientas de promoción online y la cooperación en campañas publicitarias específicas. Todo eso son servicios que ofrece esta rede que plantea de congresos o Grupo Ciudadanos. Tamén destacaba que para que haya unha maior cooperación estrecha entre os seus asociados mediante el intercambio de buenas prácticas, información sobre eventos pasados y futuros, de experiencias, ideas y estudios de publicaciones relacionadas con el estilo de congresos, convenciones, viajes, incentivo, colabora y coopera con el conjunto de administraciones públicas, asociaciones e instituciones del sector. Si solamente somos capaces de aproveitar un 10% do que fala a página web, metendo nesta rede de cidades que axudan a facer turismo de congresos, evidentemente merecerá a pena. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor. Muy bien, volvemos otra vez a la rueda, empezamos y entonces es el señor Araujo de Ciudadanos, que es realmente quien presenta esta moción originalmente. Bueno, pois eu agradecerlles a todos o tono e a disposición que demostraron co plantexamento de Ciudadanos en relación co Consello Municipal de Turismo e ca segunda proposta, que entendo tamén que pode encaixar. Simplemente comentar que no pasado eu, cando tiven a responsabilidade de poñer en marcha este espacio, o auditorio, daquelas a veces estábamos preocupados porque había días que non había actividade, non? É dicir, fíxese como cambiou o conto doña Ruth, que falaba vostede do auditorio. Este espacio, evidentemente, dá para moito se se sabe xestionar, non? E ten salas suficientes pois para facer un montón de actividades. Imagínense que hoxe se estivera celebrando aquí un congreso de medicina, por exemplo, nas salas de abaixo, non? E que estuvera xenerando ocupación hoteleira, nos restaurantes e demais. Pero, bueno, eu que sí, estou seguro que me olvidei de moitas cousas na exposición de motivos da moción, pero en esencia o que quería era propoñerlles un espacio para que dialoguen todas as partes interesadas en traballar en un turismo de calidade, por suposto que inclusivo, como decía don Laureano, e poñer en riba da mesa o noso patrimonio cultural, o noso ciclo festivo e todo o demais e quitarlle rendemento, non? Así que se isto o conseguimos, pois Doume por satisfeito. Moitas gracias. Muy bien, a continuación, no adscritos y Ruth Reza del BNG. Moitas grazas. Nada, moi breve, simplemente era para decir o noso sentido de voto, que un voto favorable a esta moción e que pode ser de gran axuda ao Consello Municipal de Turismo, sempre cando se escoite a todas as persoas que estean ali no Consello Municipal de Turismo e que as decisións que se tomen nese Consello Municipal, porque xa hai consellos municipais e algúns funcionan mellor e outros pois non funcionan tan ben ou non se convocan, bueno, entón, que funcione, que se escoita a xente, as propostas que dali saen e que esas propostas teñan un traslado cara ao grupo de goberno á hora de realizar as políticas pois que se teñan que facer. Nada máis, moitas grazas. Buenas. A continuación, gracias, va a hablar Flora Moure del Partido Popular y Grupo de Gobierno. Bueno, buenos días a todos de nuevo. Para terminar, al Partido Socialista es lógico que le cueste reconocer que las cifras de turismo de Galicia y en concreto de Ourense, que es de lo que estamos hablando, han sido muy buenas y no todo ha sido la vacunación, aunque coincido con usted que la vacunación ha sido muy importante, porque si me había escuchado en la primera intervención, yo le expliqué a usted les expliqué a ustedes que las cifras no tenían nada que ver con la comparativa del 2020, sino que incluso habían aumentado muchísimo con la comparativa del 18 y del 19, cuando no había COVID. Es decir, que las cifras siguen aumentando. Ya sabemos que a ustedes esos datos buenos no les gustan nunca, porque para que la ciudad no avance, para eso están ustedes aquí. Como decíamos antes en la primera intervención, é moi importante determinar en ese Consello Municipal de Turismo quiénes van a ser los integrantes, porque, sin lugar a dudas, todas las administraciones tienen que estar implicadas en ese Consello Municipal, además de, como decíamos, todo tipo de vecinos, representaciones vecinales, asociaciones del sector de la hostelería y, sin lugar a dudas, todos aquellos promotores turísticos. A mí me gustaría destacar el importante papel que han tenido las diferentes administraciones que hemos nombrado antes en estos buenos resultados turísticos de este año. Sin lugar a dudas, el papel tan importante de la Xunta de Galicia, que, como todos ustedes saben, los planes de reactivación que se han hecho a lo largo de estos últimos años han sido importantísimos. La gran apuesta del Xacobeo 21-22, que se cerrará el año con unos datos espectaculares. La decidida apuesta de la Diputación de Ourense por convertir a Ourense en una provincia líder en el sector turístico y termal. Desde la Universidad de Vigo y el Campus Agua, agradecer también su implicación. Como ustedes saben, acaban de cerrar ahora el cuarto simposio internacional sobre termalismo y calidad de vida que organiza este Campus del Agua y que supone una activación constante en la investigación hacia el tema termal. Por supuesto, el Concello de Ourense tendrá que ser el implicado principal en este Consello Municipal y desde allí todos los técnicos dicen y presuponen que va a ser muy importante que en ese Consello Municipal se reúnan todos los componentes, como decíamos, para intentar ser proactivos y buscar nuevas estrategias entre todos para desarrollar ese turismo. Antes de terminar, me gustaría mencionar que ya en el anterior mandato se intentó potenciar ese turismo de congresos por el exalcalde don Jesús Vázquez Abad. Se solicitó en el año 2019 que Ourense fuera la organizadora del Congreso de la Unidad del Dolor, que se celebra, era creo que el 17 Congreso de Medicina sobre Unidad del Dolor. En aquel momento creo recordar que uno de los motivos por los que Ourense no fue aceptada como lugar acogedora de ese congreso era porque todavía no había un gran número de plazas hoteleras, que es una de las indicaciones que necesitan tener en cuenta, pero hemos visto que en el INE y gracias a mucha parte de iniciativa privada se está aumentando ese número de plazas hoteleras para poder recibir los próximos congresos. Por lo tanto, entendemos que ese segundo punto que propone Ciudadanos también es importante para la promoción turística de Ourense. Por último, y en enlace con la próxima moción, que también creo que es propuesta del señor Araujo de Ciudadanos, mencionar el intenso trabajo que se está realizando desde la Concejalía de Turismo en los próximos días con una preparación de campaña para el mes de noviembre, en la que se pondrá en valor el Magosto como fiesta declarada de interés turístico, con cuñas de radio a través de redes sociales, y ya termino, alcalde, que se promocionará en toda Galicia, en Asturias, León, en el norte de Portugal, y con tres ejes principales. El Magosto, que como todos saben y acabo de decir, es fiesta declarada de interés turístico, Xantar, que se desarrollará entre los días 3 al 7 de noviembre, y la 13 edición de concurso de los pinchos Sabores de Ourense, que como todos sabemos es una apuesta muy importante de turismo de la ciudad, de la Concejalía de Turismo, para potenciar nuestra riqueza gastronómica. Muchas gracias. Gracias, Flora Moura, del Partido Popular. A continuación, Javier Rey, del Partido Socialista. Javi, para ahorrar tiempos es bueno cruzarse de atril, así lo hacemos más rápido. Vou a ser breve, simplemente dicirlle á señora Flora que efectivamente estamos satisfeitos, razonablemente satisfeitos coas cifras de turismo de Ourense, pero tamén estamos satisfeitos coas cifras de turismo de Galicia, de todos os concellos, moitos deles gobernados polo Partido Socialista, e máis, a maioría deles gobernados polo Partido Socialista, e por as cifras de todo o Estado español, que foron extraordinarias. E moitas autonomías gobernadas polo Partido Socialista, moitísimas. Cifras récord, e máis récord que as que tuvimos en Ourense. É dicir, polo tanto, evidentemente, non podo dicir outra cousa que gracias a un goberno que actuou rápido, que non deixou a nadie atrás, que actuou dunha forma determinante na campaña de vaccinación e que conseguiu que os países estranxeiros de alguma maneira tuveran credibilidade en nós, podemos recuperar o principal sector que nos crea riqueza en España. Por lo tanto, estamos moi contentos. Tamén en Ourense, pero que non vamos a caer na autocomplacencia. O que non vamos a facer é dicir que todo está ben cando, por exemplo, fai 5 anos tivemos un plan de turismo para a chegada do AVE, que estou convencido que a señora Isabel Castedo naquela ocasión fixo todos os esfuerzos, igual que os profesores da Universidade de Vigo, igual que os grupos municipais que traballamos nesa materia, e non fixemos os deberes, non fixeron os deberes os que gobernastedes desde entonces, porque moitas desas iniciativas están sin implementar o día de hoxe. Eso sería. Entonces, o que eu digo é que dentro de 2 meses vai chegar o AVE e non fixemos os deberes. Que podemos, a onde vai chegar? Ao Ourense, non. É dicir, ao mellor non se dou conta todavía, pero dentro de 2 meses vai chegar o AVE a Ourense, cousa que, gracias a que o goberno socialista fixo o que tiña que facer en tempo e forma. Pero dito eso, dona Flora, eu estaría encantado de poder axudar nun Consello Municipal de Turismo, como fixemos naquela ocasión, naquela comisión, a proposta do Partido Socialista, en todo o que faga falta. E van a contar con nós en positivo para que esta cidade mellore en materia de turismo, faltaría máis. E, por lo tanto, vamos a votar a favor da moción de Ciudadanos. Moitas gracias. Vale, muy bien. Bueno, simplemente decir que lo que pide la moción es lo siguiente, lo que pide la moción de Ciudadanos es lo siguiente. Por un lado, instar al Gobierno a que se adhiera a la red de ciudades de congresos y el Spain Convention Bureau, para que entonces así podamos celebrar congresos. Bien, que yo sepa, esto no es condición sine qua non. Esto, en principio, es como todos los típicos rollos, como por ejemplo el tema que nosotros no creemos en él, como es el tema de la UPO, que se te metes en una asociación que es privada y que esa asociación, pues, con esa historia, pues intentan prometerte cosas. Es decir, no, si nos adherimos aquí nos van a traer congresos. Estoy seguro que hay cantidad de ciudades en el mundo que no están adheridas aquí y que lideran sede de congresos mundiales, ¿vale? Entonces esto nos parece un punto que no es para nada, nos parece interesante, sino que es fomentar chiringuitos. Y por otro lado, el punto número 1 dice que lo que quiere hacer, lo que piden aquí Ciudadanos es lo siguiente: desenvolver un plan integral de desenvolvemento e fomento turístico por os vindeiros anos, dando voz a todas as partes implicadas. Non se está haciendo ya, eso por un lado. Segundo, esto es como si alguén está estudiando unha carrera de medicina y le dices, oye, tens que facer un plan ben feito, sentarte para ser médico dentro de unos anos. Oye, perdona, ya estoy en la facultad. Que yo sepa, los que estamos aquí de políticos, tenemos ya unas ideas para que Orense intente ser lo más atractiva posible para atraer turismo. Todos sabemos que es lo mismo que el museo. La gente va donde le interesa. La gente no va por caridad a los sitios. La gente va donde le interesa. Y es muy claro, haz algo atractivo y vendrá gente. No hayas algo atractivo e irán a sitios más atractivos. Punto. Nos abstenemos en esta moción. ¿Votos a favor de esta moción? Todos a favor, excepto las tres abstenciones, tres abstenciones de Democracia Orensana y votos en contra, ningún voto en contra. Bien, a continuación vamos ya con la moción que es la 8.5, que es una moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa ás festividades do mes de novembro. Bien, Antes de hablar Araujo, decir que lo que decía antes Flora Moure, el tema ese, pues que hay mil formas obviamente de agasajar a la gente y conociendo las artimañas del Partido Socialista con los tránsfugas, en concreto con dos de ellas, pues es bien fácil. O sea, lo hemos visto como en su día, como María Dibujo estaba interesada en que su hijo pues lo cogiéramos de personal eventual de la Diputación, que al final obviamente no lo cogimos. Y quiero decir que hay mil formas de dar empleos colaterales y supongo que a eso se refería Flora Moure, no sé si se refería eso o no, pero bueno, como me decía a qué se refiere, pues hay mil formas obviamente de prometer en el futuro. A lo mejor son tan ilusos que creen que pueden ir en las listas del PSOE de independientes, sabe Dios, o a lo mejor simplemente el propio odio les mueve a hacerlo, nada más. Araujo, cuando quieras con esta moción, que es la de relativas festividades do mes de novembro. Bueno, quero agradecerlles a todos o voto a favor da moción plantexada anteriormente e, ao final, os argumentos que utiliza o alcalde para non votar a favor de algo, pois dai se percibe exactamente cal é o seu día a día na alcaldía de Ourense, porque si pedimos nunha moción que se xunten todas as partes interesadas para quitar adiante un tema concreto, neste caso quitar adiante o turismo da cidade, e poñer en valor o que fai o goberno, e escoitar as outras administracións, se o alcalde considera que eso non é necesario, é porque o alcalde non ten capacidade para falar con ninguén. De feito, todas as cousas que non saen adiante ou que saen adiante é porque el non as toca, porque o alcalde todo o que vai tocando, todas as áreas que vai tocando, as vai destrozando. Para exemplo, concellerías como a de Cultura, non? Da que tanto falamos esta mañá. Bueno, pois entonces agora eu vou a trasladarlles algo que levamos no noso programa electoral e que no seu momento, ademais, Democracia Ourensana tamén pensaba, ou por menos así o trasladaban públicamente. Eu sei que tamén mudaron na súa percepción de estas festas, e en algún momento tiven escoitado ao alcalde que falaba de que xa había cambiado de idea e que realmente a festa grande da cidade tiña que ser o Entroido, non? Que xa non tiña que ser a festa do San Martiño, que no pasado tamén habían falado de que podería ser un elemento dinamizador. Por nós, levámoslo no programa electoral, pensamos que o mes de novembro pode ser o gran mes de Ourense ou pode ser un dos grandes meses de Ourense dentro do ciclo festivo, e pensamos que o Concello de Ourense ahora mesmo ten a capacidade para reunir nun cartel todo o que se está a facer agora mesmo. Doña Flora Moure nos fai un intre, falaba, por exemplo, do xantar e falaba do concurso de pinchos, non? De dúas cousas. Estas son referencias que xa conseguiron colocarse dentro do que é o concurso de pinchos, dentro do que é a actividade local. Todo o mundo está esperando esa actividade, e xantar xa ten unha repercusión que vai máis alá das fronteiras galegas, non? Pois eu o que plantexo xa aquí é que aproveitemos todos os nosos recursos culturais, todos os nosos recursos gastronómicos, todo o que se leva facendo nos últimos anos en materia musical, teatral, todo o que ten que ver coa música tradicional, e, por suposto, aproveitar actividades como o evento deportivo do ano, que é un dos eventos deportivos do ano, que é a carreira do San Martiño, e colocar todo eso e saber vendelo de forma que Ourense sexa un referente galego no mes de novembro, que sexa Galicia, todo Galicia mire cara a Ourense. Isto é o que traemos aquí hoxe para pedirlle ao Goberno Municipal que promova o mes de novembro como mes das grandes festas da cidade en honra de San Martiño, cun cartel no que teñan cabida todo tipo de actividades culturais, deportivas e gastronómicas. Penso que simplemente estamos a decir que temos que potenciar o que xa temos e, evidentemente, facer o esforzo que se fai en materia festiva, que se viña facendo en Corpus, ese esforzo, unha parte importante dese esforzo económico, se centre para crear espacios nas plazas da cidade, nas rúas, crear espacios para a gastronomía, algo que Ourense, si quere, sabe facer. Aquí ao lado, nas oficinas do Departamento de Cultura, hai persoas que con darlle 4 claves teñen a capacidade para crear un programa festivo, e non estamos a falar dun mes só, dunha semana só de festa, sino de un mes completo de actividades, sabendo distribuílas ben, administrando ben os recursos que poderían, de algún xeito, revolucionar O sector hosteleiro, o sector hoteleiro, por suposto, os sectores productivos da cidade, porque non olvidemos que somos a capital da provincia con 4 das 5 denominacións de orixen de Galicia, temos uns magníficos agricultores, temos uns magníficos gandeiros, temos un magnífico produto e simplemente poderíamos, sabendo envolvelo ben, colocar a Ourense como un referente en toda Galicia no mes de novembro. Así que, se o teñen a ben, apoiar esta moción, pois agradecido e, en todo caso, si saltara a chispa e o alcalde decidira pois asumir isto como un reto, pois, desde logo, estaríamos encantados. Moitas gracias. Muy bien, señor Araujo. Ya no me acuerdo qué dijo en la otra moción de la cultura. Vamos con el siguiente turno, que es no adscrito, señor Laurena Bermejo. Buenos días de nuevo. Sí, es cierto. Además, hago una pequeña comparación entre una provincia muy cercana a nosotros, como puede ser Lugo, y veo cómo se potencia de una manera significativa pues dos fiestas muy importantes que tienen allí, que es el Arde Lucus y el San Froilán, y cómo movilizan un montón de gente de toda Galicia que se desplaza a esa provincia y a esa ciudad concreto para visitar y para disfrutar de las fiestas. Y lo miro con una cierta envidia, teniendo en cuenta que Orense tiene potencial, tiene entorno natural, tiene un entorno histórico, tiene la gastronomía y tiene todos los ingredientes para ser una ciudad turística por excelencia, cuando nos estamos dando cuenta de que solo es una ciudad de paso. Y es una pena. Entiendo que la moción pues es muy atractiva, teniendo en cuenta que lo que podríamos hacer es poner el mapa de Orense o la ciudad de Orense en el mapa turístico, y un mapa turístico no tan de paso y sí durante más tiempo de utilización. Nada más, gracias. Non chega nada un minuto, Laureano. Non chega nada un minuto, digo. No llega nada, no, la verdad es que no. Y mira que corro, eh. Bueno, pois a continuación, por favor, es del BNG. Es Ruth Treza. Todas. Antes de nada, dicirlle ao alcalde pois que o señor alcalde que deixe de difamar sobre a Universidade Popular, porque a Universidade Popular é un éxito de formación continua e para toda a vida. E non é ningún chiringuito, como acaba de decir, ten unhas bases de selección, tanto da súa programación como dos proxectos que se presentan e tamén dos profesorado, e é atractiva. Vostede dice que a xente escolle onde ir, pois a xente escolle ir á Universidade Popular, aínda que agora pois xa non o vai poder escoller. Respecto á moción que acaba de presentar o señor Araujo, relativa ás festividades do mes de novembro, pois resultanos un pouco curioso que ante un goberno municipal do Partido Popular e de Jácome, sí, digo así, Partido Popular e Jácome, porque o Partido Popular foi o que nos puxo a Jácome de alcalde e foi por interés persoal e un interés persoal de Baltar, do seu xefe, non foi por interés da cidadanía, e teño que recordalo. Este goberno municipal PP Jácome que ten cancelada a actividade cultural e suspendida tamén toda a actividade festiva. E resulta curioso que a súa proposta pois sexa promover o mes de novembro como mes das grandes festas da cidade ante a situación de deserto cultural. E si digo deserto cultural, nos desertos a veces hai oasis tamén, deserto cultural e festivo, no que nos atopamos na actualidade co actual goberno municipal. E dende o BNG entendemos que cando sexan as festas, pois neste momento a verdade é que dá un pouco igual, non? Importante que sexan. E tamén nos gustaría saber por que escoller esa data, por que escoller o San Martiño e non o Entroido, por que non onde estaban as festas grandes da cidade, no inicio no verán, despois de que finalice o curso escolar. E tamén lle preguntamos se o mellor non sería máis acaída unha proposta que viñese no senso de recuperar todo o ciclo festivo, de facer un calendario festivo serio e distribuído ao longo de todo o ano. Pois esa tamén sería outra proposta. Parece que a este goberno que lle vai o macro, non? Queremos macroactuación, macroexposición, macrodata, todo macro. E nos preguntámonos onde queda a diversidade, onde queda a atención a esa diversidade, porque non a todos nos gusta e a todas nos gusta o mesmo. Isto dito tanto para as veciñas de Ourense e para os veciños de Ourense como para que as persoas que nos visitan. Por que pechar posibilidades e reducir todo a unha data e a un evento concreto? Dende o Concello debería haber, pois, eso, unha oferta cultural e festiva amplia e con vocación mayoritaria. Sí, pero non reducindo o abano de posibilidades, máis ben habería que ampliar ese abano de posibilidades para intentar chegar, pois, a todos os públicos e abarcar todas as tendencias. En novembro poden facerse actividades festivas, sí, pero bueno, os días son máis curtos, o tempo meteorolóxico non sempre axuda en relación ás actividades ao aire libre. De feito, en novembro de 2019, este grupo de goberno fixo unha programación de concertos na Praza Maior e houbo concertos polo San Martiño e houbo que poñerlles como unha especie de invernadoiro, non como unha carpa que, bueno, que reducía o espazo, pero por que? Pois por mor da meteoroloxía. Por que non facer un calendario festivo anual distribuído segundo a nosa tradición agrícola festiva, ter o Nadal, ter o Entroido, ter os Magostos, os Maios, San Xoán, Samaín? Nós entendemos que o ideal sería potenciar todas as festas, e non ten moito sentido pois facer unha única festa enorme e deixar o resto sin nada. Potenciar os magostos, sí, pero non en detrimento das outras festas. Pois potenciar todas. Nada máis, nós absterémonos nesta moción, non imos votar a favor. Moitas grazas. Gracias. Muchas gracias. A continuación va a hablar del PP, en este turno no va a hablar en esta moción, hablará solo el grupo de gobierno, y a continuación va a hablar del Partido Socialista, es Ageitos, concelleira del PSOE. Señora Ageitos, cuando quieras. Buenos días, señor alcalde, buenos días a todos y a todas. Doña Flora Moure, tengo que empezar mi intervención por las acusaciones que ha vertido usted sobre al Partido Socialista. Nosotros no hemos comprado ningún voto de nadie. Nosotros no usamos la técnica del avestruz como hacen ustedes. Empezando con la moción, señor Araujo, si mencionamos todo lo que prometió, anunció y negó el señor alcalde hasta el día de hoy con las fiestas y con la cultura orensano, este pleno se los dedicaríamos exclusivamente a esta moción. Los problemas que atraviesa el sector cultural en nuestra ciudad son muchísimos y, sobre todo, son muy variados. En la exposición de motivos que ha relatado usted, ha dejado claro la importancia de potenciar la cultura y rehabilitar el ciclo festivo de Ourense. Nuestro grupo municipal quiere resaltar que el sector cultural ha sido uno de los más afectados por la pandemia y que tiene una gran importancia en la dinamización de nuestra ciudad. Vieron restringidas las celebraciones propias de los espectáculos durante el estado de alarma. Las fases de desconfinamiento siguen imponiendo limitaciones. Este sector depende muchísimos empleos y estoy segura que ustedes son absolutamente conscientes de que tanto los trabajadores como los autónomos, las pequeñas y medianas empresas están pasando por una situación bastante difícil. Todos sabemos que este Gobierno, con la excusa del COVID-19, ha anulado cualquier actividad cultural. Pero, señor alcalde, el artículo 44 de la Constitución habla precisamente del derecho de la ciudadanía al acceso a la cultura. No sé si debemos determinar que la cultura sea un bien esencial, pero desde luego existe la demanda de que sea un bien de primera necesidad. ¿Y qué significa esto? Que estamos hablando de que se trata de un derecho fundamental. El señor alcalde ha cancelado todos los eventos culturales, ha cancelado todas las fiestas. Nosotros nos planteamos, señor Jácome, que, por favor, usted tiene que comprometerse con la ciudadanía de Ourense, como lo hace muchísimos alcaldes de otras ciudades gallegas. Como bien dijo don Laureano, tenemos próximas, o no, ya empezaron las fiestas de Lugo, unas fiestas en las cuales su alcalde, su alcaldesa, perdón, se ha comprometido con todos los ciudadanos. Llevan unas fiestas que están organizadas al 100%, en la cual no va a haber ningún problema de que los habitantes, por problema de la pandemia, tengan algún perjuicio. Incluso habrá drones para saber la capacidad de los sitios ubicados, cuánta capacidad va a tener y si llevan las reglas relativas a las normas de la Xunta de Galicia por la pandemia. Entonces, nosotros solo le pedimos, señor alcalde, y a los señores del Partido Popular que empiecen a trabajar, que empiezan a preocuparse por el sector cultural. Y, señor Araujo, nosotros votaremos que sí a esta moción, como no lo vamos a hacer. Y dar la bienvenida, que antes no estaba, al señor Cudeiro, ya que llevamos varias legislaturas siendo compañeros. Muchas gracias. Gracias, Juana Geitos, del bloque. Bueno, básicamente lo que ha dicho Juana Geitos está basado en verdades a medias para contar una gran mentira, ¿no? Nos dice que nosotros hemos cancelado las fiestas. Hombre, no, las fiestas normalmente el Corpus de Orense, nosotros cancelamos el Entroido porque estábamos en el pico de la pandemia, no había fiestas en toda España. Atención, nosotros cancelamos en junio las fiestas del Corpus, pero es que en julio, un mes más tarde, se cancelaron las de San Fermín. Todos los alcaldes socialistas de España cancelaron las fiestas en los meses de junio, julio y agosto, prácticamente todos. Y esta señora me acusa de que yo cancelé las fiestas. Hombre, igual que sus compañeros de partido, claro que las cancelamos. Otra cosa es ahora que es distinto. Fíjese hasta qué punto el Entroido, claro, se canceló en toda España, que incluso el de Cádiz ya se canceló, el de febrero de 2022, y se aplazó para el verano. Posiblemente precipitadamente. Ahí no hacía falta esa, tal. Pero fíjense cómo está el tema, que se canceló el tema. Se cancelaron, como bien cité, los Sanfermines en el mes de julio. Y ahora llegan las fiestas de Lugo, donde se celebran con ciertas medidas, pero que ya hemos visto que no le dan vía libre a los pulpeiros. Y la gente, pues, tiene que ya desviarse a los sitios de hostelería clásica. Pero ya no permiten las pulperías en la calle. Lo mismo que nosotros, que tampoco en el magosto vamos a permitir la degustación que normalmente se hacía. O sea, me está acusando de algo que está haciendo la de Lugo y la de Lugo la pone como ejemplo, la alcalde socialista de Lugo. O sea, yo, de verdad, yo no sé de qué forma te levantas por las mañanas, Juana Geitos. Básicamente en este tema de noviembre vamos a hablar ya de la moción en sí. Yo creo que lo que hace Araujo, pues, es jeta, un tío jeta. ¿Qué si no puede tener una persona que estaba en el Partido Popular, se marcha 3 meses antes y se cambia a Ciudadanos pensando que Ciudadanos era la rama buena, la rama del chimpancé buena? Cuando los chimpancés se marchan de árbol a árbol, no se sueltan una hasta tener la otra. Y él pensó que la rama de Ciudadanos era la buena y el árbol de Ciudadanos ahora se vino abajo e o pobriño non sabe que facer en maio de 2023 nas eleccións. Y básicamente digo que hai que tener jeta porque trae una moción que básicamente es un calco de las que nosotros presentamos en la oposición. Efectivamente, nosotros queremos hacer es potenciar el San Martiño, pero sí que es verdad que cuando tú te adentras en un tema y te das cuenta que existen alternativas mejores, lo que no puedes hacer es: "No, no, me mantengo en esta alternativa porque es la que dije". Una cosa es tener los principios claros, generales, y otra cosa es, igual que en la empresa privada, si yo digo: "Vamos a potenciar este producto no se vende, vamos a ir por este otro", o "Vamos a atender por las tardes", "Oye, por las tardes no viene nadie". "Pero tú dijiste que había que atender por las tardes". "Pues no viene nadie, habrá que fortalecer la mañana, X". Entonces, ¿qué ocurre? Nosotros fuimos los primeros a apostar por la fiesta de San Martiño, que Araujo, estando en el Partido Popular, fíjese qué morro tiene. Nosotros trajimos esta moción que hoy trae Araujo, trajimos esta moción estando en la oposición. Y él, de concejal, votó en contra. Y ahora la trae aquí tan pancho. Él votó en contra de la moción que trae hoy aquí. Y ahora la trae tan pancho. Nosotros que apostamos porque la fiesta de San Martiño teníamos que darle un impulso definitivo y fuerte, y lo estamos haciendo, pero con el tema del COVID obviamente no se puede dar todo lo que nosotros buscábamos. Pero también vimos al entrar que el Entroido es posiblemente nuestra fiesta más característica y tal. Araujo vive en la inopia. Una cosa es que los 4 días de San Martiño le demos color y otra cosa es que diga que sea el mes grande de Orense. Con actividades todo el mes que capten a gente de fuera. O sea, ya es difícil hacer unas fiestas que durante 4 días atraigan gente, imagínate todo el mes. Vas a tener todo el mes. Nosotros lo que vamos a hacer en San Martiño es, número uno, pues volverán otra vez las actuaciones musicales al aire libre, con lo cual tenemos la orquesta ya cerrada, una orquesta bueno, de las famosas de Galicia, la París de Noia, que vendrá a actuar en el Pabellón de los Remedios, afuera, en Pardo de Cela. Tenemos una actuación cerrada, que yo sepa, que es un tributo a ABBA, que estará actuando en este auditorio el día 10. Tenemos una carrera de San Martiño que se vuelve a realizar, que siempre fue la más importante de Galicia, además es la más antigua, y que este año podría ser de las más importantes del mundo, y hasta ahí puedo decir en estos momentos. Pero repito, de las más importantes del mundo, y hasta ahí puedo decir. Atención a la carrera de San Martiño, lo que se está cociendo. Y básicamente tenemos que ir haciendo cositas poco a poco, pero la pandemia todavía está ahí. En Navidades tenía razón ahí lo que dijo del BNG, efectivamente, claro, tampoco puedes centralizar todo aquí y vaciar, potencializar de otras fiestas. Entonces, las Navidades, se ha demostrado que en Navidades hay un gran potencial en Orense, porque además, por desgracia, somos una ciudad del almendro, la gente vuelve a casa en Navidad porque emigró, y entonces Navidad tiene muchísima vida y por eso hemos hecho ya las mejores luces de la historia y este año vamos a hacer buenas actuaciones. Hemos tenido el autobús musical que tuvo un éxito tremendo. Por mucho día en que acabamos con la cultura, es al revés. Quien más potencia eventos que le gustan a la gente es este alcalde y su grupo de gobierno. Es verdad que ustedes hacen cantidad de eventos que no le interesan a nadie y todos esos, muchos, nos los hemos cancelado. Y bien orgulloso que estamos. Nosotros queremos potenciar temas masivos que lleguen a la gente, no temas a los que no va nadie, como el Museo Municipal, que iban 36 personas al día, 5 la hora. Hombre, vamos a agruparlo más a la Valenta a ver si le damos más fuerza. ¿Y qué vamos a hacer? Pues en Navidades eso, y en el entroido creemos que puede ser un entroido que cada vez lo estamos despuntando, porque en 2019 ya batimos récord de asistencia organizado por nosotros. Y ojo, atención a la Noche del Miedo, 31 de octubre, ya lo digo aquí, la Noche de Miedo de este año va a ser de miedo. Es una fiesta original de Democracia Orensana de potenciar la fiesta del Halloween. Se hacía tímidamente el Samaín para los niños del BNG, pero no tenía repercusión por la noche y nosotros ya fuimos en 2019 la mejor noche de Galicia y estábamos a ser, yo creo, la mejor noche del noroeste de España, la Noche del Miedo. Creo que se juega en torno a 150 actores en el casco vello, ¿vale? No vamos a tener actuaciones fijas, itinerantes, por el tema del COVID. Y respecto al COVID le vamos a dar un dato importante. Bueno, en esta moción obviamente votamos a favor, porque es una moción además que es nuestra, y votamos a favor, pero digo, la cosa está mirando y nosotros creemos que el mes de noviembre sí que puede ser el mes fuerte, porque hay muchas fechas, pero sí que é verdad que como festividad fuerte, fuerte, os 4 días de entroido son máis fuertes. Ahora, como mes global, pues el mes de noviembre é moi característico, obviamente, nuestro, y además es el patrón nuestro. Pero un tema importante, acaban de mandar el dato ahora mismo, porque como autoridad, como alcalde que soy también autoridad sanitaria, y nos acaban de enviar el dato de los contagiados activos en Orense ciudad, y es el dato más bajo desde que comenzó la serie histórica en septiembre de 2020, ¿no? Con 27 contagios activos en la ciudad. Es el dato más bajo desde entonces. Con lo cual es una gran... Y parece que seguimos bajando, con lo cual es un gran dato. 27, como sigamos así, nos vamos a quedar en cero. Bueno, señor Araujo, cuando quiera. Bueno, eu vou intentar nestes 4 minutos facer dúas intervencións, unha dirixida ao alcalde e outra dirixida ao resto da corporación. Para empezar, dirixíndome ao resto da corporación, eu penso que perciben cal é a esencia da moción, era parte da nosa proposta electoral, coincidíamos, como xa dixe no pasado, con unha proposta que facía Democracia Orensana, e vou a explicarlle moi brevemente por que pensamos que pode ser o gran mes da cidade, doña Ruth. Xa temos o festivo, que é o 11 de novembro, pode xirar en torno a ese día e a todas os días anteriores e posteriores á actividade festiva, pero temos un día concreto, que é o festivo. Eu aquí non estou a falar de suprimir o Corpus ou de non potenciar o resto do ciclo festivo, que evidentemente o Concello de Ourense, a Corporación, mellor dito, o Goberno, ten a obrigación de potenciar o ciclo festivo, pero eu penso que hasta que chegou este home ao goberno, todas as corporacións que foron pasando foron todas intentando aportar o seu grau de area para potenciar ese ciclo festivo, non? Pero un que sexa as grandes festas da cidade, porque non poden ser na honra de San Martiño e convertir o mes de novembro precisamente en esa referencia? Eu penso que sería bon para a economía local, evidentemente o entroido xa ten o seu papel. Este señor di que o último entroido gracias a él, menos mal que non o tocou, funcionou de maravilla, se anda il tocando vai nos escarallar, pero o caso é que no entroido todos os gobernos anteriores foron facendo cousas para que precisamente o entroido fora o que é hoxe, ahora mesmo, non? Unha referencia. Isto é como outras cousas que pasan na cidade, que son o froito de traballos de moitas corporacións, non? Eu recordo cando o alcalde gravaba programas nos que se permitía o luxo de beber e estando borracho en público, ou por lo menos así o escenificaba, mentras don Armando Ojea lle botaba viño en directo, non? Falaban do tema este do Pues ahora quiero contar una cosa. Resulta que las fiestas Nicanor sí que é un fenómeno. Resulta que las fiestas más típicas de Orense, que son las típicas de Orense propiamente dichas, que son el carnaval y los magostos, que son la fiesta local, esas fiestas no salen a nivel nacional en ningún lado. Y son las que tenían que promocionar estos inútiles. Y te voy a contar un detalle. El otro día, cojones, pongo el telediario y no quieres ver que sale en el telediario nacional. En el telediario nacional sale un reportaje del magosto del Bierzo. Que estos monos no son capaces ni de promocionar el magosto orensano. ¡Cojones! Pues mira. Y los del Bierzo nos chupan la exclusiva. ¡Cojones! Espera. Bueno, a partir de aí hubo unha pelea en directo entre todos os que estaban alegres nese programa e este señor chegou alcalde de Ourense, eh? Cuidado, fagan ver os señores do Partido Popular, fagan o favor de porque xa apuntaba maneiras. Isto era o que el decía do tema do magosto, non? O que el opinaba, chamáballes inútiles aqueles que estaban gobernando naquel momento, que era o Partido Popular, creo recordar. Seguramente como predicar no deserto, pero si algún de vostedes o ten a ben, quizás algún de vostedes este en próximas corporacións e toma a decisión de convertir Ourense no mes de novembro no gran mes festivo da cidade. Moitas gracias. Muchas gracias. Bueno, por aquel entonces, en el tema de cuando grabamos ese vídeo, no gobernaba el PP, estaba gobernando el PSOE junto con el BNG, no hubo ninguna pelea en directo y era obviamente una performance, era un programa de humor, como ustedes saben, aquel Planeta Baltar de humor, y es lo que es las mentiras y las trolas de este señor. ¿Quién se va a fiar de señor Araujo? Coge un programa de humor y lo pone como mirad cómo era el alcalde de Orense, que proponía el alcalde de Orense, cogiendo un sketch de humor. Esto es Araujo, cualquiera se fía de él. No me extraña que vendiera chaquetas, claro, que tenía un negocio de chaquetas, además, en Valle Inclán, con Ramón Cabanillas. Bueno, pues a continuación va a hablar, por favor, no, los no adscritos no hablan, BNG, tampoco habla el BNG, el PP en este caso tampoco, y PSOE Rosa, será Juana Ageitos. Juana Ageitos, que reconocemos que es una de las seis concejales socialistas, una de las seis concejales socialistas que votaron no a la propuesta de que Villarino llegara a un acuerdo conmigo antes de la investidura. Buenos días otra vez, compañeros. Quiero dedicar estas palabras al señor alcalde. Como saben algunos de mis compañeros, llevo tres corporaciones como concejala en la ciudad de Ourense. Perdón. Estoy un poco nerviosa porque creo que es inaudito que este señor, como es el señor alcalde de una ciudad de 105.000 habitantes, sea capaz de insultar a todos los que estamos aquí, insultar a todos los ourensanos. Yo, señor alcalde, todos los días me levanto perfectamente. No sé si usted lo hace, pero yo sí. Usted nunca ha creído en la cultura, usted nunca ha creído en la cultura, ni nunca creerá. Usted no ha creído en el termalismo, usted no ha creído en el comercio, usted no cree lo que es la ciudad de Ourense. Es una vergüenza, y lo digo así con todo mi respeto, que tengamos un alcalde como es el señor Jácome. Y ustedes, señores del Partido Popular, la consecuencia de todo lo que está pasando esta ciudad también es de ustedes. Con todo mi respeto. Señor Jácome, la cultura, nuestras fiestas, Son importantísimas. Y le voy a decir una cosa. ¿Sabe lo que pasa? Que a usted lo único que le duele es que otros alcaldes de otras ciudades gallegas ya se comprometieron con sus ciudades para adelantar en el mes de agosto todas aquellas fiestas que ustedes nunca y usted nunca ha hecho. Y ha hablado de las pulpeiras. No, señor alcalde. Doña Lara, la alcaldesa de Lugo, se ha sentado con las pulpeiras y con las personas que van a poner las barracas. Y sí, van a estar. Señores, señor Araujo, nosotros vamos a votar a favor de esta moción, pero, como dice el señor alcalde, las mociones no son vinculantes y lo que pasa en esta ciudad tampoco lo es. Sí, bueno, en la prensa sale hoy algo totalmente distinto sobre las pulpeiras que dice Juana Heitos, pero en la prensa sale hoy algo totalmente distinto sobre las pulpeiras. Bueno, pues nada, puede decir lo que quiera de las fiestas, que precisamente si algo nos caracteriza a nosotros es hacer unas buenas fiestas. Quien realmente hace fiestas que son un desastre son quienes gobernaron. En este caso, yo recuerdo las fiestas del PSOE y del Bloque, que realmente daban pena. Recuerdo que había hecho yo un chiste una vez en la tele, había puesto, y decía: "Se rumorea que estos días hubo fiestas patronales en Orense". Prácticamente no existían. Nos pilló el COVID por medio, pero realmente lo que nosotros estamos haciendo en tema de fiestas y repercusión creo que es incuestionable, porque si alguien sabe potenciar las fiestas mediáticamente, creo que es un servidor. Y no se preocupen, que pueden decir lo que quieran, pero los hechos son los que son. El Entroido 2019 fue el mejor de Orense, no lo digo yo, lo dicen los hosteleros, porque la facturación está ahí, lo medible no es opinable, lo medible no es opinable. Nos cogió el COVID por medio y ahora volveremos con fuerza. Les repito, el primer evento masivo que se va a hacer en Orense, no masivo en el sentido de actuaciones, pero sí que realmente va a haber una gran viveza en las calles, es la Noche del Miedo del 31 de octubre, que por cierto es Noche del Miedo, así que espero que ustedes, alguno esté por allí. Bueno, nosotros aquí vamos a votar a favor, porque si bien es cierto que hay otras opciones fuertes de fortalecer, no vamos a votar en contra de una moción que más originalmente era nuestra y que el sustrato, el espíritu, sigue estando ahí. Y que nos la copia el señor Araujo, que él votó en contra, y que nos la copia ahora, había votado en contra cuando él gobernaba, era increíble. Creo que el PSOE también había votado en contra, no sé qué van a votar hoy. Había también votado en contra en la oposición cuando presentamos esta misma moción. Bueno, vamos ya con la moción a votar, que no tiene enmiendas. ¿Votos a favor de esta moción? Por unanimidad, todos votos a favor. Me llama la atención por eso, porque votos a favor todos, menos el BNG, que se abstiene. Dos abstenciones del BNG y votos en contra ninguna. Me llama la atención el PSOE porque creo que en la oposición habían votado en contra de esta moción. Bueno, en el 2015-2019. ¿Qué? Sí, habían votado en contra y ahora votan a favor, yo carallo. Bueno, claro, porque de aquellas quien llevaba la moción era Democracia Orensana. Como ahora ya la lleva Ciudadanos de Araujo, pues bueno, vale. Bueno, vamos ahora con la moción 8.6, pero también con la moción 8.8. La moción 8.6 la va a defender y exponer un no adscrito, que es Laureano Bermejo, y la 8.8 es del BNG. La primera es la moción de don Laureano Bermejo Ancia, conselleiro no adscrito, sobre o uso das tarxetas de aparcamento para as persoas con mobilidade reducida, e la 8.8 de moción del BNG sería a moción do Grupo Municipal do BNG relativa á autorización de estacionamiento dos vehículos acreditados coa tarxeta de estacionamiento para persoas discapacitadas fora das plazas especificamente reservadas a tal fin. Con lo cual empieza Laureano Bermejo, por favor. Vale, gracias de nuevo. El motivo de esta moción es hacerme eco de una reivindicación que llevo escuchando desde hace unos días y de una manera muy directa en casa, de que muchas veces la gente que tiene una tarjeta de minusvalía pues se encuentra con grandes dificultades a la hora de dejar estacionado su vehículo. Hay que entender que esta gente que tiene grados de minusvalía, pues el vehículo es imprescindible, es algo básico para poderse desplazar y llegar a los sitios teniendo en cuenta pues sus dificultades. Sí es cierto que aquí en Orense sí hay plazas existentes para minusválidos y creo que se cumple, ahora me lo corregirán, creo que se cumple el ratio de plazas por habitante en el municipio, en la ciudad de Orense. Pero también es cierto que Orense es una capital de provincia y, aunque el ratio está pensado para una población de 100.000 habitantes, tenemos que pensar que Orense recibe gente de los pueblos para las distintas labores administrativas y que también ocupan esas plazas. Entonces, que aunque estén dentro de las plazas que tiene que haber, el número de las que disponemos en Orense, pues muchas veces se encuentran ocupadas. Es por ello que presento esta moción con la finalidad de modificar dos artículos, ¿sí? Uno sería el artículo 85 de la Ordenanza Municipal de Tráfico, para que el estacionamiento de los vehículos que tienen la tarjeta de minusvalía, pues que se puedan dejar los vehículos o dejar estacionar los coches en las zonas ORA sin que se tenga que poner el ticket correspondiente, es decir, el estacionamiento en cualquier plaza de las zonas ORA, siempre que en ese momento, pues, no encuentre una plaza libre para poder estacionar, una plaza de las reservadas que tienen a tal fin. Y, por supuesto, también la modificación del artículo 15 de la ordenanza reguladora de lo que es el aparcamiento de vehículos de la vía ORA, donde se incluya que los vehículos que exhiban la tarjeta de personas con movilidad reducida, pues que estén exentos de pago. Esto es una recomendación que en su día ya se había hecho en el año 1998, que había hecho la propia Unión Europea, para que todos los estados que tengan o creen una tarjeta de aparcamiento para personas con movilidad reducida, y esta tarjeta que permite a la persona con discapacidad, y no solo a la persona que tenga la discapacidad, sino también a la persona que lo acompaña o que muchas veces conduce el vehículo adaptado, a aparcar sin ser sancionado en zonas restringidas por todos los municipios donde esté regulado el estacionamiento. Simplemente es algo que yo creo que es de sentido común, el entender que estas personas, pues, necesitan un apoyo extra y una facilidad añadida para realizar ciertas labores administrativas. Nada más, gracias. Muchas gracias. A continuación, el de BNG, Luis Seara, simplemente dar un dato que me dicen aquí, que me confirman que no va a haber casetas de pulpeiras en Lugo este año y que las verbenas están limitadas a 500 personas, con lo cual que Ageitos ha mentido. Bueno, señor BNG, Luis Seara, cuando quiera. Bueno, antes de nada, as palabras son importantes. Aquí falouse reiteradamente de minusvalía, de persoas minusválidas. As persoas non valen unhas menos que as outras. Estamos falando de persoas con discapacidade, non? Ou en todo caso, no caso que nos ocupa, con persoas que teñen problemas de mobilidade, non? Resulta evidente que as persoas con discapacidade e problemas de mobilidade atópanse nunha clara desvantaxe respecto ás demais persoas á hora de realizar un elevado número de actividades da vida cotiá, tendo especial relevancia as dificultades á hora de acceder en condicións de igualdade aos espazos e servizos públicos. Velaí a necesidade de artellar mecanismos que minimicen ditas dificultades e permitan a estas persoas desenvolverse con maior liberdade. Non debemos esquecer tampouco a situación vital e económica das mesmas, pois na maioría das ocasións o día a día dunha persoa con mobilidade reducida xa de por sí supón un plus á hora de cubrir as súas necesidades, como por exemplo o custe dos apoios e axudas técnicas dunha cadeira de rodas, entre outros. No relativo ao estacionamento, tanto en vía pública como mesmo en recintos pechados, sexan estes públicos ou privados, xa no ano 1997 a Unión Europea ditou unha recomendación aos Estados membros para a creación dunha tarxeta de aparcamento para persoas con discapacidade. Dita tarxeta permite que tanto as persoas con discapacidade como de ser o caso o condutor ou condutora que os acompañe poidan aparcar nas zonas habilitadas dentro dos Estados membros e independentemente do concello no que se atopen. Ademais do anterior, debemos salientar o feito de que as comunidades autónomas teñen competencias sobre a accesibilidade e, de feito, foron aprobando ao longo do tempo diferentes disposicións reguladoras tanto de réxime xurídico aplicable a estas tarxetas como sobre os dereitos dos seus titulares e mesmo sobre os procedementos de obtención. Se falamos da legislación galega, debemos citar os artigos 27 e 28 da Lei de Accesibilidade e Supresión de Barreiras en Galiza, así como os artigos 50 e 53 do decreto polo que se aproba o Regulamento de Desenvolvemento e Execución da Lei de Accesibilidade e Supresión de Barreiras de Galiza. Se baixamos un chanzo máis e miramos cara ao propio Concello de Ourense, non atopamos normativa específica. máis aló da ordenanza reguladora de expedición de tarxetas para persoas con discapacidade ou da ordenanza reguladora do servicio de aparcamento de vehículos coñecido comúnmente como ORA. Esta última aprobada polo Pleno do Concello o 10 de novembro de 1988 e publicada en 1889 cunha única modificación feita o 28 de xaneiro de 2004. Ao longo de todo o termo municipal e ao longo dos últimos anos intensificáronse os traballos para dotar a todos os barrios e zonas periféricas de prazas reservadas para aparcamento exclusivo de persoas con discapacidade, mesmo instaurando prazas próximas aos domicilios das persoas demandantes da tarxeta de estacionamento. Actualmente, e segundo datos facilitados pola Policía Local, hai no termo municipal 227 prazas para persoas con discapacidade. Sucede algo moi similar en infraestructuras tanto públicas como privadas. Se ben é certo en ocasións as persoas con discapacidade e acreditadas para poder estacionar en ditas prazas atópanse coa circunstancia de non poder facelo, pois as prazas sinaladas xa se atopan ocupadas por outros usuarios, tamén coa pertinente autorización. E é, por tanto, neste punto onde xorde a problemática. Persoas que se ven na obriga de aparcar en prazas de uso libre e teñen que aboar o pago correspondente, aínda que ben é certo que nin os axentes reguladores do servicio nin a propia Policía Local están exixindo dito abono, pese a ter unha autorización para uso de plazas exclusivamente reservadas para eles, que en ocasións resultan insuficientes dependendo da zona na que nos atopemos. Ante esta problemática, e por iso nós trasladamos esta moción, hai dúas alternativas: ou ben aumentar o número de prazas para as persoas discapacitadas, ou, pola contra, empregar a fórmula que se está pondo en marcha en moitos concellos ao longo de todo o Estado. Dita solución consiste en permitir que as persoas acreditadas coa tarxeta de estacionamento para persoas con discapacidade poidan empregar prazas de uso libre sempre cando as reservadas a tal fin estean ocupadas, pero sen ter que aboar o recibo correspondente por estar nunha zona hora, algo que urxe plasmar na ordenanza reguladora, porque esta cuestión, como xa dixen ao principio, non pode quedar ao albur da policía, do policía local ou do controlador de turno. Continuarei despois na segunda quenda. Moitas gracias. Muy bien, a continuación no adscritos, y ninguno de los no adscritos, pues vale, muy bien. Bueno, pues a continuación Ciudadanos no habla en este turno y de Democracia Ourensana sí que hablará del grupo de gobierno el concelleiro Telmo Ucha. Gracias, alcalde. Buenos días a todos. Pues yo también me voy a salir un poquito del guión antes de empezar con esta moción, porque no quiero dejar de hacer alusión a las palabras de un concejal. Un segundo, que no quiero decir algo que no sea exactamente lo que sale. Que fueron las siguientes. Pepe Araujo dice, o dijo, creo que en la segunda moción, que el botellón sigue formándose. Yo no sé qué prensa lee, o si dice que posiblemente dirá que no, que es que lo veo en la calle. Bueno, no sé a qué se refiere con eso. Nosotros no hemos dejado el botellón a cero, pero prácticamente es puramente testimonial. Así lo dice la propia región, que no creo que sea sospechosa de hablar bien de nosotros, y sin mesa alguna, sin consellos ni rollos burocráticos de esos, Pepe. Así que, sin ese diálogo extra que predicáis muchos de vosotros como imprescindible, hemos conseguido algo que no habéis conseguido vosotros, ciudadanos, me refiero, tu grupo político, en ayuntamientos donde gobierna, cogobierna o tenéis asumidas las responsabilidades de seguridad. Y ahí podemos leer cosas como la Policía Local de Granada atiende 15 llamadas por total, botellones desmesurados, Badajoz, 46 jóvenes partieron en macrobotellón, este fin de semana, 24 sancionados tal, Oviedo, es decir, el botellón más antiguo, es decir, venir aquí a decir que la ciudad que más ha hecho los deberes, gracias a la colaboración, por supuesto, de la subdelegación de Gobierno, de la Policía Nacional, a instancia nuestra, en materia de botellón, es que hay que tenerlos de verdad que cuadrados. Si la moción anterior se podía decir que era nuestra, pues en esta ya estamos. No es que sea mérito nuestro, ya se estaba haciendo lo que aquí se pide, pero es que además yo llevo un mes siendo usuario de esta tarjeta, casualmente. Tengo a mi padre, pues, bastante mal y él no está capacitado para conducir. Y como bien decía Laureano, y como experto en materia de tráfico, porque da gusto coger una moción así de descarada, de atrevida, ¿no? Porque todo, además hemos tenido reuniones recientes, da gusto, es decir, esto da gusto. La diferencia de esta moción, yo, Laureano, francamente te voy a decir una cosa, yo no aceptaría, porque lo que trae el bloque a lo que traes tú es parecido, pero lo justo. Y matizaré ahora por qué. Simplemente te atreves incluso a decir, a proponer una modificación al artículo 85 de la ordenanza. Yo matizaría algún punto. Aquí dices que 30 minutos como máximo en las zonas de carga y descarga. Bueno, eso habría que estudiarlo. O en el segundo punto, ocupando una anchura máxima de 1,30, bueno, habría que estudiarlo, pero está muy bien, ¿vale? La propuesta, evidentemente, la vamos a votarla a favor, porque además, insisto, que estamos en ello tanto desde tráfico como desde infraestructuras. Pero, claro, yo cojo ahora la moción del bloque y uno no sale de su asombro, ¿no? Estos señores del bloqueo, porque sí, proponen la autorización de estacionamento dos vehículos acreditados con tarxeta de estacionamento para persoas con discapacidade fora das prazas específicamente reservadas a tal fin. Eso ya se puede hacer. Bueno, bien, sí, escuche, escuche, señor, escuche, no se ponga nervioso. Mire, entonces, ya se puede, la gente, mi padre, ya puede aparcar, como usted, como cualquiera de nosotros, en sitios que no sean habilitados para ellos. Pero es que además no he encontrado ni un solo día una plaza donde decir: "Uf, pues aquí hacía falta más". Afortunadamente, seguramente harán falta más, pero esto se da prácticamente de un día para otro cuando se solicita. Pero yo digo, bueno, esto fue un matiz de nada, y sigo leyendo y dice: a posibilidade de poder estacionar na zona hora. Bien. Ou mesmo poder ocupar, ya acabo ahora, alcalde, por favor, simplemente esto. Igualmente, as zonas de carga e descarga. Claro, venga. E que máis? Pois sigo leyendo. Zonas de aparcamento restringido e, en algúns casos, nas paradas de autobús. Bueno, e en Santiago na pista do aeroporto. Sigo na segunda parte, que eu alucino. Muchas gracias, Telmo Ucha. Y a continuación, por favor, va a ser Concepción del PSOE quien acabe este primer turno. Cuando quieras, Concha. Bos días, alcalde, concelleiras, concelleiros, bos días a todas e a todos. Las mociones hay que prepararlas, ¿eh? Hay que leerse los reglamentos, las leyes y saber lo que se está pidiendo. Este tema no se puede dejar al albor del policía de turno que te deje aparcar en hora o no. Hay que hacerlo bien si realmente se quiere apoyar a estas personas. Bueno, comienzo con la moción. Las personas con discapacidad se encuentran en su día a día con un sinfín de dificultades e impedimentos en cuanto a su movilidad y accesibilidad para desarrollar su vida cotidiana en todo tipo de espacios y de servicios públicos. Y encontrar un lugar cercano para aparcar y una plaza que cuente con la señalización de movilidad reducida puede convertirse en un auténtico dolor de cabeza para estas personas, principalmente en las ciudades. En lo que concierne al estacionamiento de vehículos de las personas con discapacidad, en el año 1997 la Unión Europea, como dijo el Bloque Nacionalista Galego en su moción, dictó unas recomendaciones para la creación de lo que hoy conocemos como tarjeta de aparcamiento para personas con movilidad reducida. Esta tarjeta permite a los vehículos de las personas con discapacidad, sean conducidos por ellos o por otra persona, aparcar en zonas habilitadas para ellos en toda la Unión Europea. Pero también desde la comunidad autónoma, disponemos de competencias en este sentido. La competencia exclusiva que en materia de acción social nos atribuye el Estatuto de Autonomía de Galicia, que aprobó la Ley 8 de 1997 del 20 de agosto de accesibilidad y supresión de barreras en la Comunidad Autónoma de Galicia, así como el Decreto 35/2000 del 28 de enero, por el que se aprueba el Reglamento de Desarrollo y Ejecución de la Ley de Accesibilidad y Supresión de Barreras de Galicia. Toda una serie de legislación y normativa vigente, señor Ucha, que se debe usted leer, cuyo objetivo debería ser hacer desaparecer de forma progresiva todo tipo de barreras y obstáculos físicos o sensoriales, apostando por una discriminación positiva que facilite y permita la integración de todas las personas con limitaciones. Pero la realidad es que los avances van muy lentos en proporción con la cantidad de personas que cada vez se suman con una discapacidad por diferentes circunstancias. De ahí que nos pidan apoyo a los políticos en que realmente ayudemos a eliminar a esas barreras de movilidad en nuestra ciudad. Desde el Grupo Municipal Socialista consideramos que desde el propio Concello podemos avanzar en esa tan necesaria discriminación positiva, en mejorar en algunos puntos esa ordenanza de lo que llamamos ORA, tomando como ejemplo Santiago de Compostela, pero tomando también como ejemplo a ciudades como Bilbao y Vitoria, donde efectivamente estas personas pueden aparcar su vehículo en el estacionamiento ORA sin abonar ningún presupuesto, ningún dinero y además sin limitación de tiempo. Esto nos parece importante, ya que es una cuestión de adecuar la ordenanza de forma que se reconozcan los derechos de estas personas con discapacidad a aparcar en las zonas de estacionamiento por el tiempo necesario. De ahí que vayamos a apoyar las dos mociones, tanto la moción de don Laureano Bermejo como la moción do Bloque Nacionalista Galego. Creo que es el momento de modificar normativas. Primero, porque lo necesitan estas personas y segundo, porque se puede hacer. Lo han hecho otras ciudades. No hay ningún impedimento para que también lo hagamos aquí. En cuanto al segundo punto de la ordenanza del Bloque Nacionalista Galego, hablan de aumentar el número de plazas reservadas a las personas que tienen esa tarjeta de estacionamiento, aumentar el número. Y, en tercer lugar, hablan de que en los centros sanitarios y servicios públicos ese límite de 3 horas no sea así. Nos parece que es una moción en positivo para ayudar a las personas que más lo necesitan. Nada más en mi primera intervención. Gracias. Vamos ya entonces con el segundo turno y en este caso volvería a ser uno de los ponentes de esta moción y el otro ponente es del BNG. Y señor Laureano Bermejo de No Adscritos, cuando quieras, por tiempo de 4 minutos. Vale, gracias de nuevo. Lo primero, pedir perdón si alguien se sintió incómodo cuando utilicé la palabra minusválidos, no era mi intención. Muchas veces nos traiciona el subconsciente y a veces las prisas por querer decir las cosas pues hace que yo meta la pata, entonces pido perdón. Y desde luego yo lo que pretendía, como bien acabar de apuntar ahora mismo mi compañera, es que era una moción en positivo, es decir, intentar de alguna manera que esta gente que tiene unas ciertas dificultades, pues cuando se encuentra pues, que sus plazas que están reservadas para sus vehículos están ocupadas, pues que puedan utilizar unas plazas de la hora sin tener que abonar el ticket correspondiente. Simplemente era eso, yo no voy a entrar en debate si... No voy a entrar en los debates que se están llevando a cabo, es decir, creo que es una moción muy sencilla, sé que el ayuntamiento pues, está haciendo, pues, estos días lo estoy viendo y lo estoy viendo directamente, se está repintando pues, muchas zonas de estacionamiento reservado para la gente con discapacidad, se está señalizando, se están poniendo más plazas de las que había, se están poniendo en los sitios que son los adecuados, es decir, justo en las esquinas, con acceso directo a determinados inmuebles, cuando la gente solicita la tarjeta pues es muy rápido, cuando la gente incluso solicita la tarjeta cerca de sus domicilios pues le ponen una plaza minusvalía pues lo más próximo posible, es decir, creo que se están haciendo las cosas bien, simplemente era añadir algo que a mí me parece de sentido común, simplemente eso, nada más, gracias. Gracias, señor Laureano Bermejo. A continuación será del BNG Luis Seara. Bueno, eu primeiro teño un inmenso respeto por todas as persoas que suben aquí a esta atril, por todas as persoas que representan as veciñas e veciños, pero o que sí que non me parece normal é vir aquí ao atril a divagar. Eu creo que hai que ser mínimamente responsable e saber do que se está falando, non? Nos plantexamos esta moción por unha cuestión moi simple. Efectivamente, hai, digamos, un modus operandi neste Concello, no sentido de que cando hai prazas para persoas con discapacidade ocupadas, se lle permita ocupar prazas de uso libre, as prazas que comúnmente se coñecen como prazas da hora, pero eso non pode quedar a discrecionalidade ou a boa vontade do controlador ou controladora de turno ou do policía ou da policía local de turno. Eso ten que plasmarse na ordenanza, e na ordenanza non aparece recollido. E, polo tanto, nós pedimos algo tan simple como que ese feito, que é un feito normal, se leve, digamos, a categoría de normativo, se leve a ordenanza. Algo tan simple como iso. Falaba de, bueno, aparcar nas prazas reservadas para carga e descarga. Bueno, pois efectivamente, mire, aquí hai unha disposición que é neste caso un real decreto do Ministerio de Sanidade, no que di claramente no artigo 7, donde pon dereitos dos titulares e limitacións de uso, fala estacionamento nas zonas de aparcamento de tempo limitado durante o tempo necesario, etcétera, etcétera, e tamén o deixa un pouco a criterio dos concellos. Tamén aparece recollido na ordenanza reguladora da tarxeta de accesibilidade, pero despois, na propia ordenanza, aparece artigo 85, a tarxeta de estacionamento para persoas con discapacidade permite ao seu titular, etcétera, etcétera, permite, entre outras cousas, estacionamento durante 15 minutos como máximo nas reservas de carga e descarga existentes na vía pública. Polo tanto, o que estou dicindo non é ningunha tontería, está recollido na propia ordenanza. Polo tanto, non sei, señor Telmo Ucha, por que eses aspaventos e por que se extrañaba de que nós pidamos ou falemos na nosa moción de que se pode aparcar nas zonas de carga e descarga. E o que sí queremos que se limite, neste sentido, que se lle quite o límite é nos aparcamentos en zonas de espazos donde hai edificios públicos ou edificios con características sanitarias. Porque aí hai unha restricción que é de 3 horas e a nós nos parece, bueno, que é unha limitación que hai que quitar. Porque, evidentemente, se unha persoa con discapacidade ten o coche aparcado aí e lle xurde algún problema, non vai a poder ir a retirar o coche desa zona e, polo tanto, nos parece que é unha forma de solucionar, digamos, o problema. En todo caso, e coincido co señor Bermejo, e ademais congratúlome de que, bueno, os dous presentáramos esta moción, afecta a un colectivo importante no noso concello, pero tamén no conxunto dos concellos do país. Eu congratúlome de que, bueno, se traia este debate aquí e, sobre todo, o obxectivo non é outro que intentar solucionar as cousas e melloralas. Esa é a única pretensión, non hai outra. Perdón. A continuación de los no adscritos va a hablar alguien más. No. No. Entonces, señor Araujo, de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Ben, eu felicito tanto ao Bloque Nacionalista Galego como a don Laureano Bermejo por traer aquí hoxe esta reivindicación que ven basicamente a pedir que se organice mellor ou que se facilite a vida a aquelas persoas que teñen problemas de mobilidade desde o punto de vista do aparcamento. O problema da mobilidade amplio na cidade é un problema que afecta a moitísimas persoas. Eu mesmo, o día que visitei o espacio o solar do que pretendíamos que fora a residencia de maiores, Na estación de autobuses, unha das veciñas viña en silla de rodas e contoume o complicado que lle resultaba a ela unha silla destas mecanizada, o complicado que lle resultaba a ela chegar desde ese espacio, desde a estación de autobuses, hasta o centro da cidade, que moitas veces se tiña que meter por o vial porque as aceras estaban ocupadas ou porque estaban en obras, e iso faime pensar de que a cidade en materia de mobilidade ten unha asignatura pendiente en moitísimos aspectos, que temos un plan de mobilidade que está consensuado, que está aprobado e que temos un alcalde que decidiu pasar del. E eu penso que a cidade debería camiñar cara aí, por suposto que facilitando a vida. E don Telmo, non se sinta vostede atacado porque lle presente unha moción, senón vamos agora á rúa e pode incluso sentirse máis atacado cando lle empecemos a señalar todas as paradas de autobuses que están ocupadas por vehículos mal estacionados, todas as rúas que están aparcadas en doble os vehículos aparcados en doble fila, todas as plazas de carga e descarga que utilízanse inadecuadamente, e todo eso porque non existe unha dirección clara na policía que organiza o tráfico na cidade, e vostede é o responsable do caos de tráfico desta cidade. Así que para unha cousa que lle traen constructiva para facilitarlle a vida non se bote vostede monte abaixo con tanta incompresión, senón ao final vamos ter que acabar facendo as mocións con dibuxos en vez de con letras. Eh? Gracias. Muchas gracias, señor Pepe Araujo. Y a continuación va a hablar, bueno, dijo una serie de afirmaciones gratuitas, pero bueno, xa, máis dá. Y ahora va a hablar Telmo Ucha, del grupo de gobierno, en este caso también de Democracia Ourensana. Sabes que non prestas moita atención, Pepe, porque eu non me sentín atacado pola moción, todo o contrario, alabei a moción, especialmente a de o teu ex compañeiro, polo xeito incluso que está redactada e feita. O que pasa que, claro, ataqueite a ti por unha das túas mentiras, vale? Entonces, claro, tú sinteste atacado e dices que somos os demais. Pero, bueno, cousiñas que pasan. Concha, bla, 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 moita pura literatura, copio de aquí, leo isto, e deixo a todos impresionados, como que eu sei moito desto, sei moito desto. Como se chama? O señor Luis Seara, que eu fago aspaventos, e cola na lectura dos artículos, etcétera, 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 etcétera. Home, o etcétera, etcétera é o tempo. Unha cousa é parar, claro, é como unha emerxencia. Unha emerxencia paras onde sexa. Unha cousa é parar e facer uso provisional para unha carga e descarga dunha persoa e outra é aparco 3 horas nunha zona carga-descarga ou nunha parada de autobús, como ven na redacción da vosa moción. É dicir, eso é absolutamente imposible. Non se pode facer eso. Eso é imposible. Non, neste concello non, porque non hai sitio. Polo tanto, pois bueno, por o resto votaremos a favor e nada máis. Vale? Veña, moitas gracias. Gracias, Telmo. Y a continuación va a hablar Concha de PSOE. Me hizo gracia que antes el señor del BNG, Luis Seara, dijo: "Non se pode subir esta trila a divagar". Él es el profesor y el que dice los que hablan bien, él es el que pone nota a todos. ¿Eh? Es el que pone la nota a todos. ¿Eh? Bueno, él dice lo que es divagar y lo que es hablar con sentido. Él es el profesor, como los de Orense Común, era el que decía lo que estaba bien y lo que estaba mal. Bueno, Concha, cuando quieras, del PSOE. Gracias, alcalde. Divagar y bla, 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 don Telmo, no. Lo que ocurre es que esta concelleira que le habla se toma las mociones y cualquier trabajo político muy en serio. Y estoy en la oposición. Fíjase si estaría en el gobierno, yo sería incapaz de subir a este estrado, ¿eh?, para hablar de una moción como habla usted, sin tener ni idea y de una forma de chirigota. Ni idea, porque si usted supiera que lo único que se le está pidiendo es una reforma en la hora para que no tengan que abonar y puedan quedar el tiempo necesario, como se está haciendo en otra ciudad, no tendría usted que reírse de la moción de las personas, de los diferentes grupos políticos. ¿Eh? Por lo tanto, yo trabajo, lo que presento aquí es trabajo. Trabajo que para mí es una honra, porque soy concellera de esta ciudad, concellera por el Partido Socialista y represento a los ciudadanos, a los que me han votado y a los que no me han votado. Bien, con respecto a, veo que se va a votar a favor, lo cual nos congratulamos, por supuesto, desde el Grupo Municipal Socialista, porque creemos en esta discriminación positiva y creemos que se puede efectivamente reformar el reglamento de hora, pero sí me gustaría recalcar. que, como el alcalde nos dice tantas veces que las mociones no son vinculantes porque no lo son, pero tenemos tres posturas para votar, a favor, en contra o abstención. Pero si votamos a favor es porque realmente creemos y vamos a hacer un trabajo. Y trabajo, hasta ahora se votó a mociones, en concreto una que se trajo para el colectivo de personas sordas de Ourense, que trajo Bloque Nacionalista Galego, en el que se ponía un conjunto de medidas precisamente para facilitar su accesibilidad y nada se ha hecho. Es más, ni tan siquiera tenemos un intérprete de lenguaje de signos para transmitir los plenos. Ni tan siquiera eso. Y exactamente igual que con una moción del Partido Popular que trajo en abril de este año también para el colectivo de personas sordas de Ourense Apsou, en la que pedía de conceder un compromiso y un colectivo, una firma de un convenio para elaborar un proyecto de accesibilidad a la cultura por parte de estas personas. Traer mociones para buscar un queda bien, pues eso, buscar un queda bien, pero hay que hacer el trabajo porque además el Partido Popular gobierna con Democracia Orensana. Y si de verdad traen mociones de este tipo, será para que algo cambie para estas personas y estos diferentes colectivos. Por lo tanto, si ahora vamos a votar todos a esta moción de forma favorable, hagámoslo para realmente hacer un cambio y facilitar la vida de estas personas y además de todos nosotros, porque en cualquier momento a cualquiera de nosotros lo podemos necesitar. Nada más y muchas gracias. Muy bien. Pues vamos ya a votar esta moción. ¿Votos a favor? Votos a favor, unanimidad. A continuación, vamos allá con el punto número... Perdón, vamos a votar también la 8.8. ¿Votos a favor de la moción del BNG 8.8? Es también por unanimidad las dos. Se aprueban las dos por unanimidad. Muy bien, pues ahora, disculpen, Ahora es la moción 8.7, que es la moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE prestar ao Concello de Ourense ao Ministerio de Fomento a realizar de maneira urxente todas as xestións necesarias para acadar a execución real efectiva do proxecto do Boulevard Termal de Ourense. Lo va a defender Natalia Benítez del PSOE y es una moción en la que el PSOE le dice al Concello de Ourense, en la que pide que el Concello de Ourense le diga al PSOE de Madrid que pongan ya en marcha el Boulevard Termal. Y el PSOE de Ourense, como quien yo pasaba por aquí, como si no tuviera nada que ver. Sin embargo, para el tema de la Sala Valente, bien que se movieron sus lazos en Madrid para que allí no dejaran poner oficinas. Cuando quieras. Bos días de novo a todos. Esta iniciativa que levamos hoxe do Partido Socialista preséntase sobre todo con ánimo positivo, de consenso e que todos xuntos poidamos conseguir un proxecto que creemos clave e estratégico para esta cidade. Fai un mes producíase un fito histórico que despois de 30 anos, por fin, a variante norte de Ourense vía a luz coa licitación do seu primeiro tramo. Despois de 30 anos nun caixón de distintos gobernos, nosos e de outros partidos, é unha satisfacción para todos os ourensáns que esa obra vexa a luz. E agora mesmo goberna en España un goberno progresista liderado, neste caso, polo Partido Socialista e por Pedro Sánchez. Esta inversión que arranca, por fin, será en total de 28 millóns de euros para a cidade e complementa outras tamén do Goberno do Estado, que tamén supoño que coñecerá o alcalde, como son as que materializarán a chegada da alta velocidade a Ourense antes de que remate o 2021, durante este mandato tamén do Partido Socialista, e tamén a licitación da variante exterior de Ourense por un importe aproximado e xa en marcha de 600 millóns de euros, o investimento máis grande da historia de Ourense. Tamén coñecerá o alcalde que o Goberno de España está a impulsar e están preto de rematar as obras de rehabilitación do Museo Arqueolóxico de Ourense e tamén se remataron outras obras históricamente paralizadas, grazas ao Goberno de España, no Complexo Cultural de San Francisco. Entonces, dito isto, a oportunidade que nos trae a licitación e o desbloqueo desta variante norte non é outra que a posibilidade de dar luz verde a un proxecto que creemos que debe ser un dos proxectos clave para o desenvolvemento urbano, termal e turístico da nosa cidade. Un proxecto que é o Boulevard Termal. Para facer un pouco de historia, o proxecto do Boulevard Termal de Ourense presentouno fai unha década o Partido Socialista, daquelas pois gobernaba neste concello da man do Bloque Nacionalista Galego, e tivo, aparte de ser unha proposta iniciada por nós e presentada a inicios de 2011, tivo un percorrido e fíxose, eu creo que, un traballo máis que importante. Primeiro, esa proposta, digamos que estrela posta sobre a mesa, encargouse a redacción dun anteproxecto no ano 2011, encargouse a redacción dun proxecto que está aí e que tamén conta con el o Ministerio de Fomento, e, sobre todo, firmouse un protocolo que sería, digamos que, o inicio do expediente para que se puidera ir avanzando neste proxecto co Ministerio de Fomento, entre o Concello e o Ministerio de Fomento, para a cesión do ramal sur da Nacional 120, que vai, como sabedes, a carón da zona termal da cidade, para que o Concello asumira a súa titularidade e poder ir avanzando coa obra. O proxecto constructivo do Boulevard Termal dá solución non só ao acceso ás termas da cidade, senón que crearía unha gran avenida urbana que humanizaría toda a zona, que estaríamos falando dunha zona de paseo, unha zona verde, con carril bici, incluso podería proxectarse, e sobre todo que poría en valor e por fin acabaría con esa fenda histórica entre a cidade e noso entorno termal. É un proxecto clave e estratégico, un proxecto de cidade máis que de partidos. Había un traballo moi avanzado ca firma dese protocolo, co encargo dese anteproxecto e con ese proxecto constructivo. Que pasou despois? Por diversos motivos, o seguinte paso a dar sería a asinatura dun convenio para poder materializar esa cesión. O Goberno de España estaba de acordo, firmou un protocolo que digamos que é o paso anterior á firma dese convenio para a cesión, pero despois chegou o goberno do Partido Popular, o goberno de Estado, e despois tamén chegaría o goberno do Partido Popular dende fai 6 anos ao goberno no Concello Ourense. E para eles, teño que decir, que non foi unha prioridade. Non foi unha prioridade porque, como lle pasou a moitos proxectos por culpa de distintos gobernos, despois dunha década temos que volver a sacalo dese caixón cun traballo avanzado, non como esos proxectos que presenta o alcalde que nin sequera se poden ver físicamente. Ese sí se pode ver. Sería un orzamento o necesario para materializalo de 10 millóns de euros. E creemos que é o momento e o lugar para empuxar todos xuntos, todos os partidos, por este proxecto de cidade e conseguir financiamento. Retomar, aproveitando a licitación da variante norte, esa cesión do ramal sur da Nacional 120 para ir traballando, tamén aproveitar o filón dos fondos europeos porque é unha actuación perfectamente susceptible de financiamento e, de non ser o caso, chegar a acordos entre este Concello e o Ministerio para sacar esta obra adiante por fin. Muchas gracias. Dos matices rápidos sobre la introducción que ha hecho Natalia Benítez del PSOE sobre este tema. Por un lado, dice, por lo menos nosotros habla de que había un proyecto, no lo que presentamos nosotros, que no hay proyectos. No es cierto, hay cantidad de proyectos ya de escaleras mecánicas, de parques que ya están en marcha, los anteproyectos, y que de hecho esperemos licitar en pocos días ya la primera gran obra de escaleras mecánicas de Orense. Por eso no es cierto. Pero segundo, efectivamente, el PSOE tiene proyectos. Hasta le llamaron al proyecto de la estación Norman Foster, le llamaron Proyecto 11-11-11, porque de aquellas que se había presentado precisamente el 11 de noviembre del año 2011. Y es lo que tenemos, un proyecto. Y mientras en Vigo acaban de inaugurar, pagado por el PSOE de España, por el Estado español, por el dinero de todos los ciudadanos, pero impulsado por el PSOE de España, la estación de Vigo, en Orense no hay licitada ni siquiera la obra. El PSOE le da dinero a Vigo y a Orense, que dicen que somos la estación central de Galicia, nada. Tenemos la misma estación que antes. Y ahora tienen la jeta el PSOE de venir aquí y decir: oiga ustedes, señores, oiga ustedes, vamos a pedir al PSOE que haga algo, pero si el PSOE sois vosotros. Y luego lo siguiente que hizo me llama la atención es que dice que hay que hacer ahí, que crear una gran zona verde del Boulevard Termal, y dice: hay que crear una gran zona verde y que la zona verde pase por delante, además, de la antigua estación de autobús, que es donde se proyectaba la estación, la residencia de la tercera edad, una gran zona verde. Hombre, pues qué mejor entonces que hacer allí la residencia para tener allí la zona verde al lado y ese gran paso termal. ¿Qué pasa? Que Como se podríamos decir coloquialmente, os velliños non ten direito a pasear por esa zona verde? Non terían direito? Hombre, pois es onde se iba a ir proyectada la residencia de la Fundación Amancio Ortega. En fin. No adscritos, por favor. ¿Dicen algo en esta moción? No. BNG, Luis Seade del BNG sí que tiene algo que decir. Unha aclaración a respecto da moción de antes, don Telmo. Voulle ler aquí un parágrafo, bueno, non me está prestando atención, pero voulle ler aquí un parágrafo. Nos decíamos na moción: cómpre destacar que non todos os concellos actúan da mesma maneira e, dependendo a cal nos refiramos, observamos máis ou menos limitacións. Cidades como Alicante, Barcelona, Bilbo, Burgos, etc., etc., xa contemplan a posibilidade de poder estacionar en zona hora e igualmente, ou mesmo poder ocupar igualmente por un tempo prudencial as zonas de carga e descarga, zonas de aparcamento restringido, en algúns casos mesmo nas paradas de buses. Era un exemplo que nos puñamos, evidentemente nos non pedíamos que se habilitaran as paradas de autobuses para aparcar. Dito isto, outro día, cando tivemos acceso á moción do PSOE, eu díxenlle así, a modo de brincadeira, a dona Natalia, que este título da moción lembrábame o daquela canción de Sabina, Por el boulevard de los sueños rotos. Non? Bueno, a protagonista non é Chabela Vargas, a moción non se refire a esa relación tortuosa entre ela e o alcohol, pero sí que é certo que hai moito de soños rompidos, de arelas frustradas, por parte dos ourensás e das ourensás que levamos lustros, 25 anos, nada máis e nada menos que agardando pola concreción, probablemente dun dos principais proxectos a nivel urbanístico e social, eu diría que económico desta cidade. A variante norte é unha das moitas promesas políticas que teñen sido reiteradamente incumpridas. Para ter unha primeira referencia deste proxecto, hai que retrotraerse no tempo até o 2 de decembro do ano 1996. Ao pouco de chegar a Aznar ao poder, o Partido Popular presentou un proxecto de orzamentos xerais do Estado para o ano 97 que prevía 160 millóns de pesetas, das antiguas pesetas, algo menos de 1 millón de euros para esta infraestructura. Segundo a planificación anunciada daquela, as obras estarían rematadas no ano 1999. Estamos no ano 2021. Despois de Aznar pasaron Zapatero, Rajoy, agora Pedro Sánchez. Presidente tras presidente, o proxecto nunca arrancou e, aínda que figuraba regularmente nos orzamentos, esas partidas ou ben nunca se executaban ou resultaban demasiado pequenas. A que lle soa isto? Bueno, pois pasa outro tanto como aconteceu coa alta velocidade, non? Ano tras ano, Partido Popular e Partido Socialista, en función de si eran goberno ou non, vendíanos o maravilloso que eran os orzamentos, o afortunado que éramos os ourensáns, porque nos tocara a lotería, cando facían esa división por habitante, bueno, éramos os máis afortunados do mundo mundial. Pero certo é que Ourense segue estando á cola e a última en disfrutar das infraestructuras, non? Táctica bella. Polo tanto, nós asumimos a nova licitación do tramo Eiras Vedras Quintela con satisfacción, por suposto, máis coa necesaria precaución, por aquilo de que o gato escaldado ata a auga fría lle teme, non? Porque o papel ten mando que lle poñen, non? Estaremos atentos, vixiantes, para que non se dilate máis no tempo, tendo en conta que a dotación orzamentaria, segundo se anunciou no Consello de Ministros, ascende a casi 29 millóns de euros, pero o orzamento previsto para esta obra no ano 21 apenas ascende a 250.000 euros. Xa se dixo aquí por parte dos propoñentes da moción, e eu coincido plenamente, que este proxecto é dunha enorme relevancia por varias cuestións, porque contribúe a reducir o tráfico da actual Nacional 120, liberar de tráfico esa estrada é un dos obxectivos principais desta actuación, entre outras cousas, porque ademais o Concello ten desde fai anos un proxecto para convertir o ramal da entrada á cidade no chamado Boulevard Termal, do que tamén se falou aquí por parte de dona Natalia, que sería unha vía de doble sentido, máis humanizada, con zonas de aparcamento e mellores accesos ás zonas termais, ás zonas públicas, ás pozas públicas, perdón, que existen nas beiras do Miño. E porque, ademais dos enlaces definitivos de Eiras Vedras e Quintela, o proxecto contempla unha conexión provisional en Tarascón que permitiría continuar no futuro coas obras ata Casilla para así completar A variante norte é, por tanto, outra das obras fortemente demandadas polo conxunto da sociedade de Ourense, que é a autovía Ourense-Lugo. Outro proxecto, por certo, que leva anos dormindo o sono dos xustos nos caixóns do Ministerio. O PSOE pide que o proxecto se financie con cargo aos fondos Next Generation. A nós, en realidade, danos igual o como, o que sí que queremos é que se faga. Por certo, xa debería de estar feito. E ese ten que ser un compromiso irrenunciable de quen goberna. Nós e Ourense estaremos atentos e vixiantes. Muchas gracias. A continuación, de Ciudadanos, Pepe Araujo. Gracias, señor alcalde. Ben, moito se leva falado da variante norte nos últimos anos e coincidimos todos no discurso que ao final acabas por non creerte que eso vai a pasar algún día, non? Hai varias débedas de inversións do Estado coa cidade de Ourense, esta desde logo é unha delas. Outra é o desenvolvemento da nova estación de ferrocarril, que tamén se falou xa aquí, da que non se sabe absolutamente nada, ou como acaba de decir don Luis Seara, esa autovía Ourense-Lugo que nunca chega, non? Que sempre está aí pendiente de un impulso, non? Eu recordo incluso ir a Chantada cando nin siquera o Estado era capaz de facer adecuadamente o mantemento da Nacional Ourense-Lugo e estaba nunha situación lamentable, que sigue estando nunha situación lamentable. Quero dicir que o Estado ten pendientes moitas débedas con Ourense e esta é unha delas. Eu, con respecto ao Boulevard Termal, que sería como a derivada o desenvolvemento desta variante norte, desde logo que todo o que se trasladou aquí, o que comentou doña Natalia, sona moi ben, sona francamente ben para a cidade e oxalá en algún momento sexa unha realidade ou se arranque. O que pasa é que quero recordarlles que temos de concelleiro de Infraestructuras a don Gonzalo Pérez Jácome, que casualmente tamén é o alcalde de Ourense. E todo o que sexa dialogar ou impulsar, creo que saben todos vostedes que non é o seu fuerte. Entonces, si alguén do goberno, non sei se de Democracia Ourensana ou do Partido Popular, tivera a capacidade de arrancar con este proxecto para que fora unha realidade, poderíamos estar falando de algo serio. Do resto será unha moción máis de todas as que debatimos aquí que logo quedan en nada, porque don alcalde, don Gonzalo Pérez Jácome e a palabra impulsar, salvo que sea pa pechar, non van moi relacionadas. Pero, en todo caso, eu anuncio o voto a favor desta moción. Me parece, non sei se non falaron do tema, si aceptaban a emenda do Partido Popular, que me parece a caída, e en todo caso contengo o voto a favor. Gracias. Gracias, Pepe Araujo. Un segundo, Sonia. Ahora va a hablar, Sonia, un segundiño. Ahora va a hablar por el grupo de gobierno Armando Gea, de Democracia Ourensana. Gracias, alcalde. Bueno, é un tópico, é un lugar común que Ourense leva moito tempo discriminada polos poderes de Madrid e de Santiago. É algo máis que un tópico, estimamos que é unha realidade. Poderíamos poñer moitos exemplos de como esta cidade, non me gusta utilizar estes calificativos, pero bueno, leva sido vilipendiada polos gobernos autonómicos e nacionais de moitos xeitos. E un exemplo podría ser precisamente isto. Xa se dixo, por parte dos que me precederon na palabra, que isto vai para 25 anos, un cuarto de século, que se leva prometendo, e que non remata de arrancar. A cousa empezou xa con Aznar, cambiou o milenio, xa non solamente o século, cambiou o milenio, vanse avanzando a moi pouquiños pasos e moi pequenos, o goberno de turno colga as medallas hasta para a cuestión máis baladí que teña que ver con un lixeiro empuxón deste tema. Ahora, por fin, saliu pois, o anuncio do Consello de Ministros da licitación e parece que temos que facer unha festa. Parece que temos que aplaudir cas orellas e celebralo con champán. Cando noutras cidades, tamén xa o dixo o meu compañeiro, máis xente, se fan obras verdadeiramente de presupuestos millonarios, e xa se nomearon pois mesmo cidades concretas, que non fai falta porque todos as coñecemos, aquí para 1 millón, perdón, para 1 quilómetro 700 metros de autovía, que por fin sale anunciado polo Consello de Ministros a licitación, que me parece que ainda non saliu ni siquiera no BOE, ao mellor equivócome, pero me parece que non saliu ainda publicado no BOE, facemos unha festa por 1 quilómetro 700 metros como si fora, non sei, como si fora unha magna obra faraónica, non? Sí, bueno, leva aí un par de viaductos e uns pasos subterráneos, xa conocemos as características. Como se tuviéramos que, non sei, que buena es la madre superiora que nos lleva de excursión, qué bueno es que nos dieron de Madrid, pois eso, sacaron a licitación pois pouco máis de 1,5 quilómetro de autovía. Cando levamos 25 anos, eu penso que a maior síntoma digamos, de que somos transparentes en Madrid foi o que fixo o presidente recientemente, de que se esqueceron de poñelo hasta de consignalo nos presupostos. Montouse un pequeno escándalo e ao final puxeron nos presupostos, que xa o levan posto un montón de veces, logo non se executa como a nada, non? Vanse colgando medallas que si o diputado do PP, que leva moitos anos tirando por isto, que os diputados do PSOE, por certo, tanto PSOE como PP, non fai falta que o diga, teñen representación no Congreso dos Diputados, teñen unha influencia en Madrid que non temos, por exemplo, o de Democracia Orensana. Home, está moi ben que insten ao Concello, pero mire, insten ao Goberno, que neste caso falo cos do PSOE, propoñentes da moción, en este caso Goberna Madrid, para que saquen a cousa adiante. Ustedes tratan de, digamos, poñer unha cortina de fume na súa incompetencia sempiterna á hora de presionar en Madrid para que fagan isto, pois involucrando ao Concello como que ten que ver algo nesto. Decía o señor Luis Seara que lle daba igual como, home, a nos danos igual como se poñen os cartos hasta certo punto, que non nos teña que pôr o Concello. Ou se ten que pôr unha cantidade simbólica, pois hasta podíamos falar. Bueno, eu penso que neste tema esencialmente estamos de acordo, pero eu tamén fago miñas as palabras do portavoz do BNG, de que o gato escaldado xa saben, non termino tamén o señor Araujo, tamén non termina de creerse moito isto, porque este xa vai ser a cuestión do século, non? Decían, antiguamente decíase cando unha persoa estaba informada da actualidade, decía versado en las cosas del siglo, non? Antes a actualidade era o século. E isto vai para século. Eu penso que isto, unha persoa que nacera cando Aznar o anunciou, tería hoxe 25 anos. Isto vai pa largo e oxalá o gallá me equivoque. Bueno, en cuanto aos puntos concretos da moción, o primeiro punto, que é o que está correxido na emenda do Partido Popular, me imagino que é pouco máis con a corrección do nome do Ministerio. Non se, no PSOE esquecéronse de poñer o novo nome que ten o Ministerio. Xa non é Ministerio de Fomento, sino creo que se chama MITMA, ahora, Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana. Continuo na segunda intervención, pero bueno, pode adiantar que votaremos a favor. Gracias. Muy bien, gracias, Armando. A continuación es Sonia Ogando del Partido Popular, también del Grupo de Gobierno. Buenos días de nuevo. Antes de nada y como comienzo, quiero dejar claro que para el Partido Popular es irrenunciable el proyecto de la Ronda Boulevard, como queda demostrado desde los inicios del mismo. Queremos que esta moción sea positiva, Natalia, porque luchamos para que la ciudad avance con proyectos como este que nos ocupa, pero también como otros, como la construcción de una residencia para nuestros mayores, independientemente de quién presente la moción o el proyecto. Mi disposición para hablar con la oposición con el objetivo de que la ciudad avance es y será siempre máxima. Y en estos tiempos en que la confrontación política en el seno de esta corporación hace por momentos irrespirable el ambiente, quiero agradecerte, Natalia, tu buen trabajo y tu buen talante en las reuniones que hemos mantenido. a lo largo de estos tiempos sobre estos temas. Sí quiero explicar que hemos presentado una enmienda de sustitución al punto primero de la moción, porque al contrario de lo que nos pide el Partido Socialista, no se debe instar al Ayuntamiento de Ourense para que urgentemente sea él el que proceda a la firma del convenio. No. Pedimos que se inste al Ministerio de Transportes, Movilidad y Agenda Urbana, antiguo Ministerio de Fomento, para que de manera inmediata proceda a su firma. Y más siendo el propio Partido Socialista el que presenta esta moción. Por lo tanto, muévanse e insten a sus compañeros de Gobierno a que agilicen este convenio. El pez grande, Ministerio, tiene que ayudar y proteger al pez pequeño, Ayuntamiento, independientemente del partido o partidos que gobiernen en un lado o en otro. Dicho esto, y aunque seamos positivos, tenemos que dejar claro que en esta moción se tergiversan los hechos, porque si alguien lee su exposición de motivos, puede pensar que gracias al Gobierno de Pedro Sánchez, por arte de magia, sale adelante la construcción de un pequeño tramo de la circunvalación norte después de estar 30 años metidos en un cajón. En esta moción intentan asumir responsabilidades en todo lo relacionado a la variante norte, de la que llevan hablando y prometiendo desde hace tantos años, y también del proyecto Ronda Boulevard, culpando a otros, en este caso al Partido Popular, de paralizaciones y bloqueos. Y la realidad es bien distinta y lo saben. Ni los buenos son tan buenos, ni los malos son tan malos. Fue durante el Gobierno del Partido Popular cuando, gracias a los esfuerzos y múltiples reuniones mantenidas por el anterior alcalde don Jesús Vázquez, se consiguió que el Ministerio terminara la redacción del proyecto del que ahora ustedes se apropian. Hablamos del proyecto municipal de remodelación del ramal sur de la Nacional 120, que sí, existe, es verdad, pero es un proyecto realizado por ustedes en su momento y que es bastante incompatible con el proyecto aprobado finalmente por el ministerio que dirige el propio Partido Socialista y porque lo que es su utilidad hoy es prácticamente nula. Además, gracias a las alegaciones redactadas por nuestros técnicos municipales y presentadas por el Ayuntamiento en aquellas reuniones mantenidas por don Jesús Vázquez y su equipo, el proyecto mejoró, incorporando las necesidades y demandas que la ciudad precisaba para su correcta conexión con la autovía. Y ojo, que me dicen que es la primera vez en la historia de un proyecto de carreteras estatales que se aceptan contundentemente las alegaciones presentadas por un ayuntamiento. Ustedes sacan pecho de la firma del protocolo en noviembre del año 2011 para asumir la titularidad del ramal sur de la Nacional 120. Pero todos sabemos que un protocolo no es más que una declaración de intenciones y anuncios sin concretar. Para que los proyectos de este calibre salgan adelante, hay que firmar un convenio. Convenio sobre el que ahora ustedes tienen que apremiar a sus compañeros de partido para que firmen. En cuanto a los puntos 2 y 3 de la moción, totalmente de acuerdo. Me gustaría, eso sí, matizar que en el punto 3, al igual que en el punto 1, el Partido Socialista, al hacer una reutilización de su idéntica moción de enero de 2017, se olvidó de que su propio partido le cambió el nombre a este ministerio y, en vez de Ministerio de Fomento, actualmente es el Ministerio de Transportes, Movilidad y Agenda Urbana. Un lapsus derivado de los corta y pega habituales y que hay que corregir. Una vez firmado dicho convenio, el Concello tendrá que buscar la financiación por todos los medios posibles, a través de los fondos Next Generation y, si estos no cubren o no se consiguen, buscando financiación tanto municipal como autonómica. Muchas gracias. Muy bien. Pues gracias, Sonia Ogando. Vamos ya con el segundo turno y sería en este caso otra vez quien expuso la primera exposición a la moción, que es Natalia Benítez del PSOE, que es quien presenta esta moción, el partido. Bueno, boas de novo. En primeiro lugar, decirlles, señor alcalde, gustaríame saber se coñece o proxecto de Boulevard Termal. Mucho. Pois non o parece. Podría hacer non o un examen tipo test. Primeiro, podría hacer un examen tipo test. Fala das cousas con absoluto descoñecemento de causa e, ademais, descoñece ata que ao proxecto As Burgas 11-11-11 foi a través dun concurso de ideas público que puido haber gañado calquera. E que o goberno socialista do BNG naquel momento o único que estableceron foi as condicións urbanísticas imprescindibles para que quen ganara o proxecto fora un proxecto digno e de calidade, que hoxe non o é. Que pasa? Que vostede non ten proxecto, nin para eso, nin para outras cousas. A realidade de Ourense a día de hoxe é que, grazas ao actual goberno municipal, integrado por quen xa sabemos, temos a situación da zona termal totalmente abandonada. Un foco turístico de referencia que debería ser para a cidade e máis coa chegada inminente da alta velocidade a Ourense, está paralizado, abandonado, denostado. E creo que todos coincidiremos en que eso non pode ser así. Onde está o plan turístico para a chegada da alta velocidade? Onde están esas plazas hoteleiras que albergarán a esos turistas? Onde estará o modelo termal de Ourense? Non o hai. Por iso este proxecto, que debe ser o proxecto de Ourense, o proxecto desta corporación, non o proxecto de ninguén. E polo que nós non teríamos que vir aquí a traer unha moción, porque, señora Ogando, con todos os respetos, vostedes xa terían que petado na porta do Ministerio de Fomento e de outros lugares e nin sequera durante estes últimos 6 anos fálame do tema da variante norte, que aí xa non discuto porque o descoñezo, pero o Boulevard Termal desde o Concello de Ourense os últimos 6 anos non se presentou como iniciativa nin como petición ao MITMA, como se chama agora, pero antigamente chamado Ministerio de Fomento, para quen entende, entende igual. Vostedes non fixeron absolutamente nada. Esa é a realidade. E logo tampouco engane os acontecementos. 2014, o seu gobernaba o Partido Popular no goberno do Estado. Mariano Rajoy afirma que non cedería a Nacional 120, ese convenio pendiente co Concello de Ourense, ata que se executara a variante norte. O sea que tería que executarse a variante norte, que aínda lle quedaba tempo para ser licitada, para comezar a súa licitación, para que o Boulevard Termal vira a luz. 2013, un ano antes, unha secretaria de Estado de Turismo, a preguntas dunha diputada socialista, decía que non había disponibilidade orzamentaria por parte do Ministerio. Hai que colocar as cousas como son. A partir de aí, todos podemos botamos culpas ou non. Chegamos a día de hoxe e creo que hai que deixar de facerse as víctimas por parte do goberno municipal. Eu, señor Ojea, a veces pérdome, a verdad que o discurso do victimismo e o discurso de que Ourense é a eterna cenicienta de Galicia, pois miren, hai que desbotalo e hai que coller e defendelo. E máis cando un goberna unha cidade. Non se entende, bueno, así está gobernada por quen está e cada día vai como vai. Enténdese perfectamente, pero é que nós non necesitaríamos vir aquí a este pleno a reivindicar isto porque isto debería salir de vostedes. Isto e outros proxectos estratégicos para Ourense. Iso é o que deberían facer, non estar aí para ocupar unha cadeira. Todos, tanto Jácome e os seus compañeiros como o Partido Popular. Non pode ter maior responsabilidade a oposición que buscar ese consenso, ese diálogo para conseguilo. Eu creo que, en definitiva, aceptaremos, como non, a emenda presentada polo Partido Popular, porque a nós non nos caen os anillos en pedirlle ao Goberno de España esta e outras inversións, e desde logo que sí, conten con nós para o que faga falta, pero vostedes gobernan, a responsabilidade é súa. Gracias. Dice que no se puede estar ahí ocupando una silla y lo va a decir una persona que lleva viendo la política unos 20 años, que estuvo de personal eventual del alcalde que fue detenido, Paquiño Rodríguez, después personal, estuvo de secretaria, luego personal eventual del Partido Socialista en la oposición, sin hacer prácticamente nada, pues en la oposición el PSOE no hizo prácticamente nada, y ahora está de concejala con dedicación exclusiva. Y le dice a los demás, no pueden estar ahí simplemente manteniendo una silla. Es para alucinar. Dice que no se podemos decir que somos la Cenicienta de Galicia. O sea, somos la Cenicienta de Galicia y además no lo podemos decir. Lo que tenemos que hacer es luchar para no serla. Hombre, claro, pues luchamos para no serla diciéndolo y exponiendo esa injusticia. Y dice, no, lo que hay que hacer es defender. ¿Y qué quieres que hagamos? Y nos va a decir que tenemos que defender y luchar la persona que está en el partido que discrimina a Orense, que es el PSOE, que desde Madrid discrimina a Orense. Nos discrimina la Xunta y el Estado español. Pero en este caso, Natalia, que representa al partido que está en el Estado español, nos dice: "Oiga, que no se puede ir así, que hay que pedir". ¿Cómo pedir? Lo que tendrás es que tú dar. O sea, los que pueden dar nos dicen a los demás: "Oiga, pidan ustedes más, ya veremos nosotros si le damos". Y nos recrimina que pidamos, los que no dan. Yo, esto de verdad es el mundo al revés. Luego coge y tienen siempre con verdades a medias. Dices que el concurso de Norman Foster lo pudo ganar cualquiera. Era un concurso, lo pudo ganar cualquiera. Perdona, si es un concurso no lo pudo ganar cualquiera. Una cosa es una oposición teórica, donde es una prueba objetiva. En un tema subjetivo no lo puede ganar cualquiera, no. Si quieres que lo gane tal persona que es amigo tuyo, pues es fácil ganarlo, porque es un concurso, es bien fácil. No tiene nada que ver un concurso subjetivo con un concurso objetivo. El concurso objetivo lo puede ganar cualquiera, el subjetivo no. Si el tribunal es como Dios manda, bueno, lo puede ganar cualquiera, pero si no, a ver quen se fía dun tribunal onde este o PSOE, en un tema subjetivo, ¿no? Lo pode ganar cualquiera. Y luego está el tema que dice del termalismo, habla del termalismo, que fíjense los datos que se han dado aquí, que dicen que en el año 96 ya se empezó a hablar de la ronda vulvar termal. Yo creo que la ronda vulvar termal es el gran mito de Orense. Es como si fuera un cuento infantil. Existe, sí. Creo que se habló una vez de la ronda vulvar termal. Creo que existe un proyecto. Es como si fuera un mito. Es un mito, ¿no? Pero es que fíjense que en la biblioteca que se inauguró en el año 2019, la biblioteca municipal, se empezó a proyectar en el año 99. Tardó 20 años en ser una realidad la biblioteca municipal que hoy está en San Francisco. 20 años. Nosotros tenemos menos de 4, llevamos 2, y esperamos plasmar cosas en 4 años, cuando se tardaron 20 en hacer muchos proyectos. La ronda Boulevard Termal ni la hay ni se le espera. Y la estación, repito, la estación de tren, acaban de inaugurar en Vigo la mejor del noroeste español y en Orense ni la hay ni se le espera. ¿Y de quién es culpa? Del PSOE. Y le echa la culpa a los que estamos aquí pidiendo como pollitos que nos den algo. Manda carallo. Bueno, por favor, ahora los no adscritos. Yo creo que ahí tenías algo que decir, Caride. Venga, hombre, no tenía pensado, pero lo animo. Venga, Miguel. Es que si no, carallo. É que son fácil de convencer. Si é por hablar. Nada, eu vou apoiar a proposta. Dende logo, dende antes xa de entrar no goberno e mentres estuve eu de Concelleiro de Infraestructuras, conocín o proxecto do Boulevard Termal. Evidentemente, sabemos todos, non vamos a decir aquí de quen é a culpa, pero o retraso na construcción desta infraestructura débese á falta de licitación da variante norte. Unha vez que temos coñecemento de que a variante norte está licitada, evidentemente, ábrense as portas para poder construir esa nova infraestructura. E penso moi acertadamente, como se expón na moción, que é momento de empezar a traballar, porque evidentemente esa infraestructura requiere, primeiro, proxectala, requerirá reformas urbanísticas precisas e requerirá financiación. E iso é tempo e é traballo, e, por lo tanto, todo o que avancemos agora vai ser tempo que imos ir ganando. Por lo tanto, pouco máis teño que dicir. Penso que non deberíamos ter a máis mínima duda todos en plantexar e apoiar esta moción. Certo que, bueno, aquí o traballo de todos, é tanto do goberno municipal, que faga as xestións que teña que facer, e dos restos dos grupos para aportar todo aquilo que se pode aportar, incluso o propio propoñente da moción, que forma parte do partido que goberna Madrid e que penso que ten, ou debería tener liña directa para poder acadar algo. Gracias. Gracias, Miguel Caride. A continuación, no va a hablar Luis Seara del BNG, Ciudadanos tampoco, tampoco habla Luis Seara, y sí que va a concluir el debate la concelleira. Ah, perdón, perdón, me confundí. Ahora va a hablar, antes que señor Gando, va a hablar del grupo de gobierno mi compañero Armando Gea. Bueno, gracias, alcalde. Eu penso que en esencia está prácticamente todo dito. Sencillamente, pois, resumindo, nos pensamos que Madrid debe aportar fundamentalmente os cartos, sexa da forma que sexa, a través dos fondos europeos Next Generation ou pois a través dos presupostos xerais do Estado, tanto para a variante norte como tamén pensamos para o propio Boulevard Termal. Completar a transmisión. Eu penso que o cambio de titularidade non debería ser complicado, porque normalmente esas cousas solamente lle dan gastos a administración titular. Entonces, bueno, que esa ronda pasa a ser de titularidade municipal non debería ser complicado desde os puntos de vista da burocracia. O que sí despois pediríamos. Inda que aquí no punto fala de que tanto o Concello como o Ministerio de Fomento ponos na mesma balanza como se tuviéramos a mesma capacidade económica ou de inversión. Home, fundamentalmente terá que ser o Ministerio de Fomento quen aporte os cartos para ese bulevar termal, que xa a deuda histórica desta cidade xa dá pa eso e pa moito máis. Se o Concello de Ourense ten que aportar algo simbólicamente, incluso a veces, pois, por causas burocráticas ou así, de xeito simbólico, pois tamén, desde logo, estaríamos a favor. Falaba o señor, creo que do BNG, que aparte de unha mellora da calidade de vida dese bulevar termal, pois sería un revulsivo económico. Home, eu penso que o revulsivo económico será cando esté completada, pois, xa non solamente o tramo hasta a Casillas, sino a conexión ca A56 hacia Lugo, que vertebraría, pois, Ourense con Lugo e con toda a costa norte de Lugo, con Asturias, etcétera, etcétera, que eso sí que podría ser un revulsivo económico completando, pois, esa autovía que sabe Dios, a mellor o gallao vexamos nós tamén, pero bueno, hasta tamén xa dudo. E nada máis, decir que votaremos a favor, instar, pois, ao PSOE a que aproveite agora que está o seu partido no poder para instar a través dos cauces, teñen ali diputados, e tamén o PP, que tamén ten representación en Madrid, e cando estén no goberno, pois, cando lles toque de estar, pois a democracia é iso, non? A alternancia nos gobernos, pois que sigan. Pero a cuestión é a ver como se vai desenrolando, porque efectivamente tampouco hai nada de raro que non se podía facer o boulevard termal do xeito que o desexamos mentras esa carretera faga falta para circular, porque non este rematado a variante norte, o sea que ten que ir as dúas cousas, primeiro a variante norte, pois xa polo menos dar un servicio para que se pode ir facendo, pois, esa humanización do boulevard. E os cartos teñen que vir, desde logo, fundamentalmente de Madrid, e aínda non é suficiente, ni moito menos, para pagar a deuda histórica da Administración Central con esta cidade. Nada máis, gracias. Muchas gracias. A continuación concluye el debate Sonia Ogando, del Partido Popular. En este que además presenta una enmienda que el PSOE ha aceptado, ¿no? De sustitución. En esta segunda intervención voy a ser breve. Muchas gracias por aceptar nuestra enmienda. Nos echan siempre la culpa, pero tras más de 3 años de gobierno del Partido Socialista en Madrid, solo han autorizado la licitación del mismo. Es decir, para ajustarnos a la realidad, no se ha publicado todavía. Acaban de iniciar aún los trámites para hacerlo posible. Y yo me pregunto, porque me preocupa, ¿qué sabemos del resto de la circunvalación norte? Nada, ninguna noticia desde Madrid. Lo que habría que hacer es instar a que el Ministerio trabaje y continúe con la redacción del resto de los proyectos necesarios para que la circunvalación sea una realidad y, sobre todo, permita absorber realmente el tráfico de la Nacional 120. Y ojo, que el proyecto es muy complicado, dado el trazado de esta infraestructura tal y como está prevista. Con el tramo que se va a licitar de 1,7 kilómetros, la circulación de la Nacional 120 no va a desaparecer totalmente y, por lo tanto, no es sencillo que el Ayuntamiento realice los trámites para la cesión de toda la superficie de la carretera y poner en marcha así el bulevar termal. Por el Partido Popular nunca se ha abandonado este objetivo, cuya previsión y trazado sigue reflejado en el documento de la revisión y adaptación del PXOM de 1986. PXOM, aprobado provisionalmente por el Gobierno del Partido Popular en el anterior mandato, por lo que ya lo consideró una actuación estratégica para la ciudad. En cuanto el Ministerio de Transportes, Movilidad y Agenda Urbana retome las conversaciones con este ayuntamiento y cristalicen las mismas, se procederá por nuestra parte a la firma del convenio de cesión. Ahora ya sabemos el contenido definitivo del proyecto ministerial, así que podemos ponernos manos a la obra, revisar el proyecto antiguo y actualizarlo. Estamos de acuerdo en el punto 2 y 3 de la moción, como ya anuncié en mi primera intervención, y cuando haya una convocatoria de fondos ya estará todo preparado, tanto el convenio como el proyecto reformado. Esto permitirá que el nuevo proyecto de Boulevard Termal acceda a una financiación adecuada y suficiente para su ejecución, a través de todas las vías posibles. Muchas gracias. Gracias, Sonia. Antes de votar, decir unos temas importantes. Este recuerdo que es una moción del Partido Socialista, en el que nos decía que tenemos que hablar con Madrid, con el PSOE de Madrid, para impulsar esto y que no nos discriminen. Pues este señor, este servidor, ha pedido citas, por ejemplo, con la dirección de Adif, para que nos explique y para acelerar al máximo las inversiones que se puedan hacer en Orense, que estaban pendientes y prometidas, como es, por ejemplo, una de ellas, obviamente, la de la estación, la llegada del AVE y también el tema de los terrenos que se podrían liberar para Orense. Y no han recibido ni contestado al alcalde de Orense, que soy yo, pero podría ser cualquier otro, pero represento esta ciudad, soy el alcalde. Obviamente no me han contestado porque quien gobierna es el PSOE en Madrid y ya se han movido los hilos para ese ni agua. Y luego traen hipócritamente una moción aquí para decir vamos a pedir a Madrid, pero luego llaman a Madrid para que cierren las puertas, porque ya vemos lo que le interesa a Orense. Han votado que no a una inversión de Amancio Ortega para hacer en esta ciudad una residencia para la tercera edad. ¿Creen que les importa algo las inversiones en Orense? Todo lo contrario. Es más, para que vean que esto que digo es cierto, le voy a dar un dato. En la Sala Valente nosotros entendíamos que dos salas expositivas eran mucho para Orense. De hecho, estaban semivacías las dos. Y íbamos a concentrar todo en el Museo Municipal y dejar la Sala Valente para zona administrativa. Estaba todo listo en Madrid, por el jefe de servicio además de Orense. Y en este caso más fue mérito de Dacuña, el jefe de servicio, que había dicho no te desprendas de este local, que creo que tener algo en la calle del Paseo es bueno y se puede utilizar. Y hicimos, pues venga, vamos a hacerlo para el tema administrativo. Y ya estaba todo a punto para firmar, todo listo. Y nos advirtieron de Madrid, cuidado que a lo mejor no podemos firmar, que efectivamente, tal como el alcalde dijo, ya están moviendo hilos los del PSOE de Orense. Y al final yo les acusé de que por culpa de ellos no se podía hacer eso. Pues el otro día en prensa por fin reconoció el PSOE, gracias a nuestros movimientos en Madrid, evitamos que en la Sala Valente sea una exposición, un uso administrativo. Gracias a nuestros movimientos en Madrid, lo que yo siempre les acusé. Pues esto es lo que hay. Con Adif hacen lo mismo. Vienen aquí diciendo vamos a pedirle a Madrid y luego llaman a Madrid a los de Orense ni agua. O sea, no solo son hipócritas, sino que además son tremendamente malvados. Bueno, en esta moción que vamos a votar se hace con una sustitución, una enmienda de sustitución del Partido Popular, una enmienda de sustitución a la moción original del PSOE, que el PSOE acepta. De un punto. De un punto. Bueno, de un punto. ¿Qué punto? Pues creo que el primero. Del punto primero. Muy bien. Vale. Pues votos a favor. Ya está. Por unanimidad. Vamos ahora con la moción 8.9, que es una moción del Grupo Municipal tamén del PSdeG-PSOE, e es para frenar o deterioro e rexenerar a Casa de Baños de Outeiro e a súa contorna. Nesta moción vaina a defender e expoñer o secretario xeral provincial, o señor Rafael Rodríguez Villarino. Bueno, señor alcalde, creo que non era necesario falar da miña cualificación dentro do Partido Socialista, non? O sea, que se eu son concelleiro, son voceiro, estou precisamente por esa condición aquí, non por ser secretario provincial, non? Bueno, dito isto, é bastante difícil abstraerse e centrarse nunhas mocións despois das cantidade de barbaridades que se escoitan aquí. Tempo haberá de poder replicalas, pero vamos a intentar centrarnos nunha moción que é unha moción relevante e que é unha moción que para nós reflicte bastante ben a situación desta cidade, porque tratándose dun asunto termal e tratándose de algo que está no centro da cidade, reflicte tamén o que foi esta cidade ao longo do tempo. E ao longo do tempo esta cidade pois creceu, naceu arredor de mananciais termais, neste caso dun manancial que ten un grande valor non só por a cantidade de auga que emerxe, senón por a temperatura que sale a 45 grados, senón porque tamén porque reflicte o crecemento que houbo despois nesta cidade, un crecemento desordenado, un crecemento que non permitiu facer unha planificación axeitada e que facendo miñas as palabras de unha autora que fixo un traballo de fin de grao que a rehabilitación sostible da Casa dos Baños de Outeiro, di literalmente que a evolución sincopada e discontinua de Ourense, unha cidade que naceu e medrou arredor de mananciais termais, estendéndose de xeito desordenado a base de engadidos sobre espazos valeiros, deixándoa orfa dunha orde común. Esta é a situación da nosa cidade. Non hai orde común, non hai aproveitamentos, e o que temos é un lugar privilexiado que resulta que está totalmente esquecido, está abandonado. A pregunta é, que pasou con Ourense, a pesares de como creceu, de como medrou, a pesares do seu desorde, para estar na situación na que nos atopamos hoxe, e que cambios hai con respecto ao que había no pasado? Se nos imos aos anos 30, os anos 30 era ben distinto o panorama termal nesta cidade. Estamos falando de anos nos que viña moita xente a balnearios que existían. Un era la Moderna, que desapareceu, foi derruído, e outra é a Casa de Baños de Outeiro, que é as que nos trae aquí hoxe, que trae anuncios en prensa como este. Este é un anuncio en prensa con publicidade en xornais da época dun balneario que existía e que hoxe, se facemos unha foto xustamente no mesmo sitio, atopámonos con algo así, totalmente desfeito. A publicidade que decía daquelas, miren que cousa tan fermosa, decía: "Casa de Baños El Outeiro de Orense. Las aguas medicinales de estas termas gozan de un crédito inmemorial, siendo recomendadas por la clase médica debido a sus maravillosos resultados en la curación del reuma articular, gotoso, crónico y agudo, artritismo y enfermedades de la piel. Además de contar con todos los adelantos modernos que la ciencia médica aconseja, cuenta con jardines y amplio salón para recreo de los señores bañistas, siendo los cuartos de baños, chorros y duchas cerrados completamente hasta el techo y muy ventilados. El servicio de mantas y toallas son muy económicos y si el baño cuesta unos céntimos más que en otras casas similares, que había varias, es debido a que solamente se emplean en los baños aguas medicinales propias de sus manantiales". Bueno, estaba ateigados de xente. Funcionaba esta cidade como realmente unha cidade termal. E que temos hoxe? Pois hoxe o que temos é un panorama desolador, como todos sabemos. Un panorama desolador que, se nos retrotraemos hacia atrás, de onde viñemos e quen somos. Falamos dunha casa que no ano 1835 a Sociedade Económica de Amigos del País, que era unha sociedade que estaba en todas as cidades de España, facía intervencións de tipo cultural, de tipo recreativo, e puxo en marcha as primeiras obras. E falamos de algo que no ano 1869, a través dunha desamortización, pasou a Manuel Nóvoa. E Manuel Nóvoa despois pasoullo a Gennaro Mileo. Gennaro Mileo é un italiano que veu aquí e que precisamente tiña un compatriota e que despois lle pasou a Carmen, a súa filla, que foi a encargada de desenvolver este proxecto. Un proxecto que hasta o ano 38, pois, estuvo alugado a Patricio Martín e que despois pasou aos fillos, porque retomou novamente o control Carmen Mileo, e foi a que fixo posible que esta casa estuvera aberta hasta 2012. No ano 1906 encargoulle a Daniel Vázquez Gulías, arquitecto senlleiro nesta cidade, a obra da fachada neogótica que ten e outra das intervencións que hai no seu interior. Hai tres edificios, tres corpos. Isabel Outeiriño na Región no ano 2013 dixo que era o galimatías desta casa, porque certamente estaba a casa original, estaba despois a obra de Gulías e despois estuvo unha obra posterior. Isto pode verse a día de hoxe e forma parte incluso dun proxecto constructivo que fala que é o que debe facerse nese entorno. Quen visite hoxe esta casa, titularidade municipal, atópase co que nos encontramos nós. Pódese franquear, pódese abrir sin ningún problema. Saludamos amablemente os ocupas que están ali dentro, que, por certo, están ali coa complicidade e co consentimento dos veciños da zona, porque hai xente que non ten recursos e alo menos dispón dun lugar onde poder estar. E cando vamos sentando planta por planta, encontrámonos con un edificio totalmente desfeito, esnaquizado. E é máis, continuarei na segunda parte, pero é máis, a día de hoxe os mananciais siguen estando aí, siguen estando grandes depósitos con auga quente. E a pregunta é, no centro da cidade, no lugar nuclear onde debe renacer Ourense, está todo abandonado. Seguirei na segunda parte, tamén falarei sobre as enmendas de sustitución que se formulan a esta moción. Muchas gracias, señor Rafael Rodríguez Villarino. A continuación, no adscrito va a ser Miguel Caride. Gracias. Non tiña previsto intervir, pero vendo a documentación non me puden resistir, porque es que a veces os políticos enredamos máis cos abogados. Te digo se somos as dúas cousas, como pode ser o conto. Vamos a ver, hai aquí unha cousa que eu entendo e a veces tamén temos que facer un pouco de analizarnos a nos mismos. Aquí a moción que presenta, neste caso o Partido Socialista, como se houbera presentado a calquer outro grupo, di literalmente que o Concello de Ourense inicia a maior brevidade posible e contando coa participación de todos os representantes políticos deste plenario, accións para frenar o deterioro e rexeitar a Casa de Baños de Outeiro e a contorna. E preséntanse dúas enmendas de sustitución, non é de adición, que vienen a dicir exactamente o mismo co matiz de que sexa a través da Comisión do PPOU. Bueno, na Comisión do PPOU están presentes todas as forzas políticas deste plenario. E se a moción principal dice que se teñen en conta todas as forzas políticas deste plenario, pois o Concello farano a través do PPOU ou fora do PPOU. En calqueira caso, isto eu só interpreto, deme 2 segundos máis, señor alcalde, dicir, como unha pretensión de ter o protagonismo das mocións, dicir, porque outra cousa non entendo. En calqueira caso, eu, precisamente por ese motivo, si estas mocións se mudan e se converten en mocións de adición, porque se pon ese matiz, a mí paréceme correcto. Si non, penso que hai que respetar tamén a iniciativa do propoñente, por lo tanto, de manterse como sustitución, votarei as emendas en contra. Gracias, Miguel Caride. A continuación, Luis Seara del BNG. Ben, sí. O Goberno municipal necesitaba conseguir a titularidade dos terreos protexidos polo ámbito declarado BIC das Burgas, polo que iniciou na altura de outubro de 2013 un proceso expropiatorio por ocupación directa dos terreos, entre eles os famosos baños de Outeiro, precisos para levar a cabo o gran proxecto termal de Ourense. Tratábase de recuperar para o público, xuntamente con outras parcelas, un edificio senlleiro non só polo seu valor arquitectónico, falouse de que é de Vázquez Gulías, senón tamén porque alberga o ben máis prezado, un rico caudal de auga mineromedicinal. Como xa indiquei, non foi o único espazo expropiado. Fíxose o propio con outras dúas fincas, unha delas a que se corresponde co número 49 da Rúa Progreso e outra a que mercara a empresa Xardín das Burgas, empresa de infausta lembranza para os ourensáns, por conseguir, por segunda vez na historia, a primeira foi no terremoto de Lisboa de 1755, secar un dos caños da Burga, seca que se produciu, todo hai que dicilo, coa complicidade do goberno do Partido Popular ao conceder os permisos de derrubo da antiga casa de baños e a urbanización da parcela para a construción dun complexo termal sen a preceptiva autorización da Dirección Xeral de Patrimonio ao tratarse dun espazo de protección integral. A broma custounos, ademais dunha sanción ao Concello de 60.000 euros, todas as vicisitudes que levamos sufrindo desde entón en relación con este solar. Os propietarios e propietarias recurriron á expropiación e a xustiza, alén de anular o Plan Especial das Burgas, deulles a razón deixando sin efecto a expropiación. A Xunta de Goberno local, en data 26 de novembro de 2020, acordou, en execución de varias sentenzas judiciais, non recurrir e restituir as parcelas, neste caso a parcela de Xardín das Burgas e outras dúas parcelas de dúas comunidades hereditarias, a do número 49 e a de Baños de Outeiro, que é a que nos ocupa. Polo tanto, para facer algo aí, o Concello está condicionado pola situación xurídica desas parcelas, en particular da de Baños de Outeiro, que é obxecto desta moción. Examinado o expediente de restitución das parcelas, sabemos o seguinte: que a resolución da Xunta de Goberno de 9 de maio de 2019 foi notificada a todos os interesados, formulando algún deles alegacións. En relación coa comunidade hereditaria de Baños de Outeiro, os elegantes piden que se realice unha revisión técnica do edificio e un cálculo das perdas económicas que a súa falta de uso e mantemento conleva. Consideran que a situación actual do inmoble débese ao uso e disfrute que o Concello lle deu desde a toma de posesión do ben expropiado ata a anulación do título expropiatorio. Piden tamén unha valoración das perdas económicas pola paralización da actividade balnearia, é dicir, polo lucro cesante. As outras dúas alegacións teñen que ver coa indemnización á propiedade polos gastos de letrado e de informes técnicos e a reclamación de danos económicos e morais producidos pola expropiación. Todas estas alegacións foron desestimadas pola Xunta de Goberno local en base aos informes xurídicos aos que non me vou a referir agora. A legislación de expropiación forzosa outorga 3 meses para solicitar a reversión. O propio artigo 55.3 fala de que se non se pide a restitución da parcela e non se devolven as cantidades cobradas como xusto e prezo, darase por caducado o dereito de reversión. E isto é verdadeiramente importante. Até onde sabemos, a pesares de que preguntamos varias veces en xuntas de área, e isto non o sabemos por boca da concelleira, todo hai que dicilo, en todo caso, se pode clarexárnolo, sabemos que Xardín das Burgas non comunicou ao Concello a súa intención de recuperar a posesión da parcela, polo que o solar sería, a todos os efectos, salvo que se diga o contrario, propiedade do Concello. E abro paréntese. Estaría ben, señor Ogando, que nos explicase que aconteceu coa venda dese solar a un fondo de investimento que parece que ten como pretensión sacar a finca á poxa pública. Da parcela de Baños do Outeiro, hasta onde sabemos, todo isto tamén o pode aclarar a concelleira na súa intervención, hai tres herdeiros a partes iguales, parece que dous sí comunicaron a súa intención de recuperar a posesión, pero hai un terceiro que non o fixo, co que a día de hoxe o Concello tamén sería, digo sería en condicional, propietario da parcela do inmoble, porque vostede na súa intervención daba por feito de que esa parcela e ese inmoble é de titularidade do Concello. Eu, en todo caso, vouno pór entre aspas. E isto é verdadeiramente relevante porque, de non ser así, evidentemente suporía unha dificultade engadida na posición do Concello respecto da xestión dese espazo. Continuarei na segunda quenda. Araujo. No habla Araujo en este turno, deja pasar el turno. A continuación, Partido Popular, por favor. No hablo tampoco en este turno, sí. Sí, Sonia Ogando del Partido Popular, sí. Perdón, es como estaba apuntando. Esta moción me sorprendió mucho cuando la recibí, mucho. Por un lado, nadie puede negar el valor histórico, patrimonial, cultural y termal de esta joya que es la Casa de Baños de Outeiro. Por otro lado, estoy sorprendida porque en dicha moción en ningún momento se explica la situación jurídica en la que se encuentra actualmente, ni tampoco que esta casa y su entorno inmediato están afectados por la redacción de un nuevo PPOU, a cuyas comisiones de seguimiento, por mí convocadas, acuden puntualmente miembros del Partido Socialista. Hay que estudiarse las mociones, como bien reclama su compañera Concha, señor Villarino, porque a estas alturas que usted no se entere, a nadie le sorprende. Miren, el bluff termal lo han creado ustedes. Impidieron una inversión millonaria de unos particulares para crear el primer hotel termal de 5 estrellas de la ciudad, con independencia de que gustase más o menos su diseño y su situación. Declararon BIC Las Burgas prometiendo inversiones también millonarias para la zona y no hemos visto ni un euro. Aprobaron un plan especial declarado nulo por la justicia. Promovieron una expropiación cuando era concejala doña Aurea Soto, que fue declarada nula también por los tribunales. Y también hablan ustedes de bluff termal. La Casa de Baños de Outeiro y sus construcciones auxiliares adyacentes ocupan las parcelas 8 y 9 del proyecto de expropiación. La ordenación y determinaciones urbanísticas actuales de esta parcela son las del PXOM de 1986 en su versión original. A día de hoy, la Casa de Baños de Outeiro es propiedad municipal, pero puede ser que en un periodo corto de tiempo ya no forme parte del inventario del ayuntamiento. Después de la anulación judicial de la expropiación realizada en su día por el Partido Socialista y para ejecutar la sentencia, la restitución de las parcelas a sus anteriores titulares se realizará previo desembolso de las cantidades percibidas en su momento por el justiprecio. De dicha sentencia se deriva la obligación del Ayuntamiento de Ourense de retrotraer a todos los efectos las actuaciones expropiatorias, debiendo reintegrar las fincas previo pago por los propietarios originales de los justiprecios cobrados. La restitución del justiprecio debería ser previa a la restitución efectiva de las parcelas, que se realizará mediante acta suscrita al efecto. En la Casa de Baños de Outeiro, los antiguos propietarios de las parcelas parece que desean ejercer el derecho de restitución y presentaron alegaciones que están pendientes de resolver. Yo, señor Seara, yo no he visto en el expediente, y yo me lo he estudiado, que ningún heredero haya prescindido de su derecho de restitución, al menos por escrito. Ya me dirá de dónde lo ha sacado. En cuanto a Sardín das Burgas, sí es verdad que no ejerció su derecho de restitución. Una vez finalizado este trámite, si están conformes con restituir la cantidad pagada en concepto de justiprecio, se procederá a la devolución de las propiedades expropiadas. Y si no lo hacen, se producirá la caducidad del derecho de reversión. Quisiera dejar claro también que el juzgado al que le corresponde ejecutar esta sentencia tiene conocimiento de esta situación desde el 7 de diciembre del año 2020 y no ha manifestado ningún reparo al acuerdo municipal, ni a la tramitación que se lleva a cabo. Por lo tanto, estamos en una situación jurídica especial. Actualmente, la Casa de Baños es propiedad del Ayuntamiento de Ourense y dentro de unos meses la propiedad puede volver a manos de los propietarios anteriores. De ahí que no se hayan hecho obras, salvo las estrictamente necesarias para su conservación, hasta no saber quién es el propietario definitivo de la parcela. Pero en este ayuntamiento valoramos y defendemos el patrimonio histórico de esta ciudad y es por eso que en nuestra enmienda de sustitución, la que presentó el Partido Popular, solicito que los técnicos municipales realicen un informe actual sobre el estado de la Casa de Baños de Outeiro, teniendo en cuenta la situación jurídica que acabo de describir. En mi segunda intervención explicaré la situación de la Casa de Baños de Outeiro y su entorno, prevista en la redacción del PEPOU, tal y como también los miembros del bloque propugnan y no puede ser de otra manera. Gracias. Muy bien. A continuación, por favor, es el señor Rodríguez Villarino, del PSOE, del Grupo Municipal del PSOE. Portavoz. Sí, bueno, as palabras defínenos a todos, non? Eso é máis que claro, non? Tamén hai que dicir que tamén o traballo, non? O Partido Popular o que se dedicou neste pleno, como noutros outros, é a non facer nada, basicamente nada, e vir aquí a facer emendas mentres os demais traballan. Entonces o Partido Popular dedícase a emendar a plana aos demais, e ademais neste caso con moi pouca elegancia. Non é propio que fagan isto, verdad? Un partido que se supón que ten certa tradición. Cando chega aquí e resulta que unha emenda como a que poñen, que é unha emenda que podría facilmente entenderse como unha emenda de adición, pero non, eles que non fan nada, veñen aquí con unha emenda de sustitución que di basicamente o mesmo, e con outras palabras. Nos por eso vamos a rexeitar esas emendas, e paréceme atinadas as palabras do señor Caride, porque compártoas plenamente, porque, a ver, vir a aproveitarse dos traballos dos demais, para despois, ademais, querer dar leccións, de verdad, é de moi pouca elegancia. Nós o que estamos aquí é para decirlle á cidadanía de Ourense que é necesario que renazca Ourense. E para renacer Ourense, pois mire, vamos a situar onde están as cousas. Di vostede que iso é titularidade municipal e que fan as obras necesarias para que iso non se derrumbe. Pero que fixeron? Vostede foi visitar a obra? No. Si fora a visitar a obra, se vería o seu estado. E no seu estado, está totalmente derruída. Que fixeron? Donde están na parte de abaixo, onde están todas as bañeiras, levantaron todas as tuberías, leváronse a grifería, leváronse todo. Está franqueable, que entra calquera, de feito está ocupada. Todo isto ao lado dun cárcere que en que situación se está, ou tampouco é municipal. E todo eso nunha rúa que se utiliza como lugar de aparcamento de coches e que está totalmente desfeita, que nos veciños se queixan de precisamente que cando chove entre de agua nas casas, porque nin siquiera está ben feita o peralte e o lugar por onde ten que ir a agua canalizada. Un abandono total. Pero non fai falta decir que é un abandono total nesa zona, porque dá igual, se nos vamos a carón do río, está todo abandonado. E se nos vamos a ver as pozas de Maimón, está queimado e abandonado. E se vemos a Chavasqueira, está como está. Pero que é un abandono total. Non intenten vostedes decir, no, que estamos esperando a ver que pasa. O que estamos dicindo é que empecen a facer algo, a renacer Ourense. E facer que funcione. E para eso digo que a colaboración de todos. Mais que nada porque se non colaboramos todos nesto, en que vamos a colaborar para sacar a Ourense da situación na que se atopa? Por lo tanto, nós non vamos a aceptar esas emendas porque non nos parecen de sustitución. Se vostedes se cambian e mudan o tono, dicen que son emendas de adición, sin ningún problema, non sei se se pode facer, señor secretario, porque non sei se hai dúas vías, ou retiralas ou cambiar o calificativo, pero simplemente por cuestión de elegancia, nada máis. E, polo demais, decir que é necesario, ante todo, poñerse con esta obra, poñerse xa mesmo, e que non pase como a Casa Taboada, que tomamos aquí un acordo, e a día de hoxe, señor alcalde, vostede non falou con ninguén. Sí, ya están iniciados los trámites. Non, non é verdad, porque eu falei que a propietaria non a chamou nadie. Pero yo ya encargué que se. Xa encargou a quen? Sí, a un especialista en eso. A un especialista que non chama por teléfono aos propietarios. Bueno, a ver, conte yo a outro. Mire, aquí estamos falando do legado de Vázquez Gulías e o que estamos facendo é decir ni máis ni menos que non podemos deixar que se caiga. Non podemos deixar que eso se veña abaixo. E se vostede, ademais, engaña, moi mal, moi mal, porque no, é fácil de demostrar. Di la orden, sí, en serio. Deu a orden, sí. A quen? A un especialista. A un especialista que non chamou por teléfono. Ah. Mire, eu podería sacar ahora mismo dous ou tres instrumentos para definilo perfectamente a vostede. Dígame. Sí, pero non o vou facer, porque podría interpretalo moi mal calquera. No. Pero, no, pero mire, para eso pasase consulta. Eu podría dicirlle a vostede cales son os instrumentos Pero e dicirlle deme cita. tamén cal sería o diagnóstico. Pero deme cita, hombre. Mire, eu sabe que pasa? Que? Eu non lle dou publicidade na súa televisión. Eu non me dedico ao que lle interesa a vostede, que prepara os plenos durante horas e horas e horas para ver se vai estar ben iluminado cando chegue o momento e a ver que tal sale despois cando repita. No, eu a eso non me dedico. Eu dedícome a facer política e a intentar que as cousas salgan neste Concello. Pues básicamente este tema, antes de pasar con los no adscritos, ¿alguien más de los no adscritos va a hablar? No, ¿verdad? No. Después entonces le toca el turno a Luisa de BNG, ¿no? Pues nada, simplemente decir que, bueno, antes Villarino comentaba el tema de lo que era la casa de baños en los años 30, y la verdad que era así en España y en Portugal, ¿no? Pero es verdad que los tiempos cambiaron, no podemos tampoco intentar volver al pasado, porque de hecho hay un documental de esto que habla en portugués, habla de cómo se transformó el termalismo en Portugal, y realmente este boom que había del termalismo fue anterior al cuando realmente, pues, las personas empezaron a veranear en las playas. Cuando en Portugal las personas empezaron a veranear en las playas, igual que en España, en los 50, en los 60, pues murió el termalismo, ¿no? Entonces, de aquellas, digamos que era lo único que había, cuando él hablaba, claro, Villarino sacaba ahí un tema, es decir, mirad lo que era el termalismo orense, no era solo en Orense, era también en Portugal y en muchos sitios de Europa, ¿no? Y eso después tuvo un bajón. Se salvó algunos sitios de Europa, pues lo convirtieron en lujo total, y la verdad que en Orense, pues, se necesitaría una transformación. No es fácil, casi imposible, que vuelva obviamente esa zona a ser lo que era, porque ahora mismo lo que se va es a un lujo total y aquella zona no es de lujo. El otro día hablaba un especialista del tema de la cárcel, porque estamos para ver el proyecto que vamos a hacer de la cárcel, si podría coger un hotel boutique, y casi todos los profesionales rechazan la idea, ¿no? Nos dicen que ellos no están interesados en explotar eso porque es demasiado pequeño, que dan para muy pocas habitaciones, en torno a 15 a 20 habitaciones, y que entonces un hotel boutique no da. Y el segundo problema que yo lo veo también en esa zona es que cuando una persona va a un hotel de 5 estrellas de lujo total, el entorno no es el más apropiado en un hotel de 5 estrellas, porque obviamente no es lo mismo estar en plena... Lo mismo le va a ocurrir también a la Diputación, que le deseemos lo mejor si realmente acaba haciendo un balneario. Pero claro, cuando sales a un entorno y ves a muchas casas que están todavía, que casas antiguas, muchas que están aún sin vender, sin construir, el entorno no es lo mismo que estar obviamente en un sitio paradisíaco, ¿no? Entonces no es fácil ahí tener un hotel idílico porque el entorno es el que es. Es como si lo haces en la mayoría de las calles de Orense, pues hombre, no es para un entorno de hotel de 5 estrellas, igual que si estás, ya digo, en una zona bucólica, ¿no? Entonces, pues bueno, ese realmente es un problema. Aún así entendemos que sí, es una declaración de intenciones esta moción. Nosotros vamos a votar a favor de esta moción porque es una declaración de intenciones que tenemos que intentar mejorar esa zona y las mociones nos vamos, en las enmiendas nos vamos a abstener. Bueno, pues queda por ahora por hablar en este turno BNG, Ciudadanos, PP y yo he hablado. Alguna gente se tiene que ir marchando paulatinamente de este pleno, me están comentando por WhatsApp algunos de los presentes. Es la verdad que supongo que es porque también no es viernes, suelen ser los viernes los plenos regulares. Este creo que es el primer pleno regular que no es un viernes. Y bueno, hay personas que tienen varios compromisos y teniendo en cuenta que no estamos ante puntos vinculantes, por alguna gente se tiene que ir marchando. Nada más. Señor Luis Seara del BNG. Ben, bueno, primeiro de nada, imos retirar a nosa emenda. Despois, en todo caso, xa explicarei a nosa intención de voto, non? Retiran esta enmienda, vale. Facía antes dúas alusións a concelleira a respecto de, bueno, de onde saquei eu que había dous herdeiros que parece que manifestaran a intención de solicitar a restitución. Señora concelleira, sí, no, señora concelleira, simplemente para lembrarlle que mo dixo vostede nunha xunta de área. A unha pregunta que eu fixen na xunta de área, vostede dixo: "Creo que hai dos herederos que". Bueno, no, porque, vamos a ver, en Baños de Outeiro hai tres herdeiros. Si me di que hai dous de tres, é porque nos referíamos a Baños de Outeiro. En todo caso, saqueino de aí. Falaba tamén de que fixemos a declaración de Vic. Menos mal que fixemos a declaración de Vic, porque se non chegamos a facer a declaración de Vic, vostedes acaban co entorno das Burgas, porque o que pretendían montar ali, vamos, eso é absolutamente infumable. Eu non vou entrar nos aspectos históricos da Casa de Baños, recollida perfectamente no corpo expositivo da moción, nin no papel que estas infraestructuras xogaron durante o século XIX e mediados do XX, mais sí na situación urbanística, porque o acordo da moción pide accións para frear o deterioro e rexenerar a Casa de Baños e a súa contorna, non? Entón, digamos que a primeira pregunta é rexenerar para qué, con que obxectivo, cal vai ser o destino do inmoble unha vez rehabilitado, porque para min esta é unha cuestión fulcral. Mañá mesmo, tendo en conta que ese edificio conta con protección estrutural e que é do Concello, poderíamos, sen alterar volumes e mantendo a actual fachada, intervir no edificio. O sea, non hai ningún tipo de problema. Pero nós entendemos que a actuación na Casa de Baños ten que estar inserida nun contexto dun proxecto de rehabilitación integral de todo o conxunto das Burgas. E por eso, entre outras cousas, é por o que se declarou esa zona ben de interese cultural e pola que se fixo tamén un plan especial. Por esa razón, aínda que se pode deducir na moción original, era, digamos, polo que nós presentábamos a emenda, non era por outra razón. Cando no ano 2016 o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza anula a ordenación provisional, cae o plan especial. E a caída do plan especial foi un mazazo para o desenvolvemento de todo o entorno, pois ese documento era, e segue a ser, imprescindible para solucionar os gravísimos problemas xerados pola anulación do PXOM de 2003 e permitir a execución de certas actuacións de excepcional interese público, e esta, evidentemente, é unha delas. O ámbito segue a ser un BIC, porque enténdese que as razóns que motivaron a súa declaración seguen máis vivas que nunca. A lei de patrimonio actual, nun ben de interese cultural declarado sitio histórico, é certo que non obriga a redacción dun plan especial. Di que se pode redactar, si se prefire, unhas ordenanzas específicas de protección para ese ámbito declarado, mais nós consideramos que ese BIC hai que protexelo con un documento ad hoc. De aí a importancia de acelerar os traballos de redacción do PPOU para que estea aprobado antes do 31 de decembro de 2023. E, entre outras cousas, grazas a que estivo vivo o plan especial, o proxecto feito, o Estado concedeu no seu día o financiamento da Praza de Abastos, financiamento que seguiu vivo pese a caída coa da ordenación provisional. Insisto, nós retiramos a emenda. Nós imos a votar a favor da emenda que presenta o Partido Popular, porque eu creo que introduce unha cuestión a maiores da que presentan vostedes, que é a do informe técnico, que eu creo que pode ser clarificador. Non é por outra razón. Moitas grazas. Gracias, Luis Seara. Turno para Cidadáns. José Araujo. Gracias, don Armando. Bueno, eu teño que lle levar a contraria ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego no que acaba de afirmar, porque si precisamente a cidade de Ourense non tuvo un desenvolvemento termal nos últimos anos foi precisamente porque o Bloque Nacionalista Galego aproveitou naquel momento para declarar ben de interés cultural toda a contorna e bloquear todo o que se iba a facer en materia termal na cidade. Hoxe contaríamos precisamente con un hotel na contorna das Burgas e cun desenvolvemento termal que nunca máis se vai poder a producir, porque logo cambiou a normativa da Confederación Hidrográfica e a partir dese momento ese solar xa non ten a edificabilidade que tiña, non se pode desenvolver nel ningún tipo de infraestructura e, polo tanto, o BNG condenou a cidade a non ter un balneario na contorna das Burgas. Esta é unha realidade, así de fácil. Isto por qué? Porque no seu momento se pretendeu explotar ese espacio e o empresario que tiña a explotación pois non resultou ser unha persoa que lle quixera esta cidade, que quixera traballar. Pero unha cousa e a outra podían ser perfectamente compatibles con continuar con ese proxecto de construcción de un hotel balneario. E vostedes decidiron bloquealo. O que hoxe trae aquí o Partido Socialista é unha moción para frenar o deterioro rexenerar a Casa de Baños do Outeiro, e este texto ben se podería utilizar para facer referencia á antigua cárcere ou para facer referencia a toda a contorna, incluído o espacio que vostedes decidiron bloquear, ou tamén se podería facer referencia neste caso a todo o que ten que ver ca marxe dereita do río Miño e concretamente co que a contorna do campo da Feira. Falamos do futuro da cidade. Casi todos temos claro que o futuro da cidade e o seu gran potencial son as súas augas e que debemos traballar en darlle outra dimensión, pero eso hai que creelo, non? Hai que creelo. E, desde logo, os que están encabezando o goberno municipal ou concretamente o alcalde xa ten dito en varias ocasións que el non cree no potencial termal e, polo tanto, non hai ningún tipo de paso que se vaya dando para avanzar en algunha cuestión termal da cidade, en ningunha. Nin en manter o que había, nin en crear novas infraestructuras. Por iso, cando falábamos hoxe do Boulevard Termal, pois el non está xogando con móvil e non lle presta ningunha atención, doña Natalia, cando estaba vostede falando dese tema, e cando falamos desta cuestión que ten que ver coa recuperación do patrimonio, coa conservación do patrimonio, pois el tampouco lle presta ningunha atención. Concretamente, a contorna do que as Burgas debería ser pensada como se fixo no seu momento, no seu conxunto, e facer unha actuación que abarque todos os espacios, máis que, ademais de manter, evidentemente, o patrimonio material, pero temos que facer unha actuación se realmente queremos facer algo grande. Eu teño que contradecir tamén ao alcalde cando el non ve como algo, como un entorno bucólico maravilloso a contorna das Burgas. Eu penso que deberíamos xusto ter unha visión contraria. O que a contorna das Burgas ao lado do río Barbaña e todo o que ten que ver co patrimonio que arredor existe na actualidade, ben se podería transformar, xa é unha xoia, pero ben se podería transformar nun lugar idílico da cidade. E esta cidade é maravillosa, ten un patrimonio espectacular e o que hai é creer, hai que creerse eso, non? E isto é, para min, o que lle falta ahora mesmo á cidade é que o seu dirixente máximo non cree nas potencialidades da cidade. E así, evidentemente, mal vamos. Ten o voto a favor desta moción. Moitas gracias. Gracias, señor Araujo. Turno Partido Popular. Antes de nada, el más profundo pésame y sentimiento a la familia del conselleiro de Facenda, Valeriano Martínez, que ha fallecido de repente esta mañana. Desde aquí, nuestro pésame. Yo quisiera, antes de que empezara a correr el tiempo, si el señor secretario me podía explicar si las enmiendas de sustitución se pueden convertir en enmiendas de adición. Vamos a ver. El reglamento orgánico de este ayuntamiento es del año 2005 y no contempla el tipo de enmiendas a las mociones. Sí que lo contempla las enmiendas de sustitución en relación a los dictámenes. La Xunta de Voceiros del ayuntamiento, que tiene una función, una competencia como órgano consultivo del Pleno del Ayuntamiento, se lo atribuye el reglamento orgánico, sí que se reunió en diversas ocasiones y así en el año 2013, y en relación a las enmiendas que creaban muchos problemas a la hora de votarlas en el Pleno, sí que adoptó un acuerdo en el que ya no se refería a las enmiendas en ese término de sustitución que sí que se hacía para los dictámenes. Y clasificó las enmiendas en enmiendas de supresión, enmiendas de modificación y en enmiendas de adición. Yo considero que, al margen del término que hayan utilizado ustedes a la hora de presentar su enmienda, que sí que hace referencia a la de sustitución, si nos atenemos al acuerdo adoptado por la Xunta de Voceiros en el apartado primero de su enmienda, sería más bien de modificación y en el apartado segundo sería de adición. Vale. Primero modificación y segundo adición. Bien. Sí, si quiere le leo por qué. O sea, porque... Sí. Sí, pues se lo leo. La enmienda de supresión es la enmienda... Primero siempre se hacía referencia en aquella reunión a que las enmiendas siempre tenían una intención constructiva. Siempre se decía aceptando la moción. Entonces, clases de enmienda. La enmienda de supresión es la enmienda que, aceptando la moción, se limita a eliminar alguno o alguno de los puntos del texto. Es de modificación la enmienda que, aceptando la moción, transforme o altere alguno o alguno de los puntos de la misma. Y es de adición la enmienda que, respetando íntegramente el texto de la moción, pretende exclusivamente su ampliación. Entonces, yo entiendo que lo que han hecho ha sido modificar el apartado primero y adicionar uno más. En cuanto a la del bloque, también lo mismo, con el primer punto. El bloque la retira. Bueno, ya, pero... Sí, sería de modificación. ¿Y sería admitida, sí? Yo creo que no habría ningún inconveniente porque en muchas sesiones plenarias han presentado ustedes enmiendas a las mociones de esta manera y no se le ha dado importancia si se estaban ajustando exactamente a lo que dice el acuerdo de la Xunta de Voceiros, sino a lo que se prendía, a la votación, si se adicionaba, si no se adicionaba. Vale, muchas gracias, que se mantengan así las enmiendas. ¿Me las aceptaría el Partido Socialista? Sí. Bueno, dicho esto, señor Villarino, dije que se habían hecho obras necesarias para estrictas de conservación, hasta saber quién es el propietario definitivo. Respecto al entorno inmediato de la Casa de Baños, a día de hoy no se puede proceder a ninguna actuación, dado que algunos de los propietarios han manifestado sobre la reversión de los terrenos o la aceptación de los valores de la restitución del justiprecio. No obstante, si la pretensión de la moción es la de actuar sobre el resto de parcelas, es decir, las que ya son de titularidad municipal, debe recordarse que éstas, al formar parte del ámbito del nuevo PPOU, estarán sujetas a las determinaciones que en el mismo se establezcan. En este sentido, cabe señalar que el nuevo PPOU pretende anular toda la edificabilidad que se concedía en el plan especial derogado. Dicha anulación es resultado tanto de las determinaciones que se establecen en la Ley de Aguas de Galicia como del consenso político al que se llegó en todas y cada una de las comisiones de seguimiento del PPOU desde su creación. Con él pretendemos recuperar todo el espacio ahora libre de edificación para uso de la ciudadanía de Ourense. Un espacio que abarca más de 10.000 metros cuadrados entre la Molinera, el río Barbaña, las traseras de las viviendas de la Rúa Progreso, el puente de Murallón y la Rúa Plaza de Abastos. También se quiere utilizar el puente del Murallón como parte de entrada al conjunto histórico de la ciudad. Se trata de crear uno de los mayores jardines termales o espacios verdes de Galicia y, sin duda, llevaría a potenciar el nombre de Ourense como ciudad termal. No obstante, esta idea debía y debe ser participativa y los representantes políticos de cada grupo debían y deben aportar diferentes propuestas. Los redactores del PPOU manifestaron reiteradamente una frase que parece que en algunas ocasiones se olvida. La ciudad es de todos y todos debemos opinar y presentar propuestas. No somos los técnicos los dueños de la ciudad, son ustedes los que deben defender este plan. Y esto hasta la fecha no ha ocurrido, cuando es precisamente lo que el Partido Socialista pide en esta moción. Es nuestra intención, si finalmente queda en poder del Ayuntamiento la Casa de Baños, rehabilitarla para abrirla al público como instalación municipal termal, buscando la financiación adecuada. Muchas gracias. Gracias, Sonia. Entonces, procedo a la votación. No, señor secretario. Han aceptado la enmienda. El Grupo Democracia Ourensana se abstendrá, como dijo antes el alcalde, en lo que se refiere a las enmiendas nos abstendremos, entonces. Sí, todo lo referido a las enmiendas. Entonces, nos abstendremos en esta votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? No hay. ¿Y abstenciones? Vale. Pasamos ao punto 8.10. Moción do PSdeG-PSOE para instar a Xunta de Galicia a reclamarlle á Universidade Intercontinental de la Empresa que retire da súa oferta académica as titulacións iguais ou similares ás existentes nos campos de Ourense e a que cumpra cos mesmos requisitos e garantías exixibles ás universidades públicas galegas. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista, señor Rúas. Moi ben, moitas gracias, Armando. Transmitir tamén o noso pésame en nome do Grupo Socialista o falecemento do conselleiro de Facenda. Ben, a moción que hoxe defendemos aquí pois é ben clara, ten dous puntos, non? O primeiro dos puntos é pedirlle á Xunta de Galicia que reclame a denominada Universidade Intercontinental da Empresa, o acrónimo de UIE, pois que é dependente dunha entidade bancaria, pois que retire da súa oferta académica as titulacións que son iguais ou semellantes a titulacións que xa se ofertan no campus de Ourense. Para que? Pois para facer cumprir deste xeito a Lei do Sistema Universitario de Galicia, concretamente a Lei 6/2013 de 13 de xuño. E unha lei que asegura no seu texto, e cito textualmente, que as novas titulacións ofertadas deberán ser complementarias e non reiterativas respecto das titulacións preexistentes. E a segunda parte da moción, o que pedimos é que esta universidade privada pois cumpra, nin máis nin menos, que cos mesmos requisitos que se exixen ás universidades públicas galegas. Con respecto á primeira das cuestións, home, pois compre salientar que varias das titulacións que ofrece esta universidade, concretamente tres, colisionan directamente, vulneran a lei e afectan, entendemos que de xeito moi lesivo, o propio campus de Ourense. A primeira é a de, mesmo dun xeito poderíamos calificar de descarado, que ofrecen títulos exactamente igual. Por exemplo, a de Administración e Dirección de Empresas, que, como saben, se imparte no propio campus de Ourense, na Escola de Ciencias, na Facultade, perdón, de Ciencias Empresariais e Turismo. Un título novo que avanza en un diploma avanzado en Relacións Internacionais cuxo contido é idéntico ao que será a nova Facultade de Relacións Internacionais de Ourense. Mesmo ofrecen un máster en Xestión Digital, Big Data e Inteligencia Artificial que, como saben, todos os presentes, está directamente relacionado coa Escola Superior de Enxeñería Informática de Ourense. Con respecto á segunda parte das mocións, bueno, pois o que solicitamos precisamente que se cumpla coas mesmas condicións, cos mesmos requisitos, coas mesmas exixencias e coas mesmas garantías que se lle pide sempre cando se trata de calquera das tres universidades galegas ou calquera dos 7 campus galegos. Porque, teño que dicir, esta pseudo-universidade, por cumprir, tampouco cumpre pois a lei dentro da Lei 6/2013 que di que os institutos universitarios simplemente poden impartir docencia en programas de posgrado e de doutoramento e non en programas de grado. Como tampouco dispón esta pseudo-universidade pois dun plan de desenvolvemento de titulacións para todas e cada unha das ramas de coñecemento. E digo todas e cada unha das ramas de coñecemento porque se centra no rentable, non? Que son as finanzas, lembro que son 5 ramas de coñecemento e non oferta para todas, e se centra nos másters, que é onde eles ven o grosso do negocio, e digo negocio con mayúsculas, porque é o que están. Non? Tampouco concreta cal é o seu plan nin o seu programa de investigación. Compre lembrar que unha das espíritus das propias universidades nas universidades é a investigación. Non? Nin cantos recursos se adicará á mesma. É dicir, personalmente, bueno, pues, lemos os que tuvemos acceso á memoria desta universidade e está chea de vaguedades, de inconcrecións e mesmo de contradiccións. Non? Por ter siquera ten un plantel suficiente de docentes, doutores debidamente acreditados pola ANECA, que é a Axencia Nacional de Evaluación da Calidade e Acreditación. Concretamente, eles presentan un plantel de 13 acreditados, 6 para dar clase en universidades privadas e o resto para acreditados para a universidade pública, pese a que di que ten un plantel en global de máis de 160 persoas vencelladas, a meirante parte delas a tempo parcial, precisamente para dar estos másters. Bueno, e todo isto, a pesares de que os tres reitores das universidades galegas, expresamente a propia Universidade de Vigo, que fixo constar no período de alegacións a vulneración desta lei, e mesmo o rexeitamento de distintos axentes económicos e sociais, concretamente o propio Consello Económico e Social de Galicia. Non? Entón, e remato xa, chegados a este punto, o único que compre manifestar, pois, coido algo que está presente, un Últimos segundos e remato, na mente de moitos integrantes da comunidade universitaria galega e da sociedade en xeral. A que obedece esta laxitude, tanta condescendencia e tanta flexibilidade no criterio do goberno de Núñez Feijóo cando se trata de validar e darlle para adiante unha pseudo-universidade dependendo dunha entidade bancaria, en cambio, un celo e pulcritude extrema cando calquer campus, tamén o campus de Ourense, Remate, pois presenta a verificación das súas memorias para cada dar títulos, non? A min, a única palabra que se me ocurre chámase favoritismo. Nada máis no primeiro turno, moitas gracias. Gracias, señor Rúas. Turno non adscritos, intervén no segundo. Moi ben. Pois entonces turno pro BNG, Luis Seara. Bueno, sumarme ao pesar da nosa organización. A Universidade Intercontinental da Empresa, que aprobou a Xunta de Galiza, dá luz verde por primeira vez na historia á creación dunha universidade privada. Unha universidade privada na que as consideracións económicas, lonxe de seguir o establecido pola UNESCO, serán por primeira vez o factor determinante para a selección do alumnado. Fronte ao modelo público do sistema universitario galego baseado no interese xeral e na autonomía universitaria, a Universidade Privada de Abanca, impulsada pola Xunta de Galiza, afonda nun modelo universitario ao servizo dos grandes intereses financeiros e das elites sociais. A máis do que esta lei supón en termos de privatización da Universidade Galega, a mera existencia desta universidade no noso país implica tamén un paso cara atrás na necesidade de dotar o sistema universitario galego do financiamento que precisa até acadar taxas homologáveis coas universidades europeas de referencia. O papel do goberno galego neste procedimento limitouse a exercer de correa de transmisión dos intereses dos capitais financeiros e do lobby da universidade privada. Como dixo antes Rúas, os reitores da Universidade Pública Galega sinalaron na Comisión de Reactivación Económica, Social e Cultural constituída no Parlamento que a sociedade galega, para dar resposta aos retos que temos no presente e no futuro máis inmediato, precisa dun sistema universitario público forte e ben financiado. O goberno galego antepón, defende repenica o argumentario de Abanca, uns intereses particulares que se atopan de fronte co posicionamento das universidades públicas galegas, das organizacións sociais ou mesmo do informe do Consello Económico Social, que entenden a universidade como un servizo público e autónomo. Mais o goberno galego afonda na liña do estancamento e dos recortes da universidade pública, ao tempo que presenta por primeira vez a universidade en Galiza como un nicho de negocio. Un negocio de gran proxección na actualidade nuns mercados internacionais nos que se observa como grandes fondos boitre como Permira, que mercou por 770 millóns varias universidades europeas, ou CVC Capital Partners, que no ano 2019 mercou por 1.100 millóns de euros a Universidade Alfonso X o Sabio, especulan cunhas universidades en proxección económica ao abeiro do desmantelamento dos sistemas universitarios públicos. Estes e outros moitos movementos de capitais para facerse co ensino superior demostran que a mercantilización da universidade é unha realidade e que a Universidade Galega non será allea á cobiza destes fondos boitre que atopan na connivencia do goberno galego a ferramenta perfecta para converter en mercadería un dereito fundamental como é o dereito á educación. Cómpre lembrar que a banca que impulsa esta universidade privada é a resultante do proceso de desmantelamento do aforro galego que levou adiante o Partido Popular. Fixo agasallando a esta entidade cunhas caixas de aforro rescatadas con cartos públicos, unhas caixas que despois de seren desmanteladas e saneadas a posteriori con 8.000 millóns de euros públicos, foron vendidas xa como banco a Banesco por escasos 1.000 millóns de euros nun dos episodios máis escuros da historia recente do noso país. Polo tanto, vemos como un banco que foi o gran beneficiado dunha venda ruinosa para os intereses dos galegos e galegas, pretende agora constituir, baixo paraugas da súa fundación, Unha universidade privada a que só poderán acceder aqueles sectores de poboación que conten con maiores ingresos. Primeiro a banca foi agasallada co aforro galego a prezo de saldo e agora o goberno galego pretende agasallala tamén coa Universidade Galega. Gracias, Luis Seara. En Ciudadanos comunícame que non intervén neste primeiro turno. Democracia Ourensana tampouco intervendrá neste primeiro turno. Entonces, turno para Partido Popular, Eugenia. Buenos días a todos y a todas. Gracias, Armando. Antes de empezar, sumarme en mi más sentido pésame a la familia de don Valeriano. Y bueno, pues una gran pérdida y todo mi cariño y mi apoyo a su familia y amigos. Y ya centrándonos aquí en la moción de la universidad, después de leerla y de escuchar a mis predecesores, quiero empezar por algo que es básico y que puede sonar a elemental y de perogrullo, y es que en una democracia una ley constitucional solo se puede derogar por otra ley. Y aquí la Ley 12/21 del 15 de julio es la que reconoce expresamente la creación de esta Universidad Intercontinental de la Empresa, la autorización y la oferta docente. Por cierto, que aparece recogida en un anexo las enmiendas del grupo del PSdeG. Entonces, si se hubiesen leído bien esta ley, verían que la autorización de inicio de la oferta y de esta universidad solo puede denegarse si hay un incumplimiento del ordenamiento jurídico. ¿Me puede decir el proponente de la moción seriamente qué parte del ordenamiento no cumple? Ya se lo digo yo, no cumple ninguno. Cumple, mire, esta Universidad Intercontinental pasó el visto bueno del Ministerio de Universidades, de su gobierno central, Gobierno de España. Es más, dijo en su informe que se ajustaba a la legalidad y fue sometida a votación con votos favorables en el elemento de coordinación más importante de la política universitaria, la Conferencia General de Política Universitaria, donde están representadas todas las comunidades autónomas, y tuvo 13 votos a favor. Y vienen ustedes aquí a decirnos que instemos a la Xunta de Galicia a que se salte la ley, que viole una ley aprobada en sede parlamentaria. Miren, señores del Grupo Socialista, si ustedes no quieren respetar muy bien la ley, bueno, pues digan que no respetan la ley, que no respetan la democracia. Y si lo que quieren es convertirse en unos antisistema con este tipo de actuaciones, pues están en su derecho y van pues por buen camino, pero desde luego creo que no pueden venir a este pleno a que nos sumemos a este tipo de iniciativas. La Ley 12/21 del 15 de julio aprueba el inicio, las áreas de conocimiento, los centros y la oferta docente, los grados, los másteres que van a impartir esta Universidad Intercontinental. Pero lo más paradójico es que vengan ustedes aquí a hablar de las duplicidades, cuando su gobierno social comunista y su ministro Castells, ministro de Universidades, acaban de derogar el Real Decreto del 2015 para hacer un nuevo texto y ahí no dicen nada de las duplicidades, no dicen ni una sola palabra. Esa norma, ese Real Decreto, es de obligado cumplimiento para todas las comunidades autónomas. Ah, eso sí, pero vienen aquí a decir que exijamos a la Xunta que no evite las duplicidades y que se salte una ley. De verdad, me resulta curioso. Hablando de la universidad pública y privada, yo no sé si van a compartir este argumento. Les leo. Cuantas más universidades privadas, mejor. Y cuantos más estudiantes vayan allí, menos presión tendremos por parte de los estudiantes sobre las universidades públicas. ¿Están ustedes de acuerdo? ¿Comparten este argumento? Pues mire, estas palabras son de su ministro Castell, del ministro del Gobierno de España, gobierno socialista, ¿eh? Y así aparece reflejada en la sesión, en el diario de sesiones del Senado, del 22 de junio. Entonces, de verdad, que vengan aquí con estos argumentos pidiendo que se salte la ley, que coarte la libertad que tiene garantizado un derecho irrevocable de esta universidad que lo tiene aprobado por ley, hablando de las duplicidades que su gobierno hace caso omiso, defendiendo la universidad pública cuando su propio ministro, en junio de este año, dice cuantas más, mejor. Mire, señores socialistas, como dice el refranero español, que a mí me gusta mucho y me refiero muchas veces a él, no se puede estar al plato y a las tajadas. Nada más, continuaré en mi siguiente intervención. Gracias, Eugenia. Segundo turno de intervencións. Empezaría o Partido Socialista. De novo, señor Rúas. Bueno, moi ben. Moitas gracias. Bueno, eu o que non sei cal é o sentido do voto de Democracia Ourensana, por ese non sei se vai ser a favor en como non, que o explica despois, vale. Bueno, nada, agradecer o apoio do Bloque Nacionalista Galego tamén, non sei se tamén Ciudadanos despois se manifestará. Entón, a ver, señora Eugenia, se os que queremos protexer o campus de Ourense somos unhos antisistema, os que votan en contra, entendo, de unha clara duplicidade, como se chamarían? Sí. A ver, nós non queremos todo o contrario, como saltarnos a lei. Pero se levo toda unha moción na exposición, o que queremos é que se cumpla unha lei. Ese foi, basicamente, unha das cuestións que é a Lei Galega de Universidades. Entón, o que vostede me está a dicir que a Lei Galega de Universidades colisiona. Ben, mire, eu imaginaba que me iban a vir co tema, pois precisamente, mire, o 28 de setembro, sí, Real Decreto 822-2021. Mira, léolle unha información. El Gobierno retirará la categoría de universidades a los centros que no cumplan unos mínimos de investigación y docencia. Vale? E xa lle adianto dúas cousas que están a desenvolver. Primeiro, que teña un mínimo de 10 títulos de grado. Segundo, que teña 3 programas de doutoramento e terceiro, que invista un mínimo dun 5% dos seus presupostos, vale, en investigación. Nada deso hai. Pero non se preocupe porque ao mellor se revoca, se non o fan na Xunta de Galicia, ao mellor coa nova legislación na man, o Goberno Central podrá tomar nota de todo isto e mesmo vostede fala moito do Goberno de Castells, non? Bueno, mire, a min Castells me parece moi bo sociólogo, a verdade, non? Creo que en algunha ocasión mesmo falara con Armando dun libro que se chama Comunicación e Poder. Pero recoñezo que podría ser un mellor ministro, dende logo, alo menos como foi Gabilondo, non? Pero mira, voulle dicir, neste decreto, insisto, unha das cousas que se vai a contemplar, por iso queden vostedes tranquilos, é mínimo de 10 titulacións de grado, 3 programas de doutoramento que abranguen alo menos 3 das 5 ramas de coñecemento, non só as relacionadas coas finanzas, e un 5% de investigación, porque, como lle dixen, sen investigación non hai universidade. Mire, si queren facer historia, eu, falando, hai un libro que se chama Historia dun secuestro, Evolución histórica de la Universidade de España, da cual é coautor un colega e amigo da Universidade de Málaga que se chama Marcial García, e el ven a contar de como ata os anos 90 había un total de 50 universidades públicas en España. A partir dos anos 90 se aprobou unha universidade pública máis, pero dende entón, gobernos sucesivos do Partido Popular, incremento das tasas universitarias, insisto, tan só unha pública e 37 privadas. Se lle vale o exemplo de Madrid, curiosamente, hoxe en día hai 6 públicas e 13 privadas. Bueno, non pasa nada, quer dicir, hoxe ustedes aquí acaban de deixar tamén ben claro que non apoian algo que solicitamos, que é dunhas titulacións que resultan lesivas para o campus de Ourense, e nós somos unos antisistema social, comunistas, por pretender apoiar o campus de Ourense, e ustedes, pois non sei o que serán, por pretender seguir adiante co seu voto en contra. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Turno non adscritos. Miguel Caride toma a palabra. Gracias, Armando. Bueno, vou ser moi breve porque teño moi pouco tempo, basicamente. Pero en un debate que tivemos na Diputación Provincial sobre esta mesma cuestión, máis ou menos o que eu expuxen ali ven coincidir basicamente co contido da moción e tamén co contido da exposición do señor Seara, representante do BNG. Eu xa ideolóxicamente, por principios, entendo que unha universidade privada, sobre todo dependendo dunha entidade financiera ou dunha multinacional que exerce a docencia como lobby, porque na docencia fórmase, pero tamén defórmase. Polo tanto, eu non estou para nada de acordo, sobre todo tendo en conta un pouco como está a situación actual, non? E como funcionan as cousas. Dito eso, creo que o problema basicamente é que nazca e que exista esta universidade en Galicia. Pero tamén hai unha cuestión problemática xurídica, como tamén expuso a voceira do Partido Popular, e que hai unha legislación e a lei está para cumplila. En calqueira caso, sin entrar en máis disquisicións, a min abórdame moitas dudas, remato, Armando, como por exemplo si no sistema universitario de Galicia se refire solo á universidade pública ou tamén se debe incluir a universidade privada. En calqueira caso, cinguíndonos a parte dispositiva da moción dice instar a Xunta de Galicia a reclamarlle á Universidade Intercontinental de Empresa que reture da súa oferta académica as titulacións iguais ou similares existentes no campo de Ourense que cumpra cos mesmos requisitos e garantías exigidas ao resto das universidades galegas. Desde un punto de vista de petición política, aquí non se lle está dicindo que se proíba ter esas titulacións. Hai principio de libertad de empresa, libertad de cátedra, e, polo tanto, non se lle está pidiendo que se proíba. Pero sí, desde un punto de vista de un movimento político para defender o resto das titulacións das universidades públicas e en particular o campus de Ourense, paréceme axeitado facer chegar. Por eso o noso voto vai ser favorable. Gracias, Miguel Caride. Turno Bloque Nacionalista Galego, Luis Seara. Que sería Rúas dos Casados e Cifuentes se non houbera universidades privadas, non? Como obterían os másteres? A lei da Xunta de Galiza para unha universidade privada motivou unha resposta social unánime do sector da universidade pública, alén do que diga o ministro do ramo, non? As tres universidades públicas galegas emitiron informe e alegacións na que manifestaron con contundencia a súa oposición á creación desta universidade privada. Así mesmo, o informe da Universidade de Vigo e da Coruña, ao igual que se observa no da Universidade de Santiago de Compostela, sinalan irregularidades serias e unha absoluta falta de transparencia no proceso de tramitación da lei. Non o di nin o PSOE nin o BNG. Unha universidade privada que, é certo, duplica titulacións existentes no sistema universitario galego. Se observamos as titulacións ofertadas pola Universidade Internacional da Empresa, comprobamos que moitas destas titulacións, das que non consta desenvolvemento curricular, xa existen nas universidades públicas do noso país, pero que mesmo naquelas que baixo a literalidade da titulación poderían non ter equiparación no sistema universitario galego, a falta de desenvolvemento dos programas e materias que a configuran impide unha fiscalización seria e rigurosa para saber se estamos ante máis que probables titulacións reiterativas ou non. Situación esta que torna máis grave aínda cando en varias das titulacións de máis alta demanda as universidades públicas veñen demandando un incremento de prazas para dar cobertura ás necesidades obxectivas de matrícula. Demanda que o Goberno galego sempre rexeitou alegando que calquera incremento de prazas de nova oferta debe levar consigo a reducción do mesmo número de prazas noutras titulacións. É curioso que este condicionante que se impuxo á universidade pública non se aplique na actualidade a unha universidade privada con titulacións de evidente carácter reiterativo. A consecuencia desa realidade non é outra que aqueles alumnos ou alumnas que poidan pagar os 10.000 euros por un mestrado ou 8.000 euros por matrícula anual dun grau si poderán ter acceso a unha praza na universidade con independencia do seu expediente académico. Evidentemente, aqueles que non poidan pagalo ficarán excluídos. O sistema universitario galego non precisa dunha universidade privada, o que precisa é un reforzo da universidade pública con máis orzamento. E esta universidade privada, eu xo dixen na miña primeira quenda, é unha universidade a medida das elites sociais. Estamos ante unha universidade que impide a cohesión e o ascenso social, que non obedece ao interese xeral da sociedade galega e que emprega a educación superior como unha mercadoría máis co que facer negocio. Os prezos da universidade privada supoñen unha discriminación sin precedentes para aquelas familias de baixos recursos que non poden facer fronte a estas tasas da universidade privada, tornando os criterios de igualdade, mérito e capacidade por criterios económicos. Tamén se dixo aquí, a investigación fica esquecida na universidade privada. O labor investigador precisa recursos para facer o noso país máis xusto e tamén máis capaz de afrontar os novos retos que temos por diante. Unha universidade que adica recursos á investigación é unha universidade que contribúe de xeito claro ao desenvolvemento dunha sociedade. Mais para iso son precisos dous principios que se esvaen no modelo de universidade privada, que son o da autonomía e o do interese xeral. E tamén, por último, unha universidade privada que esquece a lingua galega, que esquece a nosa lingua. Dificilmente unha universidade pode favorecer o desenvolvemento dun país se no seu proxecto non hai unha soa mención á lingua dese país. Unha vez máis, a lingua galega fica excluída non só do proxecto e da memoria presentada, sino das consideracións necesarias para habilitar a presenza do galego no ensino universitario. Nos vamos a votar a favor da moción. Gracias, Luis Seara. Turno para Ciudadanos. José Araujo. Gracias, Armando. Ben, antes de nada, quixera mandarlle un abrazo aos compañeiros e á familia do conselleiro de Facenda de Valeriano Martínez. Ben, eu hoxe non toca facelo, entonces non vou a profundizar nesa cuestión, pero aquí estase a falar de política universitaria e de universidade privada, e algún día deberemos abrir o debate sobre a política universitaria da universidade pública, non? Porque ao final unha universidade como por exemplo a Universidade de Vigo, esta que está a facer unha política completamente contraria aos intereses da cidade de Ourense, e, sin embargo, a veces rasgámonos as vestiduras porque pois unha iniciativa privada poña en marcha unha universidade como a que se está a plantexar aquí desde a banca. Eu, desde logo, non estou en contra da universidade privada para nada, e o que sí me invita a votar a favor de esta moción é o argumento que utiliza o señor Rúas de que existe unha colisión directa de intereses entre as titulacións do campus universitario de Ourense e as titulacións que pretende impartir esta universidade. En base a eso, conta co voto a favor, porque moitos levan ou levamos ou intentamos durante meses e anos defender o campus universitario de Ourense, e o que menos precisa o campus universitario de Ourense é que lle aparezcan competencias por outros lados. E nesto levamos falando neste salón de plenos moitos meses, falando de cuestións que despois tanto a Xunta de Galicia como a Universidade, o reitorado da Universidade de Vigo non acaban de solucionar para o campus. Temos un serio problema ca implantación do máster en aeronáutica, temos un problema coas novas titulacións que pretende o campus universitario, e o reitor parece que só goberna para Vigo ou para outros intereses que non teñen nada que ver cos intereses de Ourense. Así que quería aclararlles esa cuestión no sentido de votar a favor desta moción, pensando nos intereses do campus universitario de Ourense, que son os que creo que teño que defender. Moitas gracias. Gracias. Bueno, desde o Grupo de Democracia Ourensana vou facer dous tipos de planteamiento. Por un lado, un planteamento xenérico, abstracto. Nós non estamos en contra da existencia das universidades privadas. Pensamos que, tal e como nos dicen diferentes análisis, compleméntanse, cumplen finalidades diferentes as universidades públicas das universidades privadas. Desde logo que estamos totalmente a favor dunha universidade pública de calidade, accesible para todos. O ideal sería que se eliminasen as notas de corte, que é precisamente moitas veces unha das causas tamén das existencias das universidades privadas. Pero tal e como nos demostran outras partes do mundo, as universidades privadas teñen, non vamos ahora a entrar en detalles, a súa razón de ser. Nun contexto global, a nivel mundial, pois, para ser competitivos, parece ser que esa é unha fórmula que pode funcionar. Entonces, desde ese punto, tamén estamos a favor da competencia, non pensamos que a competencia sea algo malo, intrínsecamente, pero ahora baixando o caso concreto desta universidade, Esta é unha cuestión de competencias, é unha cuestión xurídica e, ademais, dunhas competencias que están onde están. Non están precisamente no Concello, neste Concello, nin en ningún Concello. En esta materia, pois, as competencias están a nivel da autonomía e a nivel do Estado. Como se suele decir, doctores tiene la Iglesia. Si esta universidade, eu me diríame antes de utilizar, como fixeron os do partido, o portavoz do Partido Socialista, o termo pseudo-universidade, son moi así de bautizar cousas, de crear unha xerga e despois tratar de impoñer esa xerga aos demais, non? Xa se sabe que o primeiro paso para vencer o enemigo é facer que adopte o lenguaxe de un, non? O señor Rúas tamén leu a George Lakoff, a Armand Robin, a Ken Plerner, todos eses. Pero bueno, quero dicir con isto, íbame polo tema de teña cuidado, señor Rúas, porque se lle chama pseudo-universidade en público, esa universidade, caso de que finalmente a lei a califique ou a reconozca como universidade, poderíalle pedir ao mellor algún tipo de responsabilidade porque podría afectar os seus intereses, non? O nomeala así, non sei. Veuseme agora a cabeza. Non, eu non a estou defendendo tampouco, pero sencillamente digo, oye, mire, unha cousa é que nos chame a nós microgoberno ou minigoberno ou que tal, e outra cousa é meterse con a universidade que pode dicir, oye, se me está usted chamando pseudo-universidade, está afectando mellor a futura matriculación ou generando unha serie de equívocos que poderían ter, ao mellor, unhas consecuencias que lle poderían ser, pois non sei, pero isto é unha reflexión que fago en voz alta que non ten nada que ver co fondo do asunto. Me refiero que esta é unha cuestión xurídica e si a lei lle dá ese permiso, pois, para existir e para exercer a súa actividade, nós non estamos aquí para prohibir nada que a lei permita. Aquí hai unha contradicción entre o que dicen o portavoz do PSOE e o que di a portavoz do PP. O portavoz do PSOE di que se conculca a lei, a portavoz do PP dice que non. Nós, en principio, confiamos na competencia das institucións involucradas. Si a Xunta de Galicia, o Estado español, lle dan permiso pa existir e pa exercer a súa actividade, quen somos nós pa prohibir nada, non? En democracia, lo que non está prohibido por a lei está permitido, non? Ao contrario das dictaduras, que o que non está permitido explícitamente está prohibido. Entonces non podemos tomar ninguna iniciativa no senso de instar a ninguén, nin a Xunta, nin ao Estado, nin a nada, a eso. Caso de que haya algo ilegal na existencia desta universidade, eu, en principio, confiaría nas institucións de que non lle deran, digamos, esa autorización para exercer, e incluso, pois, en caso de que o seu partido pense que hai algo ilegal, pois, nas institucións nas que teñen representación, pois incluso poden acudir aos tribunales, pois, para tratar de frenar a cuestión, pero a nos desbórdanos a esta cuestión. Falo desde o punto de vista das competencias do Concello, entonces non podemos aceptar a moción por eses motivos, e en principio votarémola, en principio non, o sea, votarémola en contra. Gracias. Turno entonces ahora para Eugenia, Partido Popular. Gracias, Armando. Bueno, ustedes lo que piden en su moción, en su punto de acuerdo, es que no se cumpla la ley 1221. Es decir, no, mueva la cabeza, porque lo que dicen es que la Xunta de Galicia retire las titulaciones que tienen concedidas por ley, porque son comunes a las del campus de Ourense. Entonces, el que no cumple la ley de manera así, pues yo le llamo antisistema, porque la ley, y más en el pleno del Concello de Ourense, debemos cumplirla. Eso para empezar. Vienen hablando de las duplicidades, y se lo dije antes, su ministro, el ministro de Universidades, lo pudo hacer en el Real Decreto. Podían poner expresamente que las universidades privadas no podían tener las titulaciones duplicadas. Yo sé que no le gusta, porque lo acaba de decir aquí, que como sociólogo está bien, pero no como ministro. Pero es el ministro de su gobierno, que además el Consejo de Ministros lo preside don Pedro Sánchez, del Partido Socialista. A mí tampoco me gusta como ministro, que quede claro. Ustedes cuestionan la calidad docente de esta universidad. Pues en la ley, si la hubiesen leído, lo sabrían, que tiene que pasar los mismos mecanismos de verificación que la universidad pública. Entonces, eso aparece recogido en la ley. Galicia no es la primera comunidad que tiene una ley que autoriza una universidad privada. Es más, somos de las últimas, solo hay 5, éramos una de ellas que no la teníamos. En las demás comunidades donde gobierna el Partido Socialista, cuando el Ministerio de Universidades da el visto bueno en su informe, aprueban por ley en el Parlamento, porque así viene estipulado en la ley del 2001, aprueban la creación y los títulos de esas universidades privadas. Nos guste o no nos guste, es lo que marca la normativa legal. Y es de lo que estamos hablando aquí. Pueden traer y podemos debatir un debate de lo público y lo privado, pero ese es otro tema. Aquí estábamos hablando a lo que dice su moción en cuestión de esta universidad. Dice que no cumple el reglamento, que no cumple el Real Decreto en cuanto a la investigación, los títulos y tal. Pero lo que no dijo aquí el señor Rúas es que ese reglamento del Gobierno socialista da 5 años de adaptación. Y ustedes aquí vienen diciendo que sea ya, inmediato, que no le da ese tiempo como le da a las otras. ¿Eh? Sí. Pues lo mismo. No, lo dice su reglamento, léaselo y léase la ley para que vea que la verificación es común público-privado. Lo tuvieron en sus manos con su reglamento, porque el Gobierno de España está por encima de los gobiernos autonómicos. Una ley estatal está por encima de una ley autonómica, así que no vengan con monsergas, así ya se lo digo. Mire, en cuanto al argumento de que no es necesario, pues cuando empiece a funcionar, si no tiene alumnos, si no tiene demanda, pues cerrará y se hará una fiesta por parte de algunos, porque es un capital privado que decide apostar su capital en una oferta de una plaza, de un servicio público, en este caso una universidad privada. Cuando un estudiante gallego que tiene posibilidad, porque entra en la universidad, o porque quiere, porque al final el estudiar en la pública o en la privada también es una decisión personal y de libertad y de derecho de elección, si quería estudiar aquí en una universidad privada no tenía, se iba fuera de Galicia. Hablan del negocio como algo peyorativo. Oiga, si crean puestos de trabajo, si traen a estudiantes de otro sitio, pues bienvenidos sean, y más en este momento de crisis. Pero mire, ustedes lo que les interesa es el no por el no. Lo hemos visto en el primer punto de este pleno. Creación de plazas públicas con inversión privada, dicen no y buscan excusas. Excusas para la fundación, excusas para aquí. Nuestro voto va a ser en contra de esta moción. Nada más y muchas gracias. Muy bien. Pues votamos ya, ¿no? Bueno, pues votamos esta moción, por favor. ¿No? ¿Votos a favor? PSOE, Pepe Araujo, Luis Seara y 3 no escritos. ¿Votos en contra? Laureano Bermejo, 3 de DO, 4, y luego Eugenia, Sonia, Guede, Mario Guede y Cudeiro. Muy bien. A continuación vamos a leer una declaración institucional en la que va a leerse la declaración institucional. Uy, no tengo aquí el papel. Te lo doy yo. Y en principio era para que lo leyera Sonia, pero al final lo leyó, ¿no? Bueno, pues esta es una declaración institucional a instancia del Partido Popular, que es quien promueve esta declaración institucional. Y vamos a dar paso a lectura, ¿no, señor secretario? Sí. Muy bien. Declaración institucional do Concello de Ourense en apoio á Illa da Palma pola erupción volcánica na zona de Cabeza de Vaca o 19 de setembro de 2021. O pasado domingo, 19 de setembro de 2021, entre varias semanas dunha actividade sísmica cada vez máis intensa, entraba en erupción a zona de Cabeza de Vaca na Illa de Palma. O paso das coadas de lava no seu percorrido desde o cume ata o mar seguen deixando como consecuencia a destrución de vivendas, casi 600 ata o momento, creo que xa son 1000, a destrución de modo de vida de numerosas familias e unha sensación permanente de incerteza que mantén a todos os canarios co corazón encolleito e que debe ser minimizada pola acción coordinada de todas as administracións. Desde o Concello de Ourense queremos enviar unha mensaxe de solidaridade a toda a sociedade palmeira nestes momentos de gran preocupación. Así mesmo, queremos trasladar todo o noso apoio ás persoas evacuadas dos seus fogares e moi especialmente ao noso agarimo, a quen perdeu as súas viviendas, os seus cultivos ou calquera outra ben baixo a lava. A dor, a angustia e a desesperación que senten, sentímolo tamén nós. Tamén queremos poñer en valor a resposta do pobo da Palma ao seu exemplo de civismo co que, nuns momentos moi duros, asumía as recomendacións das autoridades priorizando a seguridade persoal e colectiva. Agradecemos e destacamos o traballo incansable que están a desenvolver os equipos de emerxencia, corpos e forzas da seguridade do Estado, organizacións non gubernamentais, exército, policías locais, profesionais do sector sanitario, medios de comunicación e tantos colectivos que co seu labor sobre o terreo contribúen a reducir as consecuencias deste fenómeno da natureza. Gracias por permanecer á beira de cada persoa, gracias pola súa vocación, pola súa entrega e pola súa valentía, polo seu esforzo. Por estas razóns, número 1, o Concello de Ourense envía unha mensaxe de solidaridade a toda a sociedade palmeira nestes momentos de gran preocupación. Trasladamos todo o noso apoio ás persoas evacuadas dos seus fogares e, moi especialmente, o noso agarimo a quen perdeu as súas vivendas, os seus cultivos ou calquera outro ben baixo a lava, perdón. Ou calquera outro ben baixo a lava. O Concello de Ourense felicita e agradece o traballo incansable que están a desenvolver os equipos de emerxencia, corpos e forzas de seguridade do Estado, organizacións non gubernamentais, exército, policías locais, profesionais do sector sanitario, medios de comunicación e tantos colectivos que co seu labor sobre o terreo contribúen a reducir as consecuencias deste fenómeno da natureza. Ourense, 29 de setembro de 2021, e foi cando foi redactado o papel, pero desde entonces, como decimos, pois xa a cousa agravouse un pouquiño máis porque xa son seica mil viviendas as viviendas afectadas. Moi ben, pois a continuación pasamos ahora mismo nunha intervención de un cidadán que quere. Non? Moi ben, entón primeiro vamos a facer os rogos e preguntas, que son seis por grupo, seis en rogos e preguntas, e despois pasamos unha lectura a unha intervención que quere facer un cidadán, concretamente que é o cidadán que estuvo preso por o réximen castrista, e que nós fixemos unha petición para que fora liberado a instancias de Pepe Araujo, que foi o que nos bueno, recomendou eso. Ben, pois empezamos de dos co BNG. No escritos, por favor, algunha pregunta ou rogo? Nada, non? Moi ben, entón BNG, por favor. Sí. O convento e a capela de Santa Comba de Naves en Palmés atópase nun estado de abandono total e absoluto e supón un risco para as persoas, risco que se ve incrementado polo elevado número de visitantes que acoden a esta zona desde o levantamento do confinamento. Non vou entrar nas vicisitudes de como chegou a mans privadas, pero entendemos que por unha cuestión de seguridade o Concello debería adoptar algunha medida ou instar ao propietario a que o faga. A miña pregunta é se o Concello ten previsto algunha actuación ou comunicación co propietario encamiñada a garantir a seguridade nesa zona. Bueno, pues tomamos nota y se contestará por escrito Sonia Ogando. Vale. Muy bien, esa es la uno. La siguiente. Durante as obras e o peche da rúa Marcelo Macías, a isleta existente entre a Avenida de Portugal e a rúa Nicomedes Pastor Díaz foi retirada para facilitar o xiro dos autobuses e camións, instalándose unha rotonda provisional cuns bloques plásticos. Marcelo Macías volve estar operativa desde finais de agosto, mais a isleta non foi reposta. A pregunta é cando está previsto reconstruir a isleta entre a Avenida de Portugal e a rúa Nicomedes Pastor Díaz. Vale, pues le contaba por escrito también. La tres. A recentemente estreada estación de autobuses máis coñecida por Pendello estáse convertindo nun garaxe onde a empresa concesionaria aparca discrecionalmente os seus vehículos, dificultando o tránsito na zona, empregando as dársenas para un uso distinto para o que foron concebidas. Igualmente, nas proximidades e mesmo na antigua estación do Pino seguen a verse autobuses aparcados a diarios ante a falla de espazo na nova estación. Queremos preguntar si ten previsto elevar algunha queixa ou solicitarlle á Xunta que poña fin a esta situación. Bueno, esto fue ya publicado en mis redes sociales hace 10 días. Supongo que usted la información la quitó de mis redes sociales y, como bien dije, la Xunta de Galicia le pedirá No, non. explicaciones. No, o sea, Non lee, foi da lee todas mis redes sociales, excepto esto en concreto. Vale. Eu non leo as súas Muy bien, redes sociales. muy bien, perfecto. Pero prohibimo o médico. Es una polémica que surgió a raíz de que yo lo desvelé en las redes sociales y no, resulta que el bloque también simultáneamente lo veo. Muy bien. No, digo que me prohibiu o médico ler as súas Muy redes bien, sociais. perfecto. ¿Qué máis? Reiteramos o rogo formulado en plenos anteriores a respecto de que temos plantexado numerosas preguntas e todavía non temos resposta. E pedimos, por favor, que se axilicen as contestacións para poder facer tamén o noso traballo de oposición. Mais nada. Gracias. Cidadáns? Pois nada máis, só queda o PSOE. Borja. Bos días a todos. A primeira pregunta, vostede anunciou hai 8 meses que a restauración é a posta en valor da locomotora situada fronte á estación de Empalme. Os socialistas De que, repita, de que, de? Da locomotora situada fronte á estación de Empalme. Os socialistas levamos desde fai anos demandando esta actuación. Por que non se reparou aínda e cales son as previsións en canto a prazos, proxecto e orzamento? Pois, en principio, los presupuestos que nos dieron superaba un contrato menor, con lo cual hai que licitarlo, pero estamos viendo a ver si se puede hacer en contrato menor. O sea que en los próximos días lo sabremos. Vale, gracias. Dende o Centro de Inteligencia Artificial anunciou que se ia implantar por fin e de xeito gratuito o sistema de control horario por os funcionarios. Isto foi no mes de maio. Estamos en outubro e aínda non sabemos nada. A que se debe esta demora? A que primero tenemos que cerrar la negociación obligatoria con los sindicatos, que no significa llegar a un acuerdo, pero sí establecer una negociación. Y en principio la última reunión creo que es el viernes a la 1:00. Gracias. Na última xunta de área de urbanismo, coñecemos que o equipo redactor do PXOM non informou as propostas de Jácome a incorporar no documento para levar a futura aprobación. De ser así, pode confirmar o alcalde que se non se inclúen as propostas non dará o apoio ao PXOM? Perdón, que dices? Repito. Na última xunta de área, coñecemos que o equipo redactor do PXOM non informou as propostas de Jácome a incorporar no documento para levar a futura aprobación. De ser así, pode confirmar vostede que se non se inclúen as súas propostas non dará o apoio ao PXOM? Non sei, eso quieren incluir as propostas. Nosotros mandamos el equipo redactor que el equipo redactor le dimos orden de que incluyera nuestras propuestas y no entiendo por qué le han dicho que no se incluyen, porque es una orden expresa que le dimos. Entonces, no sé si la información que usted dice es correcta o así, no tengo ni idea. Vale, información de xunta de área. Vale, gracias. A última, o alcalde difundiu nos últimos días un vídeo do novo trazado para o transporte urbano. Que? Que difundiu nun vídeo nos últimos días. Un vídeo que Luis Seara no vio. Os veciños do barrio do Pino, máis concretamente os da Plaza dos Centos, teñen unha gran preocupación pola supresión da parada nesa zona. Ten previsto a supresión desa parada ou é falta de previsión ou de concretabilidade? En el vídeo nos habló de las paradas y las supresiones o adiciones de las zonas de los barrios de Orense, entonces no sé a qué viene esa pregunta, nos habló de eso. Vale, gracias. Nada máis. Acabamos ruegos y preguntas y a continuación pasamos entonces a una intervención de un ciudadano, ¿no? Atril, ¿no? Al atril. Muy bien, ¿dónde está el ciudadano ahí? Puede intervenir desde el atril. ¿Quiere intervenir desde el atril o desde el sitio? ¿Desde el atril? Muy bien. Pues acérquese aquí al atril. No nos dará un discurso largo como los de Fidel Castro, ¿no? Que dio uno de 8 horas en la ONU. Seré breve. Puede quitarse la mascarilla si quiere. Excelentísimo señor alcalde, señores miembros del Pleno, señorías, me llamo Arián González Pérez y hoy comparezco ante el Pleno del Concello de Orense para agradecer públicamente las muestras de solidaridad sobre mi detención violenta en Cuba y por las acciones realizadas a mi favor en relación a las protestas vividas en Cuba del 11 de julio. Señorías, muchas gracias. Señor alcalde, muchas gracias. Y también resalto y agradezco la especial atención que tuvo el representante de Ciudadanos, el señor Pepe Araujo, sobre mi delicada situación en Cuba. Asimismo, quiero destacar el importante escrito que envió el Gabinete de la Alcaldía de la Xunta de Galicia al Consulado de Santiago de Compostela, pidiendo mi liberación inmediata. El escrito afirmó que la detención de Arián es totalmente arbitraria e infringe el acuerdo de diálogo político y de cooperación entre la Unión Europea y sus Estados miembros, por un lado, y de la República de Cuba, por el otro. Por el acuerdo suscrito en el año 2016, Cuba se comprometió a respetar la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Sin embargo, y a pesar de que es conocido que el régimen cubano no solo no respeta los derechos humanos, sino que aumenta impunemente su notable represión contra sus ciudadanos, este Concello formalizó un proyecto llamado de Hermandad con el municipio Plaza de la Revolución en La Habana. Iniciativa esta que cuenta con diferentes proyectos de colaboración en materia logística. Y ahora yo me pregunto y les pregunto a ustedes, con el debido respeto, ¿qué hace este proyecto aquí? ¿Es correcto y es legal, desde una democracia como la que tenemos hoy en España, colaborar y financiar a dictaduras represivas como la que sufre hoy el pueblo de Cuba? ¿Qué colaboración se puede esperar del régimen cubano, salvo el de utilizar el dinero que reciben de Europa para enriquecer al poder y para pagar a policías, a paramilitares y medios de represión? ¿Qué más pruebas necesitamos para entender lo que pasa en Cuba? Hay que romper el comercio con esa tiranía delincuencial. Por eso el Concello de Ourense debe suprimir el proyecto de hermandad con la Plaza de la Revolución y exigirle al régimen de La Habana respeto a los derechos humanos. Tenemos hoy en Cuba una dictadura de 63 años que encarcela y desaparece a disidentes, a artistas, a intelectuales y a cuanto ciudadano le moleste. Mientras la izquierda europea siga pensando que Cuba es el paraíso de la izquierda y no lo que verdaderamente es, un estado fascista y de terror, pues seguirán colaborando para que los cubanos sean víctimas de esta larga y cruel agonía. Por tal motivo, hoy desde este espacio digo con total vehemencia, y quiero repetir con orgullo, el clamor de toda una nación oprimida, patria y vida. Es ahí donde debe estar la democracia española. Patria y vida. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Nada más. Se levanta la sesión.